a esta sesión do pleno ordinario, alterando a orde do día. En primeiro lugar, imos gardar un minuto de silencio pola memoria de Pilar Baliño Pérez, quen foi concelleira nesta corporación do ano 1979 ao ano 2007, unha loitadora socialista, precursora da defensa da igualdade dos dereitos das mulleres e dos traballadores, que foi concelleira en todas as áreas de goberno, a excepción de Facenda e Persoal, porque, como ela dicía, sendo sindicalista non podo defender a empresa. Quero agradecer en nome de todo o Partido Socialista as agarimosas mostras de cariño e de pésame remitidas no día de onte e de hoxe por todos os grupos municipais, por todos os concelleiros e concelleiras. Moitas grazas de corazón a todos. Como alcaldesa desta corporación, no meu nome e no nome da corporación, trasladar o noso máis sentido pésame á familia de Pilar, a súa familia de sangue e a súa familia política, que hoxe nos sentimos un pouco máis orfos, pero que sempre seguiremos e levaremos o seu legado, as súas ensinanzas e o seu exemplo no noso traballo diario. Se hoxe nesta corporación nos sentamos máis mulleres que homes, e grazas a mulleres como Pilar, que hai moitos anos non romperon teitos de cristal, senón daquela eran teitos de hormigón. Grazas, Pilar, descanse en paz. Moi ben, moitas grazas a todos. Por decisión da Presidencia, imos variar a orde do día, comenzando polo asunto 3 de Alcaldía, comunicacións de Alcaldía. Ben, comezamos gardando 5 minutos de silencio polas víctimas da violencia machista tras o último pleno ordinario do pasado 12 de setembro, en base ao informe remitido pola xefa do Servizo de Igualdade e Diversidade. No caso do terrible crime de Valga do 16 de setembro, se ben xa saben que iso computa oficialmente como víctima a exparella do asasino, dada a enorme repulsa social e proximidade deste crime, sumaránse 2 minutos de silencio máis polo asesinato tamén da nai e da irmá da víctima oficial. En consecuencia, o total de víctimas oficiais dende o último pleno é de 3 víctimas que a continuación se relacionan. E informamos tamén que no total do ano 2019 ata a data deste pleno, as cifras oficiais son de 46 asesinatos de mulleres que deixan 34 menores en situación de orfandade. Paso a ler os nomes. 16 de setembro de 2019, Sandra Boquete Jamardo, 39 anos, Valga, Pontevedra. Deixa orfos 2 nenos de 4 e 8 anos. O triple asasinato cometido por José Luis Abet inclúe tamén o da súa irmá Alba Boquete Jamardo, de 27 anos, e o da súa nai María Elena Jamardo, de 59 anos. 17 de setembro de 2019, Adaliz Villagra, 31 anos, Cidade Lineal, Madrid. Deixa orfas 2 nenas de 10 e 8 anos. 22 de setembro de 2019, Verónica Hoffman, 59 anos, Mallorca, Illes Baleares. Polo tanto, poñémonos en pé e gardamos 5 minutos de silencio.
Moi ben, moitas grazas. A continuación hai unha declaración institucional que paso a ler o Pleno do Concello. Declaración da Coruña por unha mobilidade máis sostible. O obxectivo fundamental da presente declaración é a implicación de todos os axentes e sectores públicos e privados da cidade en favor dunha política de mobilidade sostible coordinada cun modelo de crecemento urbano que aposte pola compactidade fronte á dispersión. Ambos conceptos, mobilidade e compactidade urbana, xa están postos en relación nos documentos de traballo da Axenda Urbana Española, na que a Coruña está a asumir un compromiso avanzado coa elaboración da Axenda Urbana Coruña Próxima 2030 e a súa implementación. A Coruña foi pioneira en Galicia como asinante da Carta das Cidades Europeas cara á Sostibilidade, tamén coñecida como Carta de Aalborg, en maio de 1994, e debe continuar liderando as políticas públicas e privadas en materia de mobilidade e crecemento sostible. Aquel reto fora adoptado por unanimidade na sesión do Pleno Municipal do 14 de abril de 2000. Nas súas pautas de mobilidade urbana sostible, a Carta de Aalborg establecía literalmente: nós, as cidades, témonos que esforzar en mellorar a accesibilidade, en manter o benestar e os estilos de vida urbana, reducindo o transporte. Sabemos que para que unha cidade sexa sostible é indispensable reducir a mobilidade forzada e deixar de fomentar o uso innecesario de vehículos motorizados. Daremos preferencia aos medios de transporte respectuosos co medio ambiente, en particular os desplazamentos a pé, en bicicleta ou en transporte público, e situaremos no centro dos nosos esforzos de planificación unha combinación destes medios. Os diversos medios de transporte urbanos motorizados han de ter a función subsidiaria de facilitar o acceso aos servizos locais e de manter a actividade económica das cidades. Este compromiso, asumido pola nosa cidade no ano 2000, recolleuse novamente na exposición de motivos da moción sobre a mellora da mobilidade ciclista e peonil aprobada por unanimidade no Pleno en 2018. No ano 2017, o Concello da Coruña organizou un foro pola mobilidade no que participaron por primeira vez todos os partidos políticos, os técnicos e a cidadanía. En decembro dese mesmo ano, a Federación de Asociacións de Veciños organizou unha xornada pública sobre mobilidade sostible no que participaron políticos e técnicos. Ambos os dous eventos son a antesala da Mesa pola Mobilidade constituída en marzo de 2018, na que participan, entre outras entidades, os sindicatos, a Universidade da Coruña, as entidades veciñais, as asociacións de comerciantes, representantes dos polígonos industriais, as asociacións de transportistas ou as que traballan pola accesibilidade universal. Este espazo de traballo colexiado é o marco no que se debería avanzar na elaboración de consensos para continuar dando pasos na mobilidade sostible na Coruña. Como demostran outras cidades cunha traxectoria máis desenvolvida na cuestión da mobilidade sostible, este modelo participado pola cidadanía e as organizacións de referencia no eido é a única maneira de dar pasos firmes que sexan interiorizados polo conxunto da cidadanía. Pola súa parte, o Plan Galicia Saudable sinala que as enfermidades crónicas non transmisibles constitúen o principal problema de saúde da poboación galega, polo que a promoción dunha vida activa é un dos piares sobre os que deben asentarse as estratexias e accións dirixidas á prevención e ao control destas enfermidades. A crise climática actual impón compromisos claros na descarbonización dos nosos modos de producción e de relación, especialmente nas contornas urbanas. Así, a nosa saúde, o noso medio ambiente e a busca de modos de vida urbana de maior cohesión social son retos que exixen unha aposta clara pola mobilidade sostible. Debemos asumir de xeito decidido un compromiso activo. Por iso, a Coruña asume os seguintes compromisos. 1. O fomento dun modelo de cidade compacta e sostible, diverso no que respecta a usos e actividades que reduza distancias nas viaxes dentro da cidade, promovendo a conectividade urbana e a accesibilidade universal, con patróns de proximidade entre a residencia e o traballo para limitar as exixencias de mobilidade. 2. A establecernos instrumentos de ordenación un reparto equilibrado do espazo urbano destinado á mobilidade motorizada e non motorizada, acorde coas políticas de desenvolvemento sostible das cidades, priorizando na medida do posible a cidade para o peón, favorecendo os itinerarios continuos, seguros e responsables e propiciando unha forma de vida máis saudable e activa con perspectiva de xénero. 3. A buscar a eficacia e a calidade dos modos de transporte máis económicos e ao alcance de todos os grupos de idade, transporte público, bicicleta e a pé, así como as cadeas metropolitanas ou supramunicipais de transporte público e promover a súa intermodalidade desenvolvendo redes peonís e ciclistas, incluindo os novos desenvolvementos urbanos, garantindo desplazamentos non motorizados seguros e nunha contorna amigable. 4.
A establecer plataformas logísticas de distribución en cada barrio e xestionar a distribución de mercadorías nas zonas urbanas, maximizando os centros de consolidación, ruptura de cargas e evitando a distribución con baixo nivel de carga de furgonetas e camións, promovendo e apoiando a utilización de ciclos para o reparto de última milla. 5. A unha oferta axeitada de transporte público a escala urbana e metropolitana, así como a construir redes integradas que interconecten os distintos modos, deseñando intercambiadores de transporte que actúen como nodos de transferencia entre viaxes interurbanos e urbanos. A finalidade das medidas será reducir as viaxes en transporte privado, fomentar os sistemas de transporte público eficientes e mellorar a calidade dos desprazamentos peonís. A finalidade será fomentar a organización do transporte baixo unha visión metropolitana na que participen tanto o Concello de A Coruña como a Xunta de Galicia. 6. Se promova en coordinación coas comunidades autónomas a conversión dentro do sector do transporte público ás enerxías alternativas máis sostibles e adecuadas ás necesidades do servizo. O Goberno local promoverá plans estratéxicos que potencien os obxectivos estratéxicos da Axenda Urbana Española. 7. A potenciar a mobilidade ciclista mediante o deseño de vías exclusivas, así como impulsando o calmado do tráfico nas rúas da cidade, implementando zonas 20 e 30, adaptando a calzada para a correcta convivencia de vehículos a motor e bicicletas. Ampliarase o número de aparcadoiro para bicicletas e impulsaránse as iniciativas de oferta de bicicleta compartida. 8. A integración das redes peonís e ciclistas coas zonas libres, mediante a execución dos corredores verdes do Plan Xeral, facilitando a creación de itinerarios de mobilidade brandos e aumentando a calidade do espazo público e segregando, por cuestións de seguridade, o tráfico de ciclos de vehículos a motor. Ademais, facilitarase e fomentarase un uso seguro dos vehículos de mobilidade persoal, así como dos vehículos de uso compartido, mediante a redución das trabas burocráticas, asegurando, por outra parte, que se regule de forma adecuada a súa mobilidade no ámbito metropolitano. 9. A garantir a accesibilidade universal en todos os sistemas de transporte e no espazo público da cidade, entendendo que a mobilidade inclúe a capacidade da cidadanía para acceder a puntos concretos ou para desplazarse ao longo do territorio sen atopar obstáculos físicos que o impidan ou dificulten, creando itinerarios accesibles e seguros pensando nas persoas máis vulnerables. 10. A corresponsabilizar a todos os axentes públicos e privados, asociacións, empresas, partidos e sindicatos, a toda a cidadanía, mediante a constitución dunha mesa pola mobilidade sostible da Coruña, obxectivo común a compartir nun pacto polo medio ambiente, a saúde pública e a necesaria cohesión social. Na Coruña, 3 de outubro de 2019. Moitas grazas. Pasamos ao asunto número 1, señor secretario. Bo día, asunto número 1, que sería o asunto número 2, toma de coñecemento da delegación das presidencias das comisións informativas e a súa constitución segundo decretos de 9 e 16 de setembro de 2019. Asunto número 3, toma de coñecemento do decreto polo que se modifica a hora de celebración das sesións ordinarias da Xunta de Goberno local. Asunto número 4, acordo de iniciativa para a creación da área metropolitana da Coruña que require maioría absoluta legal de conformidade coa Lei 5/1997 da Administración Local de Galicia. Moi ben, moitas grazas. No asunto 4, o acordo de iniciativa para a creación da área metropolitana, como xa teñen na documentación que se lles remitiu do Pleno, e sin ánimo de extenderme moito na exposición inicial, traemos ao Pleno a proposta para a conformación da área metropolitana da Coruña con base aos principios que veñen recollidos no texto que na proposta de alcaldía que se trae a este Pleno e que non vou ler para resumir, xa que se abre a quenda dos distintos grupos políticos. O que sí paso a ler é a proposta que se trae a este Pleno, os 4 puntos a aprobar. Primeiro, ratificar a declaración de María Pita, asinada o 20 de outubro de 2016. En segundo lugar, acordar a iniciación formal do procedemento de iniciativa de creación da área metropolitana da Coruña de conformidade co sinalado no artigo 122 da Lei 5/1997 de Administración Local de Galicia. Punto 3. Encomendar á Comisión Especial da Área Metropolitana a elaboración da correspondente proposta de anteproxecto de lei para o seu traslado á Xunta de Galicia e ao Parlamento de Galicia no primeiro semestre de 2020.
E o punto 4 é dar traslado do presente acordo á Xunta de Galicia e ás alcaldías da área urbana da Coruña. Tal e como se estableceu na Comisión de Voceiros, neste punto terán unha quenda de 5 minutos e unha segunda quenda de 3 minutos. Comeza polo Grupo Mixto Ciudadanos a señora Martínez Lema. Bos días a todos. Primeiro de todo, dende este grupo municipal queremos dar as grazas porque por fin se poña en marcha este ansiado proxecto. Somos conscientes de que o proceso de creación da área metropolitana non é sinxelo, levará o seu tempo, por iso é tan importante empezar canto antes. A complexidade dunha área territorial únese a non menos complexa unidade institucional. Moitos intentos anteriores diluíronse por egos políticos que esperemos que desta volta non entorpezan. As vinculacións económicas e sociais de todos os municipios implicados fan preciso unha planificación conxunta e organizada para atender de xeito coordinado aos veciños en moitos dos servicios e obras que se lles prestan. Entendemos a declaración de María Pita como un acordo formal de iniciación do procedemento polo órgano competente con todas as consecuencias. Os pequenos e medianos municipios teñen problemas para xerar actividade económica, o que fai que os mozos marchen para as cidades. Ata o de agora, os municipios pequenos podían competir, pero agora a industria xera menos emprego, dase unha sustitución por empresas dos servizos e estas empresas, e máis as multinacionais, buscan, sen dúbida, áreas metropolitanas por teren unha maior economía e máis abundancia de man de obra. Xa non basta con ofrecer ao tecido empresarial este ou outro municipio. O gran boom das empresas de servizo están buscando áreas metropolitanas potentes e nós podémolo ser. Temos que ser ese área metropolitana potente. Nas grandes cidades falase moito desta nova situación, porque, por exemplo, Madrid está absorbendo na súa metrópole non só a chegada de novos habitantes de municipios pequenos, como estaba pasando a toda agora, senón que agora incluso os habitantes de importantes cidades do resto do país ven a Madrid como un novo xigante, a súa metrópole. Non hai progreso se non hai infraestructuras, non veñen as empresas, hai que facer obras, inversións para que veñan as empresas. Hai que lograr que os concellos teñamos propostas unificadas para traer inversións á comarca. O Concello é moi importante para enfocar o futuro dunha cidade, pero a responsabilidade non é exclusivamente súa. Para lograr resultados necesita un entorno receptivo que aproveite as oportunidades. No momento actual é de vital importancia este esforzo metropolitano. Dende Ciudadanos sempre pensamos que debemos liderar dende o Concello a apertura da cidade á ría coa integración do porto e o desenvolvemento do litoral. Para iso é necesario contar con Culleredo, con Cambre e con Oleiros. E desa cidade da ría se iría cara á cidade das Rías, un proxecto que leva anos nun caixón polas trabas da Xunta e personalidades de alcaldes como foron Paco Vázquez, Ángel García Seoane ou Julio Sacristán, que, como dicía ao comenzo, esperemos que eses egos persoais non volvan a aparecer nesta ocasión. O futuro da área pasa necesariamente por unha mirada ampla e unha planificación integrada. Pensamos nós que desde Arteixo, coa súa zona industrial e o porto exterior, ata o polo Ferrol Narón, unha área urbana conectada e planificada de forma armónica que concentraría unha poboación de arredor de 600.000 habitantes e que, sen dúbida, lideraría de xeito claro o crecemento económico de Galicia. En calquera caso, apoiamos a iniciativa para a creación da área metropolitana proposta. O que está claro é que temos que ser ese referente en Galicia. Por unha vez, esteamos á vanguarda dos tempos e das necesidades do mercado. A reunión mantida a pasada semana entre os alcaldes da comarca deixou claro que os servicios compartidos de transporte, auga e residuos serán os asuntos prioritarios para o ente, como así o destaca un informe elaborado pola Universidade da Coruña, encargado polo anterior goberno, e que detalla as competencias que debería asumir o ente e os seus órganos de goberno. Mobilidade, ordenación do territorio, urbanismo, vivenda, auga, residuos, servicios sociais, extinción de incendios, protección civil, promoción económica, emprego, turismo e cultura eran as áreas de xestión propostas. Temos xa un servicio
metropolitanizado, como é a xestión da auga, un campo no que a área dispón xa de amplas competencias, sen dúbida un primeiro paso para seguir ampliando servizos compartidos. Todos estamos de acordo, ou alo menos así o expoñemos nos diversos debates aos que asistimos, que quizáis a competencia máis urxente na que debemos pensar como área metropolitana é a mobilidade. Os expertos que asinan ese informe do que antes falaba mesmo plantexan a creación dunha autoridade única de transporte que coordine a política sobre esta materia nos municipios integrados e a redacción dun plan de mobilidade metropolitana sostible. Certo é que a necesidade da mellora da mobilidade é demasiado urxente como para esperar o que pode ser un longo proceso ata a creación da área metropolitana. Proceso que agardamos non se demore e podamos axiña empezar a traballar en comisións para ver posicións técnicas e políticas para crear esa grande área económica e social e, sobre todo, aprender de precedentes fallidos, como foi o caso de Vigo, para que non nos pase aquí e poidamos avanzar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Antes de entrar en materia, quero nesta primeira intervención saudar os membros da corporación, o persoal do Concello que está prestando o servizo de asistencia neste pleno, o público presente, as persoas que están seguindo esta sesión por streaming, e quero aproveitar tamén para expresar o apoio, a solidaridade do BNG cos traballadores de Isobat. Están loitando xa no tempo de desconto para evitar o peche desta empresa. Estamos convencidos de que se hai vontade política por parte da Xunta de Galiza, por parte do Goberno Central, este peche aínda se pode evitar e a Coruña non pode permitirse o luxo de que sigan caendo pezas e esta cidade pouco a pouco vaya convertíndose nun deserto industrial. Pero entrando xa en materia, quero lembrar que non foi dende logo o BNG quen quixo facer da Coruña unha cidade-estado. Dende o noso punto de vista, a Coruña non pode construirse de costas a Galiza e moito menos de costas a comarca na que está inserida. Que a Coruña non remata na ponte da Pasaxe, ni no monte da Zapateira, é unha evidencia que todos os días podemos constatar. Vivimos nunha cidade na que o porto exterior está situado en Arteixo, como están situados boa parte dos polígonos industriais, o aeroporto en Culleredo, a auga que bebemos procede do encoro de Cecebre e trátase na Telva, tamén no Concello de Cambre. Milleiros de persoas viven en Oleiros e traballan na Coruña, ou viven na Coruña e traballan en Arteixo. Se algunha comarca en Galiza ten características metropolitanas, esa comarca, sen dúbida, é a comarca da Coruña e, por tanto, é imprescindível articular políticas que atendan esa realidade. Por iso, imos dar apoio a esta iniciativa, como xa fixemos no mandato anterior. Ímolo facer con total e absoluta convicción, pero facémolo tamén con algunha acotación ou con algunha anotación, se vostedes o prefiren. En primeiro lugar, hai un principio científico que di que a función é a que crea o órgano, e non o órgano quen crea a función. Que queremos dicir con isto? Que a concertación de políticas a escala comarcal non pode agardar a que a área metropolitana este constituída. A creación da área metropolitana é un proceso longo e complexo, require do acordo entre distintas administracións, da delegación de competencias e medios económicos para as poder asumir, e en última instancia corresponde ao Parlamento Galego aprobar a súa creación. E, mentras tanto, hai necesidades que hai que atender. Creemos que hai que seguir avanzando na prestación de servizos compartidos e na coordinación de políticas, en particular en eidos como a recollida e tratamento de lixo, a xestión integral do ciclo da auga, a planificación urbanística e a ordenación do territorio, e mesmo a planificación e promoción turística. Pero, en particular, creemos que é imprescindível avanzar na planificación integral do transporte e da mobilidade a escala comarcal. Segunda acotación, a realidade da área metropolitana da Coruña non se esgota na comarca das Mariñas. O eixo a Coruña-Carballo é un eixo de crecente importancia económica, no que se están localizando boa parte das industrias e empresas da nosa área. Por lo tanto, hai que atender esta realidade como hai que atender unha realidade máis ampla,
o Golfo Ártabro, unha rexión urbana nucleada en torno ao eixo A Coruña-Ferrol. Terceira anotación, a creación da área metropolitana non pode crear máis complexidade político-administrativa. O BNG considera que hai que avanzar cara a outro modelo de articulación, de vertebración do noso país. Apostamos pola comarcalización. En ese proceso de comarcalización, hai que atender feitos singulares, como é o caso das comarcas metropolitanas. Por iso, consideramos que é imprescindível delimitar ben as competencias das distintas administracións, as competencias que asumiría a área metropolitana. En ese sentido, consideramos que, mentras existan, é imprescindível restar competencias ás diputacións. E cuarta e última acotación. Se nunca quixemos facer da Coruña unha cidade-estado, como manifestamos ao principio desta intervención, tampouco o pretendemos estendendo os seus límites coa creación da área metropolitana. Aspiramos a unha Galiza ben articulada, ben vertebrada. Como decíamos ao principio, a Coruña non pode construirse de costas a Galiza, do mesmo tempo que non pode entenderse o noso país prescindindo do papel tan importante que ten que ter a Coruña. Por iso, a área metropolitana da Coruña debe de ter vocación de estar ben inserida, ben vertebrada no noso país e de ser un motor de Galiza. Insisto, apoiamos esta iniciativa con total e absoluta convicción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Moi bo día a todos e a todas, membros da corporación, traballadores e traballadoras municipais, profesionais dos medios de comunicación, veciños e veciñas que nos seguen a través de internet ou na tribuna, e me van permitir un saúdo afectuoso aos deputados Antón Sánchez de Xanxove e o alcalde Xulio Ferreiro que nos acompañan hoxe. Nos últimos tempos, nos últimos anos, fixo fortuna unha expresión, unha construción que hai quen lle atribúe ao alcalde de Londres e hai quen lle atribúe a un alcalde dunha cidade media norteamericana, aquilo de que fronte ao século dos imperios e ao século dos Estados-nación este o século das cidades. Eu comparto a filosofía dese case refrán ou case lugar común en moitos discursos de responsables políticos municipais, pero casi me parece máis acaído o que utiliza o OCDE, que lle chama o século que vivimos o século metropolitano. Por que me parece máis acaído? Porque as cidades non son xa o que algunha vez foron, asentamentos cun perímetro definido e coincidente co seu termo municipal, senón realidades moito máis complexas, con fortes relacións de interdependencia, policéntricas, que en case ningún caso coinciden cos límites do seu termo municipal e, por tanto, coa administración local que teñen atribuída. A cidade difusa na que nos vivimos, produto de 50 ou 60 anos de impolíticas de territorio, de impolíticas de mobilidade, de impolíticas de vivenda, é a cidade complexa na que viven os nosos veciños e as nosas veciñas. Sobre isto hai toneladas de literatura académica, pero non é necesario porque calquera coruñés, calquera coruñesa vive isto todas as mañás, cando trata de acceder á cidade a través de Alfonso Molina ou a través das xuvias, cando busca vivenda ou cando busca traballo. Isto que os nosos veciños e as nosas veciñas saben perfectamente, deberíamos sabelo nós tamén e deberían sabelo os responsables políticos, porque, ademais de que os nosos problemas e os nosos desafíos son metropolitanos, as nosas respostas a eses desafíos deben tamén ser metropolitanos, sexa no ámbito da xestión integral do ciclo da auga, na xestión dos residuos, na mobilidade, na vivenda, no combate contra a desigualdade ou na loita contra o cambio climático. Alguén dirá, e supoño que escoitaremos esta idea hoxe no debate, que a área metropolitana, esa figura que prevé o ordenamento xurídico español e a Lei de Administración Local de Galicia non é a única resposta metropolitana a eses problemas, e é certo, hai varias, algunhas xa ensayadas na historia da Coruña, as asociacións voluntarias, como as mancomunidades, os consorcios en torno a 1, 2, 3 servizos concretos, pero o certo é que a maioría dos expertos e das expertas neste ámbito coinciden en que o goberno metropolitano, cando está ben financiado e ten as competencias adecuadas, é o mellor instrumento para afrontar todos estes desafíos.
así o demostra que esa sexa a fórmula escollida nun terzo das áreas metropolitanas de Europa ou, por exemplo, as reformas da administración local de Italia e Francia de 2014 que apostan claramente por multiplicar e perfeccionar as súas áreas metropolitanas. Coñecedores de todo isto, coñecedores tamén dos antecedentes, os antecedentes de fracaso e os antecedentes de impulso ou de conviccións nesta cidade, no pasado mandato, xa desde o mes de decembro de 2015, o Goberno da Marea Atlántica apostou por relanzar este proceso. Celebráronse unha serie de reunións, recordará boa parte da corporación, nos primeiros meses de 2016, e en outubro, 20 de outubro de 2016, sete alcaldes e alcaldesas da área metropolitana asinaron a declaración de María Pita que hoxe ratificamos neste pleno e cuxa lectura creo que é interesante, un texto que segue vixente e que será útil seguramente nos próximos meses. E nesa declaración de María Pita, eses alcaldes e esa alcaldesa basicamente acordaban impulsar de mutuo acordo a constitución da área metropolitana ao abeiro do artigo 122, como facemos hoxe, e poñerse a preparar unha proposta de anteproxecto de lei para levala ao Parlamento de Galicia. 20 de outubro de 2016, hai 3 anos que 6 alcaldes e unha alcaldesa manifestaron por escrito e coa súa asignatura esta vontade. Como lle explicamos á cidadanía, e isto non é unha pregunta retórica, sino unha pregunta que dirixo ao conxunto da corporación, como lle explicamos á cidadanía que pasasen 3 anos e a pesar desa vontade manifesta non avanzásemos? Eu creo que non queda máis remedio que dicirlle a verdade, de dicir que hai veces que os intereses de parte, as miserias da competencia electoral e política, se prevalecen sobre o interese xeral, e cando lle digamos eso, imagino que alguén nos preguntará e que é o que cambiou, por que hoxe votamos e aprobamos seguramente por maioría absoluta exactamente o mesmo que intentamos aprobar o 7 de novembro de 2016. Creo que haberá que decirlle tamén a verdade, e é que non todos somos iguais e non todos poñemos os intereses de parte por enriba do interese xeral. Sexa como sexa, é unha boa noticia que hoxe cheguemos a este acordo e que cumpramos, ademais, un dos acordos asinados en xullo entre o Partido Socialista e a Marea Atlántica, que impulsemos o proceso e que nos poñamos xa, a través da Comisión Especial constituída hai poucos días, a traballar nese anteproxecto de lei. Non quero estenderme, que xa estou fora de tempo, só quería deixar unha última reflexión, e é que eu creo que nada do que afecte ou do que teña que ver coa cidade da Coruña, a cabeceira da área urbana máis dinámica de Galicia, pode considerarse un asunto local. Creo que nada do que teña que ver coa gobernanza metropolitana dunha área urbana de case medio millón de habitantes debe considerarse un asunto local, sino un asunto de transcendencia, como apuntaba tamén o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, para o conxunto do país. Eu creo que Feijóo sábeo, por iso o Partido Popular boicoteou sistemáticamente este proceso durante o pasado mandato. Eu o que agardo é que as forzas progresistas saibamos tamén e sexamos conscientes disto e que non o esquezamos nos próximos 8 meses mentre traballamos na elaboración dese anteproxecto de lei. Moitas grazas. Moitas grazas polo Partido Popular, señora Mato. Moi bo día a todos. A verdade é que é curioso ter a oportunidade de intervir xusto despois do señor Martínez, cando parece ser que os que se abstuveron nos anos pasados para a constitución da área metropolitana ahora van a ter a culpa de que non se constituíra naquel momento. Este é un claro exemplo, e polo menos a mí me parece, de unha causa que efectivamente poderíamos decir, eu podo afirmar, creo, con rotundidade, donde os obxectivos o compartimos todos os grupos políticos, todos estamos convencidos que a realidade da área metropolitana nos supera a todos nós e que efectivamente queremos e debemos, ademais, como representantes políticos que somos, sumar e engadir máis e mellores servicios para a cidadanía, os coruñeses e todos os veciños da área. O que sí que é verdade é que no que discrepamos, de feito, todas as oportunidades que tivemos de presentalo foi no procedimento, é dicir, no camiño elixido polas distintas formacións políticas para chegar a ese obxectivo común que non debe de ser outro, que non crear unha lei, non crear un chiringuito máis, sino dar máis e mellores servicios sin custe, a ser posible, para os veciños desta cidade e da comarca. E, efectivamente, tamén o mencionaba o señor Martínez na súa intervención, que hai 3 anos estábamos nunha circunstancia parecida, semellante a esta. Daquela proposta defendía
a Marea Atlántica e non saiu adiante, efectivamente, pero tamén porque non recolleu o apoio do Partido Socialista. Dos 8 concellos que foron os asinantes desa declaración de María Pita, a Coruña foi o único que non foi quen siquera de reunir os apoios necesarios aquí neste pleno para sair adiante. Mesmo incluso aquela proposta que de alguna maneira foi, eu creo que non só precipitada, senón que contaba co respaldo xurídico de un informe que foi feito ad hoc, asinado por 3 profesores universitarios, un, por certo, en nómina agora neste goberno, agochaba en realidade unha fuxida cara adiante daquel goberno que non foi capaz de xestionar nin o máis básico que un acordo neste pleno. Daquel Partido Socialista, no que todos os seus concelleros se abstiveron a gas de un, que foi o portavoz que votara a favor, apenas queda un nebuloso recordo. Hoxe a área metropolitana volve unha vez máis e despois de 3 anos prácticamente a levarnos ao mismo punto no que estábamos hai 3 anos. E é verdade, eu escoitaba ao señor Martínez con moitísima atención porque el se preguntaba o mesmo que nos preguntamos nós, que ten mudado dende entón, que ten mudado nese texto de declaración, se é que ten mudado algo, que ten mudado da intención de facer lei. Hai algunha variante, engadeuse algo e evidentemente a resposta, se a señor Martínez non a quere decir, a digo eu, é nada. O único que ten mudado é o PSOE, que, como sempre, non ten rubor, nin se ruboriza, incluso para utilizar os mesmos argumentos para falar a favor ou en contra de unha iniciativa. O que non valía hai 3 anos para o Partido Socialista vale agora. Será que o PSOE agora, neste mesmo momento, opina que é necesario ter un chiringuito máis? Será que o PSOE agora, neste mesmo momento, cree que unha lei vai resolver todos os problemas dos veciños da Coruña ou mesmo da área metropolitana? Será que, tal e como miramos nos últimos 100 días, o PSOE está unha vez máis ao mando da Marea? Eu lle pediría ao PSOE, que aínda está a tempo e quedan todavía casi 4 anos por diante, que non se converta nun goberno marioneta da Marea. Osi, igual que daquela, e cuspidiño a doutrina da Marea, o PSOE trae este punto ca intención, evidentemente, para nós precipitada e atropelada, de levar adiante este proxecto. A diferencia daquel intento, que foi errado no ano 2016, o único que ten cambiado e que ten mudado son os sillóns, nada máis. Pero a realidade é que tanto monta tanto. Daquela, no ano 2016, o PSOE parecía, semellaba que con certa liberdade, pero agora parece que non é todo o contrario, sino que é rehén. A Marea está a marcar o ritmo dende o minuto cero e vostedes, os socialistas, están dispostos a todo o que sexa con tal de non molestarlle e de non espertar a xente da Marea. Vostedes non creen, permítanme que o afirme, na área metropolitana por lei. Sí creen na área metropolitana, pero non creen na área metropolitana por lei. Estou convencida, escoiteino incluso. Vostedes están bastante ocupados agora nos seus despachos para tentar, sair cada día con unha foto, con un anuncio, con un vou facer, como para que agora lles toque ademais levar adiante esta imposición da Marea. Polo menos non é que non enganen a cidadanía, sino que non se deixen enganar. Non necesitamos un novo chiringuito con 50 e tantos cargos, outros tantos asesores a contratar, máis estruturas administrativas inútiles e eternas discusións que non van chegar a nada, porque ese modelo xa está demostrado, e non moi lonxe daqui, que non funciona. De feito, non se están a aprobar novas áreas metropolitanas en ningún lugar de Europa. E volvo a repetir por si acaso, porque alguén decía as hai, claro que as hai. Efectivamente, algunhas delas se constituíron, pode que por lei, pero novas áreas metropolitanas como tal non se están a levar adiante. Acordos intermunicipais, sí, e moitos, ademais. O que os 9 concellos do cinto urbán precisan da nosa cidade, da Coruña, é que teña un liderazgo forte e que efectivamente se presten máis e mellores servicios como transporte, a recollida de lixo, distribución
e tratamento do ciclo da auga, pero tamén outros moitos máis, como a ordenación do territorio, a vivenda, servicios sociais, extinción de incendios, promoción económica. Teño clarísima que todas estas tarefas pendentes non van a atopar a solución única e exclusivamente porque fagamos un chiringuito máis ou porque fagamos unha lei. Con toda honestidade, non vexo ningún motivo para elo. Son unha municipalista convencida. Creo firmemente na autonomía e na capacidade dos gobernos municipais. Non creo que ningún alcalde ni alcaldesa precise de mamá xunta ou de papá Estado para ser quen de entenderse cos seus concellos veciños. Concordo que o camiño iniciado a pasada semana con esa foto con todos os alcaldes pode ser o aceitado. Efectivamente pode ser o aceitado, pero non vexo ao alcalde de Oleiros que dispoña de máis liñas de bus porque o diga unha lei. Nin siquiera o alcalde de Culleredo que poda ter unha mellor rede de auga tamén porque o vaya a decir unha lei. Recordo que a área de Vigo foi un fracaso no xulgado a día de hoxe. A área de Barcelona, lonxe de garantir a prestación de servicios, tense convertido nunha cacharela de vaidades onde a metade dos concellos temen acabar perdendo a súa identidade. Si temos que copiar, si temos que mirar para algún sitio, por que non miramos para Bilbao? Ou por que non miramos para Málaga? Ou mesmo tamén para Porto ou outras ciudades de Europa. A Gran Coruña debe construirse... Remate xa, señora Mato. Remato xa. E debémolas construir nos, non o goberno galego, nin o Parlamento, nin a Xunta. A debemos construirnos. Moitas gracias. Moitas grazas polo Partido Socialista, señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Estamos hoxe aquí acordando o inicio dunha tramitación que é unha tramitación formal, un procedimento polo cal se fai uso dun artigo que contempla unha lei, a Lei da Administración Local de Galicia. Por si necesitamos, por moi municipalistas que sexamos, ainda que en algúns casos poida ser algo de novo cuño, pois sí que precisamos do entramado institucional e do Estado e do Parlamento de Galicia e da Xunta. É dicir, a cooperación institucional si é precisa. Claro que ben, eu entendo o señor Jorquera cando falaba da cidade-estado, pero ninguén dixo que non se puderan ampliar os límites desa cidade-estado. Por lo tanto, tampouco ten que ser un problema en sí mesmo. Esta cidade tivo, evidentemente, moitísimas máis luces, aínda que habería, seguramente, algunha sombra ao longo dun período bastante fructífero para a historia que ademais agora estamos desfrutando e, polo tanto, ese sello socialista nesta cidade, desde logo, sendo cidade-estado ou non sendo, é un sello moi positivo para o benestar dos coruñeses e das coruñesas. En calquera caso, estamos hoxe aquí tamén porque hai un goberno que cumple cos seus compromisos. Os compromisos é aqueles acordos aos que se chega. E, efectivamente, señora Mato, este goberno acordou impulsar a área metropolitana da Coruña. Non sei, supoño que era moito máis fácil vir a este pleno decir que non se cumplían os acordos. É onde se asinou que no mes de outubro deste ano se tramitaría e, polo tanto, se aprobaría o inicio desa tramitación formal a través do artigo 122, se fixo. Por certo, teñen que poñerse de acordo entre vostede e a señora Gallego, porque unha está co blanqueo. Persigue, fálame continuamente de que eu estou blanqueando a Marea. Vostede xa dou un paso máis, di que eu dirixo a Marea agora, porque xa vin ese tipo de... Xa o outro día volveu co mesmo. E non temos precisamente ningún tipo de aspiración no sentido de dirixir nada. Xa con que nos coordinemos entre nós temos unha tarefa importante. Por lo tanto, fíxese, non temos ningún tipo de interese nese sentido. Estamos diante dun asunto realmente relevante. É innegable que a vida das coruñesas e dos coruñeses cambiou sustancialmente nos últimos 50 anos. O traballo, o ocio, a educación, a mobilidade, a planificación,
mudou a forma de vida. E a resposta das administracións ten que estar acorde ás necesidades do presente e do futuro. Por iso, apostamos sempre por consorciar servizos e pasando do abstracto ao concreto. Por iso falamos sempre de apostar polo transporte metropolitano, pola xestión dos residuos, unha xestión compartida, por desenvolver equipamentos e infraestructuras que poidan servir ao conxunto da rexión urbana que ten a nosa cidade. Ao final, a nosa cidade forma parte dunha rexión urbana no que a cidade é o faro e, polo tanto, temos a responsabilidade de liderar, como xa ten dito a nosa alcaldesa, compartindo e cooperando co conxunto dos concellos limítrofes. Penso que, cando falamos dun asunto de tanta relevancia, non podemos obviar as posicións políticas. A posición política que temos mantido os socialistas non é novidosa, por moito que se intente singularizar unha posición coyuntural que se puidera ter dado nun momento determinado. O conxunto dos socialistas na comarca e na área metropolitana apostamos decididamente por esta figura. Pero non está escrito o como ten que ser nin como desenvolverse. A mí o que me chama a atención é que un partido que tivo e aínda ten responsabilidades de goberno en algunhas administracións, como o Partido Popular, non diga cal é o seu modelo, nin cal é a súa posición. Vostede, señora Mato, fala aquí do alcalde de Oleiros, do de Culleredo. Eu o que lle preguntaría é se tamén fala do de Abegondo, que é do Partido Popular. Porque apostar por consorciar, apostar por acordar e impulsar a área metropolitana se fixo con alcaldes socialistas, con alcaldes do Partido Popular, con alcaldes de outras forzas políticas, e en calquera caso, o que fai a nosa cidade é liderar un proceso. Alguén se pode opoñer ao fenómeno metropolitano? Non parece. Remato, señora alcaldesa, creo que é un proceso que requerirá de tempo, que pasará por diferentes fases de maduración, pero ninguén pode negar unha realidade. É un debate onde se debe de falar do marco competencial, do financiamento, de que tipo de estrutura institucional se pode propor. E, desde logo, de cara ao futuro, pensar que novos entes deben encaixar tanto na realidade institucional como na realidade social. Polo tanto, aquí o que se formula é un paso, unha vontade dun fenómeno metropolitano que podemos estar dispostos a liderar ou non. E o que estamos facendo hoxe é que a Coruña sexa ese faro, esa guía que lidere o conxunto do entorno metropolitano. Poñer os piares e ser capaces de construílo entre todas e entre todos. O que non se pode ter unha actitude, digamos, pouco cooperativa. Demos os pasos que teñamos que dar e lideremos ese entorno metropolitano. Como? Primeiro, pasando do abstracto á realidade, consorciando servicios e vexamos cales son as mellores fórmulas. Nada máis. Moitas grazas, señor Laje. Segunda e última quenda de 3 minutos, señora Martínez Lema, renuncia ao turno. Señor Jorquera Caselas. Sí. Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, teño que facer unha confesión. Lamento utilizar esta expresión tan religiosa porque non son practicante, pero eu gosto dos chiringuitos. Pero gosto dos chiringuitos cando vou á praia e o tempo de praia xa pasou. Pero hoxe non estamos falando deso, señora Mato. Eu faríame unha pregunta. Existe a área metropolitana da Coruña como realidade socioxeográfica, como realidade económica? Estou convencido de que todas e todos os aquí presentes diríamos que sí, pois esa realidade crea unha serie de necesidades de conxunto. Pode haber unha planificación urbanística racional nesta área que non teña en conta esa realidade. Pode haber unha planificación do transporte, do modelo de mobilidade que non teña en conta esa realidade. Mesmo poden atenderse os problemas de vivenda sin atender esa realidade. Pois o que estamos falando é de dotarnos de ferramentas que atendan
esas necesidades. E, por suposto, mentres esa ferramenta non este creada, articular outros mecanismos que permitan atender esas necesidades. Estamos falando de algo tan simple como iso, non de crear un novo chiringuito, porque para chiringuitos xa temos os de praia. En calquer caso, cal é a preocupación do BNG estando total e absolutamente de acordo con impulsar a área metropolitana, e por eso comezábamos a nosa primeira intervención enfatizando que nós nunca defendimos facer da Coruña unha cidade-estado. Creemos que non se pode confrontar unha idea de cidade cunha idea de nación. Cando falamos dunha Galiza articulada, o que nos referimos é a non afondar na dicotomía entre cidade e medio rural, non afondar na dicotomía entre costa e interior, non afondar na dicotomía entre norte e sur. Os vellos galeguistas, por exemplo, reflexionaban sobre unha eiva de Galiza como país que non tiña unha gran cidade que exercese un papel motor como ten Cataluña con Barcelona, como ten Euskadi con Bilbao, e a conclusión que tiraban é que esa gran cidade tiña que ser Galiza, unha Galiza concebida como unha grande cidade xardín, policéntrica, cos distintos núcleos intercomunicados entre sí, unha Galiza, en definitiva, ben vertebrada. E para nós, a área metropolitana da Coruña ten que contribuir tamén a iso, non pode contrapesarse a esa idea de país. Pero, en calquer caso, estamos ante o inicio dun proceso. Neste proceso, pois, teremos oportunidade de debatir moitas cuestións e de perfilar ben moitas cuestións, pero, sobre todo, o que estamos falando é de dotarnos dunha ferramenta que atenda a unha realidade que existe e as necesidades que do mesmo se derivan. Por iso, o BNG, insisto, votará decididamente a favor. Moitas grazas pola Marea Atlántica Segunda Quenda, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Escoitar ao Partido Popular falar de chiringuitos non debería sorprendernos, porque en realidade poderían dar unha auténtica clase magistral sobre chiringuitos en base á súa experiencia. Do que non fala o Partido Popular, sí que fala dos 3 anos perdidos desde a declaración de María Pita até hoxe, e neso estamos de acordo, pero non fala de que as directrices de ordenación do territorio están a pliques de cumplir 10 anos e que nesas directrices se contempla a existencia de áreas e rexións urbanas e a elaboración de plans territoriais integrados e a Xunta de Galicia non moveu un papel en 10 anos. E para iso só se necesita a si mesma, así que a responsabilidade será da Xunta de Galicia, que neste tempo, por certo, estivo gobernada únicamente polo Partido Popular. Eu creo que hai que dicir a verdade, hai que mirar atrás, sobre todo para non repetir os erros, e haberá que mirar tamén cara adiante e poñerse a traballar. Eu creo que o proceso que iniciamos hoxe debe efectivamente acompañarse de avances concretos na prestación conxunta de determinados servizos. En ese sentido, o Goberno municipal contará con noso apoio e conta tamén con algo de traballo avanzado, tanto no caso da planta de Nostián, como singularmente no ámbito da mobilidade. Deixamos algún traballo feito sobre a creación dunha eventual autoridade única de transporte. Fixemos unha exhaustiva enquisa orixe e destino en toda a área metropolitana para detectar a demanda potencial que poderíamos atender cun sistema integrado e incluso iniciamos conversas coa Xunta de Galicia, particularmente con esa consellería na que a porta sempre está pechada, que é a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. Para rematar, posto que este foi un proceso que na Marea Atlántica vivimos en primeira persoa e intensamente, e co ánimo de mirar cara adiante, de non repetir erros, quería celebrar o cambio de posición do Partido Socialista da Coruña que permite desbloquear esta cuestión. Sei perfectamente que a posición de bloqueo non era unánime e celebro que as posicións de quen daquela xa defendía non públicamente o impulso á área metropolitana, pois hoxe se poidan traducir nun voto inequívoco a favor deste procedimento, pero máis alá de feridas, rancores e de atribución de responsabilidades, sí que quería sinalar e agradecer o comportamento inverso, que é a das persoas e as organizacións
que mantiveron as mesmas posicións e que axudaron a que este proceso fose adiante. Quero agradecer ao Bloque Nacionalista Galego a súa posición. Creo que hoxe defende neste pleno o mesmo que defendeu no pleno do 7 de novembro de 2016 e iso é de agradecer. Quero tamén lembrar e agradecer a aposta firme de moitos alcaldes e alcaldesas da área que mesmo contra a posición do seu partido defenderon este proceso e quero acordarme deles e delas con nomes e apelidos. Refírome a Benito Portela, alcalde de Sada, Alejandra Pérez, alcaldesa de Bergondo, Ángel García Seoane, alcalde de Oleiros, Óscar García Patiño, alcalde de Cambre, José Ramón García, exalcalde de Betanzos, Julio Sacristán, exalcalde de Culleredo, o seu sucesor, José Ramón Riogó, e José Antonio Santiso Miramontes, alcalde de Abegondo. E, en terceiro lugar, pois tamén agradecer ao alcalde Xulio Ferreiro, que hoxe nos acompaña e que tivo desde o primeiro día do seu mandato a convicción de que o futuro da súa cidade pasaba por tender a man, por asumir a responsabilidade de construir a gobernanza metropolitana do século XXI e por poñerse á cabeza do proceso, custase o que custase. E para rematar, quería decir que hoxe me sinto outra vez orgulloso de formar parte da Marea Atlántica. Teño a honra de compartir grupo municipal con 5 persoas que hoxe tamén van votar o mesmo que votaron en novembro do 16 e non todo o mundo nesta corporación pode decir o mesmo. Grazas. Grazas, señor Martínez. Señora Mato, polo Partido Popular, 3 minutos. Moitas gracias, alcaldesa, pola súa serosidade no tempo, porque evidentemente é un tempo importante este debate. Decía o señor Jorquera que efectivamente nos necesitábamos unha ferramenta. Eu creo que estou convencida de que é verdade. A única diferencia da súa postura e a nosa é que aínda temos que traballar moito nesa comisión feita ad hoc para falar deste tema, para saber se a ferramenta que se precisa é unha lei ou non. E por iso nos decimos que a lei en sí mesma agora mesmo non a vemos. Nin creemos que sexa necesario, nin creemos que sexa exemplo de nada. Sí que é verdade que traballaremos do xeito que entendemos que debemos de traballar constructivamente para tentar chegar a acordos de saber ata onde estamos a falar, de que área e que concellos forman parte da área, que servizos son os prioritarios e cales non. Polo tanto, instrumento sí, pero o instrumento non ten por que ser lei. E logo decía tamén o señor Martínez na súa intervención, pois efectivamente, polo de agora o único grupo político que ten efectivamente potestade para falar de chiringuitos é o Partido Popular. Sí, señor Martínez, ten toda a razón, porque foi o Partido Popular no ano 2009 cando chegou o goberno da Xunta de Galicia o que reduxo prácticamente nun 40% toda a administración paralela e máis dun 50% dos altos cargos. Polo tanto, sí, o Partido Popular pode falar de chiringuitos e, sobre todo, dos que xa non están en funcionamento. E logo, señor Laje, eu xa sei que vostede manda, sei no ben, en moitos sitios máis, incluso fora deste concello. Pero neste caso en concreto xa lle estaba dicindo que non que era xusto ao revés, que estabanse a convertir no goberno marioneta da Marea. Vostede escoitou agora mesmo ao señor Martínez? Escoitou atentamente a súa intervención? Dando as gracias a todo o mundo pola iniciativa, por non cambiar posturas, e gracias ao alcalde de Oleiros, e gracias ao alcalde de Abegondo, e gracias a Xulio Ferreiro, que hoxe nos acompaña, e gracias, como se fora goberno. Non sei se o escoitou vostede ben a súa intervención. Por certo, señor Martínez, denos nas gracias tamén a nós. Nos non cambiamos de postura, mantemos a mesma coherencia. Nos abstuvimos entón e nos imos abster agora. Polo tanto, eu creo que polo menos ese recoñecemento, aínda que sexa fora da porta, o podemos ter. Pero falando xa totalmente en serio, eu creo que efectivamente temos que dialogar, señora alcaldesa e señores do Partido Socialista. Eso que levan a gala, que é o diálogo, falen con nós tamén. Antes de falar cos concellos de fora, que tamén é necesario, se realmente queren levar adiante unha operación titánica como isto, non fagan as cousas que fai a Marea ou que fixo a Marea. Non chamen primeiros de fora e logo xa falaremos cos de dentro. Home,
que queremos que chegamos dunha maneira de verdade constructiva para facer as cousas ben, por lo menos intenten falar primeiro con nós. E, efectivamente, eu creo que temos moitísimos exemplos dos que podemos tomar nota e remato xa para levar adiante isto. Como decía, a nosa postura vai a ser a mesma, ímonos a abster, pero, insisto, esperamos con bastante ansiedade, se cabe, o desenvolvemento desta comisión, porque creo que debemos de falar do importante e logo saberemos cal é o instrumento. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Mato. Polo Goberno, señor Laje Tuñas. Bueno, gracias, señora alcaldesa, está ben que cada quen arrime a súa sardiña, pero por ir por partes. Eu, desde logo que antes non o fixen, quero agradecer a visión constructiva e a aportación que fixo a voceira do Grupo de Cidadáns, entre outras cousas porque creo que é unha forma, ainda dentro da discrepancia política que poida existir, unha forma de buscar a cooperación con esa crítica constructiva. Penso que cando estamos a iniciar un trámite, cada quen pode intentar facer o seu xogo e é respetable. En calquera caso, quen pon en marcha este procedimento, como non pode ser de outro xeito, é o Goberno, e é o Goberno local. Señora Mato, eu escoitei o que vostede dixo. Xa lle aclaro unha cousa, eu mandar non mando en ningún sitio, por non mandar non mando na miña casa, con eso xa lle digo todo. Co cal, quédese tranquila que eu de mandar máis ben pouco. Agora ben, nós aquí temos unha responsabilidade, e temos unha responsabilidade, e a mí non me quedou claro se vostede, cando se refire aos de fora e aos de dentro, se refire aos alcaldes e alcaldesas da área metropolitana. Porque o que fixo este goberno e o que fixo a alcaldesa da nosa cidade foi ni máis ni menos que poñer en marcha un proceso de entendemento, de cooperación, para impulsar unha área metropolitana que xa existe, que xa é real. O que non podemos é vivir alleos a unha realidade. Se lle pode dar as gracias a quen se queira. O Partido Socialista ten por escrito posto a súa posición favorable a consorciar servicios, a impulsar as áreas metropolitanas, que non teñen un formato exclusivo, que non teñen unha única posibilidade de lei. Pero o que hai é unha realidade escrita antes de que existira moitas forzas políticas que existen hoxe. Porque aquí se falou, e ten razón o señor Martínez, das directrices da ordenación do territorio. É certo. E se pode falar incluso dos traballos que se fixeron durante o goberno de Emilio Pérez Touriño para impulsar as rexións urbanas en Galicia. Evidentemente, o sello inconfundible do Partido Socialista a hora de impulsar os procesos de concertación está aí. Digo yo sempre ao señor Martínez, e nunca me fai moito caso, que a roda xa estaba inventada, señor Martínez, non viñeron vostedes a inventala. Vostedes gobernaron e non tuveron, pois seguramente, a oportunidade, non vou decir que a capacidade, pero sí a oportunidade, de chegar a acordos cas forzas políticas. E non lle ten que parecer mal a ninguén. Eu claro que agradezco moito a posición política que está mantendo a Marea Atlántica, porque é coherente co que defendían, e está moi ben, igual que defendeu o Partido Socialista durante todos estes anos. Pensemos que cando falamos da área metropolitana hai que facer unha tramitación e hai que facer un proceso de maduración. Polo tanto, o que non é entendible é a posición do Partido Popular, porque se están de acordo en que a vida mudou e temos unha realidade metropolitana no traballo, no ocio, na mobilidade, por que opoñerse por pasiva con esa posición de abstención a un proceso que será longo e que fundamentalmente ao final vai a depender de quen ten a capacidade de creala, que é o Parlamento de Galicia. Que vostedes veñan a falar aquí de chiringuitos, pero quen creou os chiringuitos da Administración Autonómica? Creounos un goberno que estuvo nin 4 anos? Ou é que a Administración Autonómica non leva o sello inconfundible do seu partido, que foi o que creou o 93% do que vostede denomina chiringuitos e que o Consello de Contas lle chama administración paralela? Quen creou os chiringuitos foron vostedes. Por lo tanto, eu non son partidario de crear chiringuitos. E xa o dicen, temos unha realidade que hai que adaptala á realidade social. Si
facer unha área metropolitana leva consigo construir unha diputación bis será un erro. E xa yo digo agora mesmo. Hai que decidir, e por eso hai que falar moi seriamente, de quen cede competencias, quen pon a financiación. Agora, o que non se pode negar a realidade metropolitana. E vostedes o que están facendo é negala. A negan por pasiva, porque non queren afrontar os retos que temos aquí, e que non son de futuro, que son retos reais. E, polo tanto, habrá que buscar solucións, habrá que ser imaginativos e, sobre todo, habrá que pensar na cooperación e na colaboración. E hai exemplos donde hai funcionamentos razonables. Hai consorcios metropolitanos que están funcionando razonablemente. Alguén se pode opoñer a consorciar o transporte? Alguén se pode opoñer a que os residuos urbanos os tratemos e os xestionemos conxuntamente? A mellorar a mobilidade ou a que equipamentos que son básicos de infraestructuras os compartamos con outros concellos? Esa posición é unha posición, desde logo, pouco entendible. Señora Mato, non estamos ocupados nas fotos. Vostede dice que estamos ocupados nos despachos. Estamos ocupados intentando facer a tarefa para cal este pleno da corporación decideu que houvese un goberno progresista liderado por Inés Rei, que é a alcaldesa desta cidade. E iso é o que estamos. E haberá diálogo, porque o está habendo e vostede o sabe. Agora, parece un pouco cauteloso pola súa parte decir que non hai que falar cos de fora. Aquí falamos permanentemente. Non sei se vostede non quere que se fale cos alcaldes e alcaldesas da comarca. Señor Laje, Se está rematando. remato, señor alcaldesa, se está facendo. E esa é a única fórmula. Creo que, desde logo, o diálogo é unha ferramenta que este goberno está utilizando de xeito permanente. E se o Partido Popular na Coruña ten algún tipo de proposta que facer, como fixo en algún sitio, que a faga. A man está tendida e vostede terá a oportunidade e o seu grupo de facer aportacións. Vamos a comenzar coa negociación dos orzamentos nestes días e veremos se a súa actitude é constructiva. Pola nosa parte, a man está tendida. Moitas grazas, señor Laje. Pasamos xa á votación deste punto. Lembrolles que para a súa aprobación se require maioría absoluta legal do Pleno. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto. Asunto número 5. Aprobación do compromiso de dotación orzamentaria das contías precisas nos orzamentos de 2020 e 2021 destinadas a asumir os compromisos municipais fixados no convenio entre a entidade pública empresarial Red.es e o Concello da Coruña para o desenvolvemento do Plan Nacional de Territorios Intelixentes, da Axenda Digital para España, proxecto piloto Conecta Coruña, do Plan Nacional de Edificios Intelixentes e a aprobación do texto do convenio citado. Moi ben, moitas grazas. Para este punto teñen unha quenda única de 3 minutos. Señora Martínez, polo Grupo Mixto Ciudadanos. Moitas gracias. Estamos de acordo en que esta dotación presupuestaria es necesaria. Son cuantías para llevar a cabo el convenio de Red.es del proyecto piloto Conecta Coruña para el desarrollo de edificios inteligentes. Esta convocatoria se enmarca en el proyecto del Programa Operativo Plurirregional de España POPE 2014-2020. Pero la tecnología avanza a pasos agigantados, tanto que, fíjense, estamos hablando de la convocatoria 2014-2020 y parece que queda atrás cuando ya estamos con la puesta en marcha del proyecto piloto 5G en Galicia, en fase de desarrollo, y por qué no decirlo, entre los 8 casos de uso de este proyecto hay uno que incluye la producción de eventos deportivos con el Deportivo de La Coruña y la solución TV 5G en el Estadio Riazor y en la Ciudad Deportiva de Abegondo para dar cobertura a la retransmisión profesional y a los ciudadanos vía 5G. En el 5º Congreso de Ciudades Inteligentes, que se celebró este año, en junio, en un solo día se juntaron 500 ponentes entre ayuntamientos, autonomías, estados, sociedad civil, centros de investigación y empresas.
Es necesario estar al día en proyectos novedosos de ciudad y de territorio inteligente. Incorporar la tecnología a los nuevos servicios mejora, desde luego, nuestras vidas. El avance digital es el gran aliado del progreso social. Por ponerles un ejemplo, hace un año aquí en Coruña el embajador de Estonia, un país del tamaño de Galicia, decía que la digitalización de los servicios ha mejorado tanto la calidad de vida de sus ciudadanos que ellos mismos piden pagar más impuestos porque saben que toda esa digitalización se consigue y la consiguiente mejora de vida se ha logrado con sus impuestos. Ojalá algún día aquí pues, pase algo también parecido. La coordinación y la calidad de los datos en estos edificios inteligentes mejoran los servicios públicos, la participación ciudadana, la innovación social, el diseño urbano, la accesibilidad, la movilidad, la eficiencia energética, el medio ambiente urbano, la seguridad, el servicio a las personas, en definitiva, la calidad de vida. No debemos cesar y avanzar en más proyectos como este. Ahora vienen las tecnologías habilitadoras, el 5G, la inteligencia artificial, nuevos modelos de negocio y emprendimiento. Así que adelante, Conecta Coruña, y a seguir avanzando. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señor Jorquera. Moitas grazas. Vou procurar ser moi breve. O que se somete a debate é a aprobación do Pleno e a aprobación do convenio entre o Concello da Coruña e a entidade pública empresarial Redes para a posta en marcha do proxecto Coruña. E tamén o acordo para dotar nos orzamentos dos dous próximos exercicios os compromisos económicos que se derivan deste convenio, dado que ao Concello da Coruña lle corresponde aportar o 20% do proxecto por unha contía de perto de 1 millón de euros, dos cales a metade teñen que se transferir os 6 meses da asinatura do convenio e a metade restante nos 18 meses posteriores á asinatura. O propio interventor do Concello advirte no seu informe de que a asinatura deste convenio conleva un verdadeiro compromiso de gasto futuro que non ten reflexo orzamentario algún, polo que é necesario un acordo do Pleno do Concello para que a asunción deste compromiso de gasto teña unhas mínimas garantías. Ben, estamos ante un proxecto tramitado polo anterior Goberno municipal. O BNG parecelle ben apostar por dotar esta cidade de edificios públicos intelixentes, aínda que este termo a min particularmente non me guste. Recoñezo que me causa certo reparo atribuirlle intelixencia a un edificio, pero en calquer caso estamos de acordo coa implantación de sistemas que, entre outras cousas, contribúan a aumentar a eficiencia enerxética, o aforro do consumo, a aplicar o sistema de alerta temperada de incidentes nos edificios e a coordinación entre os distintos nodos de transporte. Por iso, non imos dificultar con o noso voto a aprobación do convenio e os compromisos de gasto con cargos orzamentos vindeiros, pero sí que creemos indispensável na súa posta en práctica ter presentes as consideracións do interventor. Cito algunhas: ter en conta o custo de mantemento das infraestructuras propostas, ter en conta que ao atribuir as bases ao Concello a condición de promotor, calquer problema na infraestructura executada por Redes terá que ser asumido polo Concello, e mesmo a advertencia de que os liberamentos de fondos previstos para o Concello fanse sen ningún tipo de xustificación por parte de Redes. Razóns, todas elas, polas cales consideramos que ten máis sentido aínda ser rigurosos no desenvolvemento dos compromisos que se derivan deste convenio. Pero como consideramos que unha actuación necesaria, útil para a cidade, imos dar apoio con o noso voto afirmativo a esta proposta. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moi bo día a todos os membros da corporación, os traballadores e traballadoras do Concello e dos medios de comunicación, o público que nos acompaña e a todas as persoas que nos seguen a través do streaming. Gustaríame aproveitar a proposta de acordo que se trae hoxe ao Pleno para lembrar os antecedentes deste proxecto Conecta Coruña, unha das tantas herdanzas en positivo que deixa o Goberno da Marea Atlántica a esta cidade. O proxecto Conecta Coruña e os 4 millóns de euros que supón tradúcense na mellora da eficiencia enerxética de 213 edificios públicos da nosa cidade e da nosa área metropolitana, a propósito do que falábamos no punto anterior, da necesidade de pensar e, sobre todo, articular políticas públicas con unha visión metropolitana. Isto suporá un aforro significativo do consumo na liña da estrategia contra o cambio climático tan necesaria como imprescindible nas cidades hoxe en día.
ademais de facilitar, como xa se mencionou, unha coordinación intermodal fundamentalmente entre todos os nodos de transporte, como son aeroporto, porto, estación de tren, entre outros. Este proxecto é un bo exemplo do traballo cooperativo e interadministrativo de captación de fondos realizado polo anterior Goberno municipal. Houve un traballo técnico moi intenso que compre agradecer e un traballo moi importante de contacto e de participación de distintas administracións e entidades para a participación activa neste proxecto, e de distintos actores moi relevantes que se ve na concreción, no proxecto, na participación de distintas administracións, dende a Administración Xeral do Estado, Universidade da Coruña, Xunta de Galicia, Diputación, distintos concellos da área metropolitana, Diputación, xa dixen, Cruz Vermella e ata un hospital da cidade. Para cada un destes edificios está previsto aplicar polo menos un dos casos de uso desenvolvidos dentro da iniciativa, que contou tamén coa colaboración do CITIC e de distintos colexios profesionais da cidade, así como tamén das distintas achegas cidadás, dado que este proxecto non só está alineado coa xenda digital, senón, sobre todo, coas necesidades e preocupacións directas da veciñanza, que, entre outras cousas, manifestaron a necesidade de atender a detección do gas radón, cuestións de mobilidade ou de eficiencia enerxética. Destaco isto, a diferencia de outros proxectos de índole tecnolóxica millonarios, que desgraciadamente non estiveron tan cercanos ás necesidades e á realidade da veciñanza. Por certo, tamén me gustaría lembrar que este proxecto, no que foron seleccionados, foron 8 os concellos seleccionados e a Coruña, evidentemente, foi un deles, pero ademais foi o segundo coa mellor puntuación. E para rematar, gustaríame lembrar algúns datos no referido ao que comentaba anteriormente da capacidade do anterior Goberno municipal na captación de fondos de outras administracións en base a proxectos baseados en políticas públicas innovadoras. No pasado mandato captáronse alrededor de 25 millóns de euros que pouco a pouco iremos vendo materializarse. Ademais dos coñecidos 15 millóns de euros de fondos europeos para o proxecto EDUSI, hai que lembrar tamén eses 4,4 millóns de euros do Fondo Social Europeo para o proxecto Coruña Suma, así como a participación do Concello da Coruña en proxectos en rede compartidos con outras entidades, como con outras cidades estatais europeas. É o caso de outro proxecto que tamén captamos da entidade Red.es, da plataforma para o desenvolvemento dunha plataforma de goberno aberto colaborativa e interoperable, un proxecto de 2 millóns de euros, así como tamén os proxectos Connecting Nature, no que a Coruña é un proxecto de 11 millóns de euros, no que a Coruña recibe perto de medio millón. Agardamos que o novo Goberno municipal continúe esta senda marcada polo Goberno da Marea Atlántica no que respecta á captación de fondos europeos e de outras administracións e ao desenvolvemento de políticas innovadoras que contribúan sobre todo á mellora e avance da nosa cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Adelso. Polo Partido Popular, señora Peñalosa. Perdón. Encienda el micro, señora Peñalosa. Buenos días, señora alcaldesa. Buenos días a todos los presentes y a los que nos ven a través de Internet. Traen hoy a pleno un asunto que fue dictaminado en la Comisión de Hacienda de este lunes, comisión que fue convocada con carácter de urgencia. Todos los asuntos de este pleno fueron dictaminados en comisiones urgentes, todos. Entendemos que esta no es la manera correcta de hacer las cosas, pero sí que parece ser la práctica habitual de este Gobierno. Dice el interventor en su informe que donde hay que reflejar estas partidas es en el presupuesto y propone la adopción de este compromiso previo para salvar la firma del convenio Red.es. Al respecto del presupuesto, volvemos a reiterar que no disponemos de un solo folio para este estudio. Iba a ser en septiembre, pero ya estamos en octubre y no tenemos ni un solo documento. Parece ya que vuelva usted mañana, pero en esta ocasión esperaremos empezar la próxima semana. Volviendo al asunto,
en el informe de la propuesta nos alegra ver que hace referencia al proyecto Smart City, que ejecutó el Gobierno municipal del Grupo Popular. Esta plataforma es la que van a usar en este proyecto de edificios inteligentes. Esta plataforma de Smart City que decía la Marea que no valía para nada. Hay una cosa que tenemos que tener claro. Entre Smart, EIDUS y FEDER, la Marea perdió más de 30 millones de euros para la ciudad en fondos europeos y estatales. Con ellos hubiéramos podido finalizar el proyecto Smart, con áreas como Ángel, turismo, cultura, movilidad y comercio. Dentro de EIDUS pudiéramos haber desarrollado el transporte metropolitano y con los fondos FEDER haber conseguido que la Ronda de Outeiro y su área se desarrollara un proyecto piloto de movilidad y eficacia energética. Esperamos que el Gobierno actual no copie también en la Marea en su nefasta gestión. Hay una pregunta. ¿Saben cuánto se ha ejecutado en todo el mandato de la Marea del proyecto EIDUS? 0 euros. Sí, 0. Les anuncio el apoyo a este compromiso porque para nosotros la innovación tecnológica es una prioridad, como así lo reflejamos en nuestro proyecto de ciudad, en el que se incluía promover la definición de una estrategia municipal de especialización inteligente RIS3 con fondos europeos, desarrollar las infraestructuras de telecomunicaciones y gestión y análisis de datos necesarios para dar soporte a todas las acciones relacionadas con la innovación tecnológica o promover la creación de un parque de innovación que integre a los distintos sectores de la nueva economía, la TIC, digital, biosanitario, textil y a la universidad, con el objeto de incubar y acelerar las ideas y proyectos y empresas innovadoras a través del cual convertir La Coruña en una ciudad 5G. Por cierto, seguimos sin saber nada de la ciudad de las TICs, a pesar de tener una concejalía casi en exclusiva para este asunto. Aspiramos a que nuestra ciudad sea un polo de innovación, que la convierta en un nodo de referencia del noroeste peninsular, y ahí encontrarán todo nuestro apoyo. Solo les pedimos, por el bien del empleo en la ciudad, que pidan todo lo que puedan pedir, pero que luego lo ejecuten. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Peñalosa. Por el Gobierno local, señor Lajatuñas. Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante dun asunto que ten a súa complexidade. Como decía o señor Jorquera, hai algunhas advertencias que sí deben de ser tidas en conta. Seguramente non sexa o mellor modelo, pero tamén hai que poñer en valor aquelas cuestións que teñen relevancia dentro deste proxecto e son moitas e numerosas. Que haxa rigor no control, eu creo que é imprescindible. Que a execución non se faga directamente por parte do Concello, pois pode xerar algunhas disfuncións e algúns asuntos dos cales se advirte dende tanto a intervención como dende a oficina presupuestaria, pois penso que son elementos a ter moi en conta. Falamos dun proxecto de 5 millóns de euros, no cal o que sometemos hoxe a consideración do Pleno é aprobar un compromiso para dotar orzamentariamente nos anos 2020 e 2021 con partidas de preto de 500.000 euros en cada anualidade, un proxecto piloto, o proxecto Conecta Coruña, que está sustancialmente confinanciado polo Estado nun 80%, a través do que todo o mundo coñece xa como red.es. E cal é o obxectivo concreto dun orzamento e dun proxecto desta naturaleza? Ni máis ni menos que desenvolver un plan que permita sacarlle partido á tecnoloxía nos edificios, nos equipamentos. En definitiva, que sexamos capaces de que a innovación e o desenvolvemento do coñecemento faga unha vida mellor para o conxunto da cidadanía. Eu destacaría os ámbitos da seguridade que están vinculados á mobilidade, á accesibilidade dos edificios, á planificación, pero tamén a temas que teñen que ver co medio ambiente, co control da calidade do aire, co control da contaminación, concretamente co control da contaminación de CO2 no interior dos edificios,
pero tamén o control dos aforos, é dicir, da capacidade que hai nos diferentes edificios aos cales se adica este plan de edificios intelixentes. Fálase de Smart City, falaba a concelleira do Partido Popular. Neste caso estamos a falar dunha rede sensórica que precisamente está conectada, é dicir, a previsión é que este conectada cunha plataforma, que é unha plataforma ao modo de Smart City, pensando fundamentalmente na seguridade. É dicir, que a innovación este adicada á seguridade e á millora dos equipamentos a través da información que se acumula, é un dos cambios que se teñen introducido nos últimos 20 anos á hora de diseñar o que se dá en denominar como cidades intelixentes, que ao final non é máis nin menos que dispor toda a información que acumulamos de forma ordenada para quitarlle un mellor proveito nun uso comunitario. Desde logo, entendemos que o proxecto está ben pensado, pero tamén quero aproveitar para decir que falta un desenvolvemento do conxunto do que é a iniciativa que no seu momento se denominou Smart Coruña ou Smart City. As iniciativas tecnolóxicas teñen que ter unha traslación á cidadanía, é dicir, e eu aquí fago unha advertencia, e eu a fago para mí mesmo en primeiro lugar, porque todo o que fagamos ten que poder ser explicado. A captación de fondos está ben, no seu momento se fixo moito fincapé no Smart City Coruña, pero se lle preguntamos a calquera coruñés ou a calquera coruñesa en que consiste, pois dificilmente o poderá explicar. E isto non é unha crítica ao Partido Popular, porque seguramente houve boa intención no goberno do señor Negreira neste terreo, pero penso que unha boa parte da cidadanía descoñece a que se dedicaron unha cantidade inmensa de recursos públicos en torno a Smart City. Eu creo que temos todos o reto, no seu conxunto, de facer tamén perceptible as inversións que se fan neste terreo. Estamos a falar dun proxecto que leva concedido dende o mes de febreiro, e, polo tanto, o que vamos a facer é reactivar este proxecto a partir de que se poida asignar o acordo, despois do acordo deste pleno. Polo tanto, estamos casi, pasan 8 meses, temos que recuperar o tempo perdido e, nese sentido, o Goberno está comprometido a darlle un impulso. O que está ben feito, o que tuvo boa intencionalidade, aquilo que se acadou, nunca hai ningún problema en recoñecelo. E eu, a señora Delso, si quero recoñecerlle que nunha concorrencia competitiva se acadou a financiación do Estado para este proxecto. Parabéns. Eu, lóxicamente, entendo que quedou aí parado polas dificultades que houvese. En calquera caso, o noso compromiso é reactivalo. Entendemos que é o que debemos de facer e aproveitalo. Coas salvedades, señor Jorquera, que podemos compartir e que no futuro señor deberemos Laje, de ver. vaya rematando, por favor. Nada máis, solo eso. Gracias. Moitas grazas. Fanme sufrir, Votos a favor da aprobación. Estamos. Moi ben, pois queda aprobado por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao asunto número 6. Aprobación da adhesión do Concello da Coruña, declaración o do 10º pleno da FEM a favor da Axenda 2030 dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible. Moi ben, moitas grazas. O día 25 de setembro cumplíronse 4 anos da aprobación da Axenda 2030 dos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable por parte da Asamblea Xeral das Nacións Unidas.
A axenda que marca a folla de ruta para a sustentabilidade da vida das persoas desde as perspectivas sociais, culturais, económicas e medioambientais inclúe 17 retos dirixidos a garantir a sostenibilidade do planeta en materias diversas para cuxo logro as cidades e os gobernos locais son actores fundamentais. Dende a FEMP, a Federación Española de Municipios e Provincias, se ven traballando intensamente en foros nacionais e internacionais. Neste momento, cando se remitiu esta declaración á alcaldía, no mes de setembro, eran varios os alcaldes e alcaldesas españois que se atopaban en Nova York participando na cumbre sobre el clima de 2019. No marco dese compromiso, o 12º pleno da FEM, celebrado hai uns días en Madrid, no que estiven en representación deste Concello, deu a súa aprobación á declaración a favor da Axenda 2030 e remitiuse a todos os concellos para sumarse á mesma. A declaración ateñen e os compromisos que paso a ler, vou facer traducción porque están escritos en castelán, pido disculpas se hai algún erro. O que se trata é de reafirmar o compromiso coa Axenda 2030 e declarar que continuaremos traballando no noso próximo mandato 2019-2023 no fortalecemento institucional, a sensibilización e as capacidades dos nosos membros para a formulación e desenvolvemento de estrategias que permitan avanzar no cumprimento efectivo dos ODS. Ampliaremos os nosos esforzos por xerar unha política de cohesión a nivel nacional e unha adecuada articulación multinivel, central, autonómica e local para a construción e implementación conxunta dunha estrategia país da Axenda 2030. Con iso consolidaremos o papel da FEM como institución clave no impulso da Axenda 2030 tanto a nivel local como europeo e mundial. Convencidos que a acción local é indispensable para a exitosa implementación da Axenda 2030 e para acadar a implicación da ciudadanía, nos comprometemos a fortalecer e legitimar o papel estratégico dos gobernos locais na planificación, execución e rendición de contas no cumprimento dos obxectivos como axentes aceleradores do desenvolvemento da Axenda 2030 en España. Para tal fin, seguiremos traballando para otorgarlles un papel de liderazgo no proceso, así como recursos técnicos e materiais necesarios para exercer o seu rol de impulsores do cambio nos seus territorios. Estableceremos e fortaleceremos políticas públicas aceleradoras que son parte do traballo diario dos gobernos locais, dende a economía circular, a axenda urbana, as políticas de xénero, inclusión e loita contra a desigualdade, a participación cidadá, a transparencia e o goberno aberto, a saúde e a educación, a transición ecolóxica, a resiliencia e sustentabilidade ambiental, o consumo responsable, a xeración de empleo, a cooperación descentralizada e a cultura, entre moitas outras. Por todo, o 12º pleno da FEMP confía en que os diferentes espazos de discusión e decisión internacional sobre a Axenda 2030 reconozcan e reforcen o papel dos gobernos locais e as súas asociacións para acelerar a implementación dos obxectivos globais, plantexando a adopción de marcos de acción que reforcen as capacidades locais e mobilicen unha financiación adecuada, para o que é necesario consolidar espazos de diálogo entre gobernos locais, gobernos nacionais e o sistema das Nacións Unidas. Finalmente, animamos aos gobernos locais a que no 4º aniversario da aprobación da Axenda 2030 se sumen a esta declaración en favor dos 17 Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable. Para debater sobre este punto, esta declaración que nos instan a suscribir dende a FEM, terán unha única quenda de 5 minutos. Señora Martínez Lema, polo Grupo Mixto Ciudadanos. Apoiamos, por suposto, o compromiso político e ético coa Axenda 2030 como prioridade para establecer políticas dende a acción municipal que nos leven a cumplila, conscientes de que queda moito por facer, como así se desprende dun informe
urbano de finais do ano pasado que mediu o avance das cidades españolas na Axenda 2030. Na primeira edición dese informe titulado Os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible en 100 cidades españolas, unha ferramenta moi válida na que nos debemos de basar para medir os avances cara a un modelo de desenvolvemento sostible que a FEM quere impulsar con esta declaración. De momento, ningunha cidade aproba os 17 ODS, pero este informe danos pistas de cara a onde debemos ir. Por exemplo, no caso da Coruña, temos a peor nota no obxectivo fin da pobreza ou na vida de ecosistemas terrestres. Bastante mal tamén en fame, hambre cero, energía asequible e no contaminante, trabajo decente e enriquecimiento económico, reducción de las desigualdades, ciudades e comunidades sostenibles e en acción por el clima. Temos unha mellor nota en salud e bienestar, educación de calidad, igualdad de género, agua limpia e saneamiento, industrias, innovación e infraestructuras, producción y consumo responsables, vida submarina y alianza para lograr los objetivos. Temos a mellor nota neste informe, estamos nun rango favorable en paz, justicia e instituciones sólidas, que, por certo, é o ODS que máis cumplen todas as cidades españolas. Estes resultados deixan claro que estamos en camiño, pero cun solo DS alcanzado debemos reflexionar. A sostenibilidade xógase a escala local nos próximos anos, non cabe a menor dúbida, polo que son necesarias políticas específicas de sostibilidade que debe de ser unha prioridade transversal independentemente das forzas políticas que gobernen nos concellos e nas demais administracións implicadas. Son necesarias políticas específicas para reducir a desigualdade, para xerar empleo, para disminuir a pobreza, especialmente a infantil. A persecución do incremento da renda das cidades ten que complementarse con estrategias que permitan a inclusión social da cidadanía desfavorecida. Sen combatir a desigualdade, a riqueza por si soa non consigue a sostibilidade. Entre as medidas de inclusión social deben destacarse, entre outras, as que faciliten o acceso á vivenda, tanto en propiedade como en alquiler. A tradicional estrategia das VPO en propiedade demostrou non ser útil por pasar con moita velocidade a ser vivenda libre. Necesítase unha ferramenta de maior permanencia temporal. Débense adoptar ferramentas que estimulen con eficacia a natalidade e xerar economía nas cidades que perden poboación para recuperar a mesma. A contaminación atmosférica está motivada nunha parte importante polo automóbil, pero non é a única causa de contaminación atmosférica e debería solucionarse con políticas integradas donde se debe incluir a mobilidade, pero tamén a política enerxética e a de residuos. As actuacións non poden incluir un só municipio, senón que debe afectar as áreas amplias, como antes falábamos, para poder solucionar os niveis que afectan directamente á saúde da poboación. Para actuar solidariamente na xestión do ruído, a contaminación atmosférica e as emisións xeradas de efecto invernadero, débese impulsar decididamente a peatonalización urbana e o transporte público, incluindo medidas para facilitar o acceso ao centro, como transportes públicos baratos, e medidas no entorno das cidades como parkings disuasorios e moitas outras. Para poder evaluar correctamente a sostibilidade das cidades é imprescindible mellorar os indicadores estadísticos dos que dispomos, especialmente os ambientais, como é no caso da cuantificación real das emisións de gases de efecto invernadero, o consumo de enerxía per cápita ou o consumo de auga. Son necesarios sistemas de recollida de información e estimación e indicadores específicos adaptados á escala local co fin de detectar a dinámica de cada cidade. Son necesarias tamén encuestas detalladas para coñecer a opinión dos cidadáns sobre a súa propia cidade que permiten evaluar políticas públicas e actuacións concretas. Non vale con votacións cada 4 anos. En moitos países e cidades continuamente se lle está preguntando á poboación. Así que escoitémonos e actuemos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez, polo Bloque Nacionalista Galego. Señor Jorquera. Moitas grazas, señora alcaldesa. Anuncio que para compensar o sufrimento a que o somete o señor Laje eu non vou consumir os 5 minutos, porque creo que o compromiso do BNG cos obxectivos de desenvolvemento sustentável está fora de toda dúbida, mas neste caso o que se somete a debate e votación é simplemente a adhesión á declaración do 12º pleno da FEM a favor da Xenda 2030.
unha Federación Española de Municipios e Provincias, por certo, presidida por un alcalde que fai gala do despilfarro lumínico de Nadal como grande reclamo para a súa cidade, pese a que entre os obxectivos do desenvolvemento sustentável está o das cidades e comunidades sustentáveis, a acción polo clima ou a enerxía asequível e non contaminante. Ben, facemos este comentario porque no BNG, máis que en grandes declaracións, preferimos centrar esforzos en accións concretas que permitan acadar os obxectivos. Se nos quedamos simplemente no declarativo, por citar un exemplo, estou convencido de que todos os membros desta corporación diremos compartir os obxectivos, entre os que está tamén a igualdade de xénero, pero logo hai quen legitima as posicións negacionistas cando se fala de violencia machista, de violencia de xénero. Por iso, baixando ao concreto, e como temos manifestado noutras ocasións, un dos maiores contributos que podemos facer dentro do ámbito local a crear cidades e comunidades sustentáveis e apostar por unha cidade feita a medida das persoas, como se está facendo en Pontevedra, por citar un exemplo, ou defender outro modelo de mobilidade que poña o centro nos peóns e no transporte colectivo, outro modelo de mobilidade tamén a escala galega, que evite ter que recurrir sistemáticamente ao vehículo privado para desplazarse internamente polo noso país. Neste pleno, sen ir máis lonxe, vai debatirse unha moción sobre os camiños de ferro e a situación escandalosa das comunicacións por tren entre a Coruña e Ferrol e tamén entre a Coruña e Lugo. O maior contributo que podemos facer para acadar os obxectivos en materia de educación de calidade, de saúde e benestar e acabar cos recortes, blindar e reforzar o sistema sanitario e educativo público, en vez de ter utilizado a crise como pretexto para degradalos e abrir nicho de negocio ao sector privado, e o maior contributo que podemos facer para acadar os obxectivos como fin da pobreza, aparte, lóxicamente, de mudar a orientación das políticas económicas, é dende o ámbito local reforzar as políticas sociais e de loita contra a exclusión. Mas, en calquer caso, o BNG vai votar tamén a favor desta declaración. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Quedaranlle 2 minutos que en ningún caso serán utilizados polo señor Laje na súa quenda. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Eu non me adiantaría a quenda do señor Laje. Por non insistir, porque hoxe temos varios asuntos no pleno que inciden na cuestión das cidades, das áreas metropolitanas, da gobernanza metropolitana e do papel das cidades nos desafíos globais. Estamos de acordo a vista das intervencións en que así é. Eu creo que fronte aos desafíos globais e aos deberes que nos poñen os obxectivos de desenvolvemento sostible como marco común, hai basicamente dúas respostas. Aquela do que Joan Subirats, o profesor Subirats, chamaba políticas de final de cañería, é dicir, a responsabilidade dos concellos a hora de xestionar os efectos de dinámicas globais, ou outra máis proactiva que é incidir tamén nas causas e, digamos, poñer as cidades a fronte da definición de solucións. Digo isto porque eu creo que a aterraxe das axendas urbanas que se aprobaron globalmente ao fío dos ODS son importantes dúas cuestións. A primeira é ter unha perspectiva crítica. Como sabemos, os ODS son o produto dunha deliberación longa con moitos pasos intermedios na que algunhas ideas fundamentais quedaron fora, como é a do dereito á cidade, e porque, ademais, as cidades, é dicir, aquelas o rostro cotiado do sector público, as administracións de proximidade, quedaron relegadas. É importante que se recupere ese papel das cidades a hora de concretar as respostas concretas a eses desafíos globais. Fiando co debate anterior da área metropolitana, señora Mato, a Marea Atlántica non está no goberno, está na oposición. O que pasa é que hai moitas maneiras de facer a oposición e tamén hai que valer. É certo que os asuntos do pleno de hoxe teñen todos, digamos, o selo da Marea Atlántica. Seguramente sí, pero o importante será si son beneficiosos para a cidade e si reúnen a maioría suficiente para sair adiante. Señor Laje,
Eu escoito con atención, e é inevitable escoitalo con atención porque fala, digo con cariño, moito. Non sei se é que o Regulamento Orgánico Municipal establece algún tempo de intervención maior para o portavoz do Goberno, pero é certo que fala moito. Eu escoito, e tamén lle fago caso, pero procuro facerlle caso só cando ten razón, e non sempre ten razón. Seguramente me equivocarei, e tamén lle farei caso algunha vez cando non teña razón. É certo que a Marea Atlántica non inventou a roda, pero Abel Caballero tampouco. Abel Caballero, presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, inventou o dinoseto e algunha outra cousa máis, pero que eu saiba non inventou os obxectivos de desenvolvemento sostible nin as axendas urbanas. Algúns recordarán que nos últimos 4 anos se popularizou aquí aquelo do adanismo, que sempre, evidentemente, atribuído á Marea Atlántica. Eu non vou ir por aí, non creo que isto sexa adanismo. O que creo é que coa declaración de hoxe, que é unha declaración estándar, coa que é difícil estar en desacordo, que ven, digamos, dende a FEM, de feito, nin sequera se traduce ao galego para traela ao pleno, está moi ben e nos imos votar a favor, pero é bo non perder o que dicía antes, a perspectiva de que os concellos, os gobernos locais, teñen que aterrar e de maneira crítica os deberes que aí se nos poñen. En ese sentido, estaba agora revisando as respostas ás preguntas escritas deste pleno e me alegra que o Goberno nos confirme que se vai continuar co traballo de elaboración da xenda urbana, simplemente con ánimo constructivo, animar ao Goberno a retomar o traballo que se fixo no mandato anterior, que non era inventar a roda, pero eu creo que estaba ben feito, non é mérito exclusivo dun Goberno, en moitos casos, como case sempre, é mérito compartido con traballadores e traballadoras municipais, e neste caso, singularmente, con quen aínda é xefe de servizo de alcaldía, José Manuel Peña. Creo que se adiantou un traballo de diagnóstico que é fundamental, decía antes a señora Martínez Lema, que é fundamental ter indicadores específicos. É certo, precisamente a maior debilidade dese informe que citaba sobre o cumprimento dos ODS nas cidades españolas é a letra pequena. Cando un vai a letra pequena e ve indicador por indicador, o informe se tambalea, non? Porque non hai indicadores que permitan, efectivamente, indicadores aterrados, concretos, interoperables, que permitan acreditar de forma homoxénea e adaptada ao territorio o cumprimento ou incumprimento deses obxectivos. Asinamos un convenio con ONU Habitat durante o pasado mandato para avanzar da man no desenvolvemento da xenda urbana e, ademais, creo que tivemos a cautela de planificar só a parte de diagnóstico para antes das eleccións, coa vontade de que fose o novo goberno, fose cal fose o que saíse das eleccións, quen a partir dese diagnóstico elaborase propiamente a xenda urbana da Coruña e o seu plan de acción, así que animar ao goberno a retomar ese traballo e desde aquí tamén ofrecer a nosa colaboración para leválo adiante. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Evidentemente non hai ningunha prebenda nos tempos do voceiro municipal. Tentei aplicar estrictamente o regulamento orgánico no primeiro pleno, o que me provocou algunhas críticas e protestas dos concelleiros debido á falta de laxitude. Tentei abrir un pouco máis a man cos tempos, tentarei facelo. O que si lle pido aos distintos voceiros é que, eu son flexible, pero que esa flexibilidade non se confunda con barra libre. Trato de deixar algún tempo de máis, pero sin que este tempo duplique o da propia intervención. Señor Rodríguez Martínez, polo Partido Popular. Ben, bo día aos compañeiros da corporación, tamén aos traballadores do Concello, traballadores da prensa e cidadanía que ou ben nos sigue aquí ou nos escoita a través das redes. En relación con este asunto, o Partido Popular ten un compromiso firme coa Senda 2030, así o demostrou xa cando tivo a responsabilidade de gobernar, participando moi activamente no proceso de elaboración destes ODS, con transparencia e participación de todos os sectores da sociedade civil. Como exemplo deste compromiso, o Goberno do PP en Madrid creou un grupo de alto nivel que permitiu, entre outras cousas, que na fase de elaboración da Xenda no ano 2013 España liderara unha das 11 consultas globais, ou había 11, e liderara tamén no ano 14 unha consulta regional para América Latina. Tamén que entre o ano 2013 e o ano 2014 España fose membro do Grupo
aberto para os ODS posteriormente no ano 15 tivese un papel relevante na Conferencia de Financiamento do Desenvolvemento. Ou mesmo que a nivel nacional se impulsaran os informes académicos, grupos de traballo de expertos, consultas coa Administración Xeral do Estado, as comunidades autónomas e o Consello de Cooperación para atopar un consenso entre todos os actores políticos. No ámbito local, este compromiso tamén se veu reflectido na etapa do Goberno Popular, pois impulsando, por exemplo, unha verdadeira estrategia de loita contra o cambio climático a nivel municipal ou adheríndose ao Pacto dos Alcaldes polo Clima, porque no Partido Popular creemos firmemente no protagonismo das cidades no cumprimento da Senda 2030. Sabemos que é necesario o traballo conxunto de todos e sabemos tamén que é un gran reto que non se pode abordar só con discursos ou declaracións. A coherencia entre o conxunto dos ODS é complexa e por eso require dunha orde de prioridades na consecución dos obxectivos. E por iso pensamos que a Coruña está a suspender nesta loita. Está a suspender porque mesmo esta declaración da FEM que hoxe imos apoiar pode considerarse incluso xa obsoleta, despois de que hai escasamente unha semana puidésemos ter coñecemento da declaración política do Foro Político de Alto Nivel sobre o desenvolvemento sostible da Asamblea Xeral das Nacións Unidas, que, aínda recoñecendo os esforzos realizados, o que si ven a exixir é unha imprescindible nova aceleración para adiantar a consecución destes ODS. Como teño dito, a nosa cidade non está á altura. Esta realidade non amaquilla a aprobación no pasado mandato dun protocolo de colaboración entre a Dirección General de Arquitectura, Vivienda e Suelo e o Concello da Coruña para a incorporación do Plan de Acción da Senda Urbana Española. A día de hoxe, isto continúa sen ningún tipo de contido, porque o fundamental das sendas urbanas é a implantación dos obxectivos e, por iso, é preciso asegurar unha senda urbana que este a traballar dende o compromiso con todos os sectores. Señor Martínez, efectivamente, para ser oposición hai que valer, e para ser goberno tamén. E por iso, pois é certo que nesta materia, como ben di o señor Laje, vostedes non inventaron a roda, pero si que a deixaron pinchada. Por qué? Porque ese protocolo, como se dixe, non tapa as miserias de 4 anos perdidos na loita no cumprimento destes obxectivos. Xa fixo un repaso pois a señora Martínez, pero en materia de inclusión, obxectivos 1 e 10, pois só 20 realoxos de familias do poboado chabolista da Conserveira da Celta en todo o Maldato. En materia de vivenda, obxectivo 11, únicamente 14 contratos de aluguer de vivendas municipais, ningunha soa vivenda municipal construída, o fracaso estrepitoso do plan de adquisición de vivendas, 6 compras das cales 5 tiveron que ser anuladas. En dependencia, obxectivo 3, 86.000 horas de atención a dependencias sen utilizar, que equivalen a 313 coruñeses e coruñesas sen atender. En mobilidade sostible, obxectivo 3, un carril bici a tramos, feitos en planificación, mal executado, sen diálogo, mal sinalizado. Certo que baixaron o billete do bus, pero está por ver se non terminará sendo máis caro. E, eso sí, o Segural logrou mover unha parada para o cal gastaron máis de 600.000 euros en estudos para non modificar ninguna soa liña. En medio ambiente, obxectivos 11, 12 e 13. Estes 4 anos recordaránse polo abandono e suciedade da cidade, que a seguimos a padecer á espera dun plan de choque. Medio mandato o pasamos en adxudicación e mantemento en empaques e sardíns, en servizo de recollida de basura, e o mesmo sen servizo de limpieza diaria, e da xestión dos residuos, mellor non falar. En definitiva, aquí imos apoiar esta adhesión, pero esta declaración non pode quedar nun brindis ao sol. Tan só os feitos traducidos en obxectivos, prioridades e medidas demostrarán se a nosa é unha cidade comprometida. Unha boa oportunidade poden ser os vindeiros orzamentos que deberían vir desagregados en función dos cumprimentos destes ODS. Sé que chegan, porque isto dos orzamentos, señor Laje, a min empeza a lembrarme xa aquela exquisita ironía de Eduardo Galeano no seu libro Fútbol a sol e sombra, no que facía unha crónica da historia do fútbol chea de lembranzas e de anécdotas e de humor e ironía. Esta exquisita ironía consistía en que comenzaba o capítulo dedicado ao Mundial de Chile de 1962 dicindo: fontes ben informadas de Miami informan da inminente caída do réxime de Castro, que é cuestión de horas. A exquisita ironía consistía en que comenzaba cada capítulo así, dende o Mundial de 1962 ata o Mundial de 2002. Pois ben, vostedes empeza a pasarlles un pouco o mesmo, non? Cada semana podería, se Galeano vivira e fora cronista municipal, decir aquelo de fontes ben informadas de María Pita anuncian da inminente negociación dos orzamentos do vindeiro ano, que é cuestión de horas. Sabemos que non van a tardar pois 40 anos, pero, por favor, vai sendo xa tempo. E concluo. As cidades teñen a capacidade de prover algo para cada un dos seus habitantes, só porque
e só cando son creadas por todos. Así o deixou dito Jane Jacobs. Fagámolo todos e fagámolo ben. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Goberno, señor Laje Toñas. Grazas, xa lle adianto que non vou a consumir o tempo. Agardo se son capaces de indultarme polos excesos anteriores. Penso que está case todo dito despois da declaración lida por parte da Presidencia da Corporación. Penso que cando vemos esta declaración e formulamos esta adhesión, se fala de establecer e de fortalecer políticas públicas que se sean capaces, desde logo, no traballo diario dos gobernos de afrontar políticas que sean integrales, na economía circular, a xenda urbana, as políticas de xénero, a inclusión e a loita contra a desigualdade, tamén o fomento da participación cidadá, a transparencia e o goberno aberto. Cando falamos de establecer políticas públicas, estamos a falar, en definitiva, tamén de ser capaces de adecuarnos, de ser quen de entender os fenómenos novos aos que estamos asistindo. Polo tanto, seguramente, cando abordamos estas políticas e falamos de obxectivos de desenvolvemento sostible ou se fala dunha axenda determinada, neste caso a Axenda 2030, o que se fan son consideracións de carácter global que serán unha realidade se son implementadas e se teñen os recursos necesarios e se teñen a vontade necesaria expresada a través dos representantes públicos e de quen ocupa as administracións. Neste caso, hai unha adhesión que non se pon en dúbida, digo, polas manifestacións feitas polos diferentes voceiros. Eu vexo que, aproveitan para facer un minuto de publicidade. Alégrame moito que lean a Eduardo Galeano. Parece unha lectura moi recomendable. Agardo que sigan por ese camiño. Desde logo, señor Martínez, como vexo que este tipo de debates, que ademais pedían que houbera un debate sobre isto, ainda que despois acaban falando, parece que querían convertir isto no pleno de outra cidade. Non sei por que vostede intenta falar aquí de outro alcalde e de outras accións. En calquera caso, estamos no pleno da Corporación da Coruña e pareceme un pouco inapropiado que ser quen de traer aquí este tipo de cuestións. E, desde logo, que non se inventou por parte da Federación Española de Municipios e Provincias a roda. É verdade que non. A Federación Española de Municipios e Provincias representa a todos os concellos e deputacións de España. Tuvemos a sorte de que fose presidida 2 veces polo alcalde desta cidade, por don Francisco Vázquez Vázquez, e agora temos tamén a outro alcalde galego que tamén a preside. Quédome con iso e quédome coa boa disposición e coa boa vontade dos grupos a ser quen de pasar da declaración e da expresión de vontade aos feitos. Reitero unha vez máis as miñas desculpas por ter excedido o tempo con anterioridade. Moitas grazas, señor Laje. Queda indultado e pasamos á aprobación da declaración. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade do Pleno. Asunto 7, señor secretario. Resolución da alegación presentada e aprobación definitiva da Ordenanza Municipal da Coruña de Igualdade na Diversidade. Moi ben, pois, tal e como se acordou na Comisión de Voceiros, haberá 2 quendas de 3 minutos cada unha delas, comenzando polo Grupo Mixto Ciudadanos. Señora Martínez. No, perdón, ten a palabra a señora Neira Fernández para expoñer o asunto en nome do Goberno e despois si abrimos esa doble quenda de 3 minutos. Desculpen. Gracias, señora alcaldesa. Pues efectivamente traemos hoy a pleno la aprobación definitiva del texto de la ordenanza de igualdad. Como ustedes bien recordarán, el pasado 6 de mayo de 2000, en el último pleno ordinario de la pasada corporación, se aprobó por unanimidad el texto de la ordenanza de igualdad, cuyo objeto era promover, tal y como se establece en la exposición de motivos, pues la igualdad en la diversidad y la eliminación de toda forma de discriminación y desigualdad que incide sobre las mujeres. Es un documento marco de carácter conceptual que trata, además, lógicamente, de
de ajustarse a la normativa estatal y autonómica en este ámbito. Conocerán ustedes el texto, se compone de 43 artículos y solamente en este periodo de alegaciones se presenta una alegación por parte de la Confederación Intersindical Galega, da CIGA, en la que se establece lo siguiente, que se inclúa a participación da representación sindical como membros de comisión de seguimiento e evaluación. Muy bien. Bueno, el artículo 43 de la ordenanza establece efectivamente como un órgano de la misma la constitución de lo que es la Comisión de Seguimiento y Evaluación de la Ordenanza. Existe un informe propuesta emitido por los servicios técnicos de la Concejalía de Bienestar Social, Igualdad y Participación, en la que se informa de manera desfavorable a esta alegación por los motivos siguientes. Estamos hablando, como he dicho anteriormente y como se establece en la exposición de motivos, de un documento marco. El artículo 43, que es donde se pretende efectuar esta modificación a través de la alegación que presenta el sindicato CIGA, alude a una composición básica de lo que viene a ser esta comisión, indicando que tiene que formar parte él o la responsable política de la Concejalía de Igualdad que en cada momento se establezca, los representantes políticos pues de todos los grupos municipales que en cada momento tengan representación en el Pleno, con idéntica proporcionalidad a la que se mantiene en el Pleno y además, pues la Secretaría General, la intervención y personal técnico municipal. Y en el apartado segundo, pues se establece la necesidad de que se apruebe un reglamento de organización de la comisión. Por lo tanto, la composición definitiva de lo que vendría a ser esta comisión se podría establecer en este reglamento y se considera que lo que es en el texto de la ordenanza es innecesario que se marque la presencia sindical. Presencia sindical que además está garantizada pues en otros órganos ya existentes como es el Consejo, o cuya presencia ha sido lógicamente clara, determinante y además es de obligado cumplimiento pues en la redacción de los planes de igualdad. Por ese motivo traemos hoy aquí el texto aprobación definitiva, texto idéntico que en la aprobación inicial. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Agora sí, señora Martínez Lema. Pois, visto o informe emitido que desestima esa alegación presentada para a aprobación final desta ordenanza, mostramos a nosa total conformidade. O compromiso de Ciudadanos coa igualdade é sempre firme. Así o temos demostrado na nosa acción política nas diferentes institucións. Gracias a Ciudadanos, hoxe os pais gozan de 3 semanas máis de permisos de paternidade, as nais autónomas teñen máis axudas e asinouse un pacto de Estado contra a violencia machista. Nos orzamentos xerais do Estado de 2018, ademais, logramos que todas as familias reciban unha axuda anual de uns 1.000 euros por cada fillo nunha escola infantil entre os 0 e os 3 anos. En Ciudadanos queremos, ademais, coa nosa lei contra a precariedade, corrixir a dualidade intolerable do noso mercado laboral, que hoxe é o máis precario de Europa, e asegurar contratos dignos e estables para poder formar unha familia con seguridade e solvencia. Nada prexudica máis as familias que a precariedade e a inestabilidade. Por iso, en Ciudadanos estamos convencidos de que a igualdade entre homes e mulleres lograrase dunha vez por todas con políticas útiles. Toda nova medida que veña a sumar, benvida sexa, como é o caso desta ordenanza. Ademais, desde Ciudadanos presentamos a proposta máis ambiciosa pola conciliación en España, a nosa Lei de Conciliación, Igualdade e Apoio ás Familias, entre as que se inclúen as seguintes medidas concretas: aumento e igualación dos permisos de paternidade e maternidade favorecendo e premiando a corresponsabilidade, plans de igualdade para todas as empresas de máis de 100 traballadores, rachar o teito de cristal na empresa sen impoñer, senón contando co compromiso das propias empresas e combater a brecha salarial con maior transparencia nas retribucións das empresas. A nosa loita pola igualdade ten 3 patas claras: igualdade efectiva e real entre homes e mulleres, que as mulleres non teñan que escoller entre ter unha familia ou ter unha carreira profesional, e acabar dunha vez por todas coa lacra da violencia machista. Desde Ciudadanos traballamos tamén por unha sociedade aberta que entenda e recoñeza o mérito das mulleres, non facelo
sería perder o 50% do talento da nosa sociedade e condenarnos ao fracaso. Non creemos que a imposición sexa efectiva neste tema, sobre todo porque se non existe un compromiso e unha vontade real por parte das empresas, de pouco servirán as medidas que adoptemos. Como sempre, en Ciudadanos apostamos por incentivar, non por impor. Os plans de igualdade, como esta ordenanza, con obxectivos concretos no tempo, son os mellores obxectivos. Ademais, neste caso concreto, consideramos que os poderes públicos deben ser os primeiros en dar exemplo e que é aí onde deberían centrarse en primeiro lugar os esforzos para asegurar unha presenza equilibrada entre mulleres e homes, algo que aínda non sucede. Desde Ciudadanos tivemos que exixir que o Congreso iniciara os seus trámites para a elaboración dun plan de igualdade que non existía. Por iso imos votar a favor deste asunto e, aínda que Ciudadanos non estaba aquí para a elaboración desa ordenanza, agradecemos, por suposto, a todos os grupos o traballo realizado. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, bo día a todos os membros da corporación, a xornalistas e os xornalistas aquí presentes, e o funcionariado que nos acompaña e, por suposto, as persoas que nos seguen desde o Salón de Plenos, mas tamén desde o streaming. Ben, vivimos unha situación insoportável de desigualdade real entre homes e mulleres que non se arranxa con medidas cosméticas, con posicionamentos puntuais nas efemérides ou con xestos exclusivamente simbólicos e valeiros de contido e compromiso. As administracións públicas temos unha responsabilidade que debe cumprirse, corrixir o que non funciona e incrementar as actuacións. E para mostra, un botón. A cidade da Coruña tocoulle no tan nomeado Pacto de Estado contra a Violencia Machista a incrível cantidade de 50.000 euros. 50.000 euros para unha cidade de 245.000 habitantes dá de investimento a incrível cifra de 20 céntimos por cabeza. Onte fixemos público un acordo co Partido Socialista para encarar o que é o vindeiro ano e tamén o que vai ser a nosa negociación nos orzamentos, no que incluíamos a subida do financiamento da Casa de Acollida e de Información á muller. Creemos que hai que ir máis aló do Pacto de Estado, máis aló das palabras e hai que chegar aos feitos e para nós, na negociación dos orzamentos de 2020, vai ser fundamental a loita contra a desigualdade, a loita contra a violencia machista. E non só é a violencia física ou psicolóxica, senón esa violencia, esa desigualdade estrutural que tamén se resume coa imaxe do iceberg e como se van construindo as relacións de poder na sociedade e por consecuencia nas parellas, nas familias, nos centros de traballo e nas institucións. Camiñamos desde síntomas invisíveis ou formas sutís como o micromachismo, pasando pola anulación, a linguaxe sexista, a invisibilización, a publicidade sexista, o control, o humor sexista, a culpabilización, a chantaxe emocional, o desprezo, a ignorancia, a desvalorización, e así imos transitando cara ás formas visíveis ou explícitas da desigualdade e a violencia machista, as ameazas, as discriminacións, os insultos, os abusos sexuais, as violacións, as agresións físicas e, finalmente, os asasinatos. Todas e cada unha das administracións temos a obriga de rematar con isto, de promover unha sociedade igual, unha sociedade realmente democrática, onde unha muller teña na realidade os mesmos dereitos que un home, onde unha parte da sociedade, a metade da poboación, non pode vivir con medo. Se a metade da poboación vive con medo, entón non estaremos vivindo en democracia. E por se alguén escoita este debate desde o Salón de Plenos e segue parecendo que non é preciso seguir falando de igualdade ou de feminismo ou se pensa que non é precisa esta ordenanza, van varios datos a seguir sobre a situación sociolaboral das mulleres en Galiza, porque fronte a unha visión estatalista da desigualdade hai que dar solucións aos lugares onde estamos actuando e hai que ter en conta os datos do noso propio contexto social, porque a fenda salarial en Galiza se sitúa no 21,5%, porque das 3.688 persoas que cobran en Galiza 10 veces máis que o salario ou 10 veces o salario mínimo interprofesional,
só 627 son mulleres e 3.061 son homes, porque o 37% das mulleres asalariadas acadaron ingresos inferiores ao salario mínimo interprofesional, porque o 85% das mulleres en Galiza traballan no sector servizos, porque o 21,9% das mulleres teñen xornadas parciais, mentre só o 5% dos homes teñen este tipo de xornada. Porque en 2018 se asinaron 500.000 contratos a nome de mulleres e deles o 94% foron de carácter temporal, porque o 48,6% dos contratos rexistrados a nome de mulleres duraron menos dun mes do ano 2018, porque a fenda das pensións en Galiza é do 36,6% e porque o 59% das persoas perceptoras da Risga son mulleres e o 94% das familias monoparentais perceptoras da Risga están encabezadas por mulleres. E deixo o resto da miña intervención para a segunda parte. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, señora Rei. Moi bo día a todas. Dende aquí enviamos tamén un cariñoso saúdo a todas as persoas que hoxe nos acompañan neste pleno e que sabemos que traballan no seu día a día pola defensa da igualdade. Así que moitísimas grazas por acompañarnos. Hoxe, para nós, é unha data sinalada. Creemos que estamos dando un paso moi significativo coa aprobación desta ordenanza, unha ordenanza que foi impulsada xa pola Marea Atlántica e que foi incluída tamén neste mandato cos acordos co Partido Socialista como unha das primeiras medidas a levar a cabo. Cuestión que hoxe xa se trae a este pleno e que, dende logo, tamén queremos poñer en valor deste goberno municipal. Pero é certo que para chegar aquí e para que existan estes avances hai que dar moitos pasos e, efectivamente, hai persoas que impulsan tamén para que eses pasos sexan efectivos. Eu hoxe aquí quero agradecer públicamente ás persoas que foron responsables destes avances. Acompáñanos Martín Leña, que foi exasesor da Concellería de Igualdade. Quero agradecerlle tanto a él como a Rocío Fraga todo o traballo, todo o esforzo, todo o cariño que puxeron para a aprobación desta ordenanza, porque sabemos que se deixaron a pel con isto, que se deixaron a pel na construción dunha cidade que sexa máis igualitaria, que sexa máis diversa, que sexa máis libre. Así que hoxe, dende aquí, Martín, Rocío, moitísimas grazas polo voso traballo. Ben, dicía inicialmente que hoxe é unha data significativa, que é importante, e cando afirmamos isto, dicímolo por unha razón, porque fundamentalmente o que estamos aprobando é que hoxe no noso Concello a igualdade pasa a ser un compromiso obrigatorio para todos os gobernos municipais que pasen por aquí, sexan da cor que sexan. E nós estamos convencidas que a igualdade debe de ter a máxima atención e o máximo recoñecemento por parte de todas as administracións públicas, porque unha sociedade que pretenda ser avanzada, dende logo, debe contemplar obrigatoriamente o feminismo. E nos as mulleres, cando falamos de avances, sabemos que ainda nos falta moito por avanzar. Somos nós as mulleres as que realizamos unha triple xornada, somos nós as mulleres as que cobramos menos que os homes, somos nós as mulleres as que volvemos pola noite con medo ás nosas casas, somos nós as mulleres as que somos asasinadas, somos nós as mulleres as que temos máis difícil acceder a altos cargos e a espazos reais de decisións. E, dende logo, cando falamos destas discriminacións, nos creemos que temos que facer dende unha perspectiva interseccional. As opresións non son iguais para todas, afectan con máis intensidade en función da raza, en función da idade, en función da diversidade funcional e, dende logo, creemos que só hai igualdade se se recoñecen as diferencias. Dicía tamén que hoxe se consolidan avances e quero nomear só 8 moi rapidamente, que se me acaba o tempo. Articulación de máis medidas contra a violencia machista, a elaboración dun plano de igualdade, o compromiso da igualdade na xestión do persoal municipal, o uso non sexista da linguaxe, o análise dentro das políticas municipais do impacto de xénero, a coeducación, a perspectiva de xénero na actividade deste Concello, o empoderamento das mulleres, a corresponsabilidade. Estos son 8 avances que foron impulsados xa no anterior mandato e que hoxe se consolidan na nosa cidade. Mais nada, grazas. Moitas grazas polo Partido Popular, señora Gutiérrez. Gracias.
En primer lugar, buenos días a todos los presentes en el Pleno y a todas las personas que nos siguen a través de las redes. Desde el Grupo Municipal Popular anunciamos nuestro voto favorable a esta ordenanza, como ya lo hicimos el pasado 6 de mayo. Así lo hicimos en este momento y lo volvemos a hacer porque es este un instrumento más del avance hacia un objetivo, que es la consecución real de la igualdad entre hombres y mujeres. Un reto al que todavía no hemos llegado como sociedad. A la vista están las cifras, pero también es verdad que no podemos negar que se han dado muchos pasos adelante en esta materia, desde todos los ámbitos. En algunos casos han sido más lentos de lo que nos gustaría, pero hemos ido derribando barreras. Esto es innegable. Prueba de ello lo tenemos, por ejemplo, en este salón, donde hay una mayoría de portavoces femeninas, solo por poner un ejemplo. Todo ello gracias a la lucha constante de muchas mujeres y otras personas de todos los colores, porque sí, muchos de estos logros han sido del Gobierno del PP en el poder, por más que a muchas personas de otra ideología les moleste reconocerlo. Por eso, lamentamos mucho que todavía haya mujeres que utilicen el no bonita no para descalificar a otras mujeres de otras formaciones. Ese no es el camino. Desde luego que no lo ha sido para todos los retos conseguidos. Solo con unidad y entendimiento se pueden derribar las barreras. Ahí están ejemplos como el Pacto de Estado contra la Violencia de Género, con 278 medidas y apoyada por casi todos los grupos, excepto Podemos. Un pacto en el que, sin duda, y teniendo en cuenta lo sucedido a lo largo de este año, debemos seguir avanzando para mejorar y dar mayor cobertura y seguridad a las víctimas. Y, sobre todo, debemos seguir trabajando en prevención y en educación. Las cifras en violencia de género en menores son cada vez más alarmantes. No podemos permitir que las nuevas generaciones mantengan viejos ideales que tanto nos ha costado superar. Por eso consideramos que esta ordenanza puede ayudar dentro de las competencias municipales en este camino. Ahora bien, siempre que la pongamos en marcha y seamos ágiles en elaborar un plan de igualdad, tal y como se recoge en ella, que es lo que permitirá desarrollar las medidas. Medidas y actuaciones que son verdaderamente necesarias. Más conciliación, más concienciación, más servicios, apoyo psicológico, asesoramiento, etcétera. Desde aquí, por tanto, apoyamos esta ordenanza a petición de que se ponga ya en marcha la elaboración de un plan que permita avanzar en estas acciones en pro de la igualdad. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez, polo Goberno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues en este primer turno de intervención, lógicamente, dar las gracias a los portavoces, a las portavozas, en este caso de los otros grupos municipales, por el apoyo y por lo que va a ser una aprobación unánime de esta ordenanza. Y, por supuesto, no quiero dejar pasar este primer turno de intervención para agradecer el trabajo que se efectuó por parte de los servicios técnicos municipales del área de igualdad, también por parte de la anterior concejala de Igualdad, por parte de Rocío Fraga, por parte de Martín Vázquez y por parte de los responsables en aquel momento de un servicio que me consta el trabajo y el compromiso que tuvieron con este texto. Por lo tanto, vaya aquí conste mi agradecimiento a todos ellos. Señora Gutiérrez, yo podría darle la razón seguramente en todo lo que es su intervención, pero también es verdad que cuando uno redacta una intervención como esta en el Pleno y siendo consciente de que seguramente todas y todos los concejales que formamos parte de esta corporación municipal de manera individual estamos de acuerdo con todas las medidas que van en contra de la violencia de género, de la desigualdad efectiva entre hombres y mujeres, también es verdad que todos pertenecemos a organizaciones políticas y que, lógicamente, cada una de nuestras organizaciones políticas tiene en su haber pues, toda una serie de trabajos que han dado lugar a la situación en la que nos encontramos actualmente. Yo soy poco de patrimonializar determinadas cuestiones, porque además creo que en este caso las organizaciones políticas sí han trabajado codo a codo con esos colectivos, con los colectivos feministas, que venían desde hace muchos años solicitando que el tema de la igualdad entre hombres y mujeres, y ya no le quiero contar el tema de la violencia de género, dejara de formar parte del ámbito de privado y se situara como una cuestión de Estado. Por lo tanto, también mi agradecimiento a quienes desde la lucha de la sociedad civil en muchas ocasiones van un paso adelante de quienes estamos sentados al frente de las administraciones públicas. No obstante, si hacemos uso de la memoria, podemos decir que no fue el Partido Popular, sino que fue el Partido Socialista el que elabora la primera ley integral contra la violencia de género, o
en ese corto espacio de tiempo en el que las fuerzas de la izquierda, el Gobierno socialista de Emilio Pérez Touriño, en la Xunta de Galicia, dio lugar a esa ley de igualdad entre hombres y mujeres, esa ley autonómica, que en este caso, junto con las leyes estatales, son el marco en el que se ampara este texto de la ordenanza. Y, por supuesto, no soy yo quien le diga a ninguna mujer representante de otro partido político lo que tiene que decir, ni desde luego quien denosta a otras mujeres por pertenecer a otras organizaciones políticas. Pero sí echo de menos en algunas ocasiones esa libertad de pensamiento que es tan propia de la izquierda, esa poca disciplina que en muchas ocasiones tenemos las organizaciones de la izquierda. Porque cuando los hombres de su partido, a lo largo de la historia han hecho manifestaciones públicas que a cualquiera como mujer, con independencia de las siglas políticas, sindicales, de cualquier lugar en el que milite, nos pueden denigrar. No ha habido nunca una voz pública de ninguna mujer del Partido Popular, bueno, pues afeándole la conducta al alcalde de Valladolid cuando hace años hablaba de las 3 P's, que no voy a repetir porque ya constan en algún acta en este ayuntamiento y tampoco se le tiene que dar publicidad. O tampoco he echado de menos también, para irnos a lo más reciente, a ninguna representante pública del Partido Popular, bueno, pues afeando la conducta del alcalde de Madrid, que si bien es verdad que le afeó la conducta a su socio necesario, el señor Ortega Smith, al final, a lo largo de esa conversación, bueno, pues acaba aludiendo a las cuestiones de género, al lenguaje de género, a la política de género en la que él tampoco se encuentra de acuerdo. Y mal que nos pese, es absolutamente necesaria mientras existan esas cifras a las que aludía la señora Beira y que están ahí al alcance de todos, mientras las que mueran sean mujeres, mientras las que se encuentren en una situación de desigualdad salarial, que al final es el paso hacia la libertad, sean mujeres. Y mientras no sea más difícil llegar seguramente, bueno, pues a la misma situación en la que se encuentran los hombres en esta sociedad. Por lo tanto, si hacemos un repaso de lo que es la historia política pública de cada una de nuestras organizaciones, seguramente el resultado no sea el mismo. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Segunda e última quenda de 3 minutos, señora Martínez. Simplemente reforzar o noso compromiso coa igualdade e aludir tamén a esas tremendas cifras das que fixo mención a señora Avia Beira, que son unha plena mostra da total desigualdade que todavía vivimos e que queda moito aínda por romper ese teito de cristal, e tamén, bueno, pois que cando se di que non hai brecha salarial, pois remitirme ás cifras dadas pola señora Avia Beira, agradecer unha vez máis o ter feito esta ordenanza, que é un motivo máis, unha suma máis para seguir loitando. Moitas grazas polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Ben, pois a min gustaríame seguir afondando no coñecemento e en que reflexionemos sobre o contexto onde actúa ou onde pretende actuar esta ordenanza, porque a ordenanza efectivamente de igualdade está moi ben, pero hai que construir cidade pensando nas mulleres, e iso implica maior esforzo en accesibilidade, non só porque somos as que en maior medida tiramos dos carros dos bebés ou das cadeiras de rodas, senón tamén un transporte público pensado para nós, tamén porque ten que haber maiores e mellores servizos de canguraxe, unha dotación axeitada, como dixen ao comezo, para o Centro de Atención e Información ás Mulleres, tamén, evidentemente, investimentos en educación en igualdade, tamén unhas condicións dignas, con salarios dignos nas empresas que traballan para o Concello, cuxos cadros de persoal están conformados na súa meirande parte por mulleres. Imos pensar quen limpa as instalacións municipais, imos pensar quen atende nos centros cívicos, quen atende, por exemplo, nos museos científicos, imos pensar quen atende nas bibliotecas municipais na parte que é elevada por unha empresa. Son mulleres na súa meirande parte e temos que garantir tamén unhas condicións dignas para estas mulleres. Valoramos efectivamente, positivamente, esta ordenanza, pero para mellorar en todos estes
En todos estes ámbitos sinalados, para nós é fundamental que o Concello da Coruña afortale e lexitime o movemento feminista tamén na nosa cidade, especialmente aquel autocentrado. E digo de autocentrado porque efectivamente hai que coñecer a realidade e o ámbito no que se traballa. E vou referirme a unha frase que dixo a alcaldesa sobre as mulleres asasinadas en Valga. As mulleres asasinadas en Valga, grazas á lei aprobada en 2007 de prevención e tratamento integral contra a violencia machista, as 3 mulleres, grazas a esa lei, son contabilizadas ou deberan ser contabilizadas en Galiza como vítimas da violencia machista, porque o que sinala esa lei, sendo absolutamente pioneira en todo o Estado, é que vítimas de violencia machista son todas aquelas que teñen algún lazo de relación co home ou co asasino. Polo tanto, tanto a exsogra como a excuñada son tamén vítimas oficiais en Galiza. Falo do movemento autocentrado porque isto hai que telo en conta, esta legislación específica que temos no noso país e que, como digo, é pioneira, pero tamén porque o movemento feminista no noso país sempre foi pioneiro. Antes de que Rosa Luxemburgo falase de cadeas, xa Rosalía de Castro, pois uns cantos anos antes, falaba en líderes das cadeas que apreixan as mulleres. Podemos pensar que antes do 8 de marzo destes anos, que en Galiza foi absolutamente históricas e masivas as movilizacións, hai 101 anos, en 1918, había auténticas revoltas femininas, revoltas de mulleres, contra a subida dos prezos dos alimentos de primeira necesidade. Por lo tanto, o movemento feminista en Galiza sempre foi líder, sempre foi pioneiro e así se manifesta tamén nesa lei de 2007 que, desde logo, haberá que mellorar, haberá que afondar no seu cumprimento e, por suposto, exixirlle á Xunta de Galiza que a cumpra. Valoramos positivamente a aprobación desta ordenanza. Imos, como non pode ser de outra maneira, votar a favor, pero tamén pedimos que se conte co movemento sindical nesa comisión de seguimento da ordenanza, porque, como digo, hai que ter en conta os máximos axentes posíveis para facer o control e o seguimento desta ordenanza. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señora Cameán. Sí, ben, dicíamos anteriormente que queríamos falar aquí da Coruña, pero queda máis que claro que efectivamente falamos da Coruña cando nos interesa e cando non nos interesa parece que o deixamos pasar, non? Eu hoxe, como dicía inicialmente, creo que dende a Marea Atlántica estamos de celebración, celebramos que esta ordenanza hoxe pase a ser unha realidade na nosa cidade e, polo tanto, tampouco vamos a entrar en confrontación co resto dos grupos políticos. Sí que é certo que, ademais, xa se deron os datos máis relevantes sobre os fondos económicos do Pacto de Violencia Machista, unha cuantía claramente insuficiente e, ademais, bastante vergoñenta, non? E tempo teremos xa para falar das consecuencias dos pactos andaluza e como van a ter tamén consecuencias moi graves para nós, para as mulleres. Continuando coa reflexión en torno á igualdade e xa máis no concreto aquí na nosa cidade, facendo unha radiografía cal é a situación das mulleres, temos os seguintes datos. Efectivamente, dos máis de 180.000 contratos a tempo parcial que se registraron no 2018, foron 112.000 para mulleres, é dicir, máis dun 60%. Se nos imos ás pensións, o importe medio que cobran as mulleres pensionistas na nosa cidade é de 900 euros, fronte aos 1.300 euros que cobran os homes. O número de persoas que é beneficiaria de risgas é maior no caso das mulleres que no caso dos homes. No ano 2018, o 70% das persoas que foron solicitantes dunhas axudas de emerxencia social foron mulleres. O 73%
das persoas que son usuarias do Servicio de Axuda no Fogar son mulleres. A renda media das mulleres que son beneficiarias deste servizo, do Servicio de Axuda no Fogar, pois tamén é inferior á media de renda dos homes que son usuarios deste servicio, e a taxa de risco de pobreza para as mulleres é 2 puntos máis elevados. É evidente que os datos non minten, é evidente que tamén aquí na nosa cidade a pobreza ten un rostro, a pobreza ten rostro de muller, e dende logo o que deberíamos reflexionar tamén é por qué. Por que acontece isto? Por que hai máis mulleres que acuden a solicitar máis prestacións para poder ter cubertas as súas necesidades básicas para a vida? Por que acontece aquí tamén na nosa cidade que haxa máis mulleres que teñen traballos máis precarios? Por que acontece tamén que aquí na nosa cidade exista esa profunda fenda entre as pensións das mulleres e as pensións dos homes? Dende logo, é importante pensar no porqué, sobre todo para atopar as solucións que non podemos agardar. E compre tamén reflexionar sobre o impacto que tiveron as políticas neoliberais. Compre tamén lembrar os recortes que houbo no gasto social, porque é evidente que somos as mulleres as que rematamos padecendo o custe deses recortes no gasto social. Eu remato xa, as políticas públicas de igualdade creemos que son a solución a parte destes problemas. Creemos que, ademais, proporcionan o mesmo nivel de vida para todas as persoas, independentemente do seu sexo. Por eso, creo que hoxe damos un gran paso, creo que hoxe é un avance para todas as mulleres que nos consideramos feministas e para todas as persoas que creen directamente na igualdade. Así que rachemos coas desigualdades e esperemos que esta ordenanza sexa útil para a veciñanza. Grazas. Moitas grazas polo Partido Popular, señora Gutiérrez. Gracias. Bueno, en materia de igualdad nosotros no vamos a admitir ninguna lección y no lo vamos a hacer porque, desgraciadamente, en todos los grupos políticos aparecen comentarios desafortunados. Y, señora Neira, reconozco que lo que usted me trataba de explicar puede ser así, pero tampoco tenemos que olvidar pues, los mensajes del PSOE del representante de La Laguna sobre lo que haría con una empleada enchufada. Ni a usted afear a su vicepresidenta cuando utilizó el no bonita no, o como usted misma puede recordar, porque estaba en la corporación, cuando el señor Ferreiro se reía de la gracia machista en un tuit de Rosa saliendo de una tarta. ¿Qué dijo usted en este momento? Nada. Entonces, bueno, lo único que queremos trasladar es que no admitimos esto porque esto no es una lucha de quién hizo qué en cada momento. De alguna manera, nuestro objetivo debe ser común, yo creo que es común, y lo que tenemos que hacer es aplicar todas aquellas cuestiones en las que estemos de acuerdo. Y solo voy a recordar una cosa, que es recordar todo lo que, además del Pacto de Estado contra la Violencia de Género, ha hecho el Gobierno del PP. Ampliando el permiso de paternidad de 2 a 4 semanas, un Gobierno del PP que puso en marcha el Plan Integral contra la Trata de Mujeres y Niños, que, por desgracia, es un problema que afecta a todos los países. En materia laboral, el Gobierno del PP es el que puso en marcha el complemento en función de hijos en la pensión contributiva para mujeres. Esto entró en vigor en el 2016, respondiendo así a una situación de injusticia, ya que en muchas de ellas cogieron excedencias por cuidados de hijos, los que les llevó a una cotización inferior y más corta. Y lo que son sus medidas en materia laboral, que permitió que desde 2012 a su salida en 2018 se redujeran en 4 puntos la brecha salarial por debajo de la media europea. Y durante el mandato del PP en el Estado se impulsó el emprendimiento femenino, de modo que 2 de cada 3 emprendedores fueran mujeres. En el ámbito autonómico, la igualdad ha sido uno de los ejes prioritarios, para los que, como saben, hay una secretaría específica dedicada exclusivamente a este tema. Así, hay en marcha un plan gallego de conciliación y corresponsabilidad del 18 al 21 a favor de la igualdad entre mujeres y hombres que logran la conciliación corresponsable. Y planes de actuación en centros educativos, porque sin una educación igualitaria no se puede avanzar. En materia de violencia de género, además de las ayudas a las víctimas de violencia, que se incluyen en el pacto con más de 5 millones para este año, está el programa de atención psicológica. Por tanto, creemos que, más que dar lecciones en esta materia, lo que debemos es sumar las fuerzas en aquello que nos une y que en este tema es mucho, aunque se esfuercen en vender otra cosa.
Para eso que nos une, entendemos que lo importante es hacer por nuestra parte, aunque otros consideren que lo importante es decir y salir en la foto. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Señora Neira, para pechar a quenda. Gracias, señora alcaldesa. Para comenzar por el final, señora Gutiérrez, yo no me caracterizo precisamente por estar callada y acatar siempre aquellas cuestiones en las que entran en clara contradicción con lo que es mi conciencia. Y esto es una cuestión de conciencia. No voy a entrar en el relatorio de cuestiones que usted hace, porque no merece la pena en esta ocasión, pero sabemos perfectamente lo que pensamos y cómo hemos actuado cada uno a lo largo de los tiempos. Y para entrar en el ámbito local, que sirva este último cierre en esta aprobación definitiva de la Ordenanza de Igualdad, decirles tanto a la señora Beira como a la señora Cameán, como a la señora Martínez Lema y a la señora Gutiérrez, que lógicamente el compromiso de este Gobierno municipal con las políticas de igualdad y de lucha contra la violencia de género y contra las desigualdades será clara. En esos presupuestos que esperemos que se apoyen va a haber un mayor compromiso presupuestario con políticas que vienen siendo reclamadas desde hace tiempo, con los puntos violeta, con los espacios del miedo. Y efectivamente tenía razón la señora Cameán cuando comenta que lógicamente existe una brecha entre mujeres y hombres cuando hablamos sobre todo de los sectores o de los grupos de población más desfavorecidos. En este momento, los servicios sociales municipales, dentro de sus escasos recursos para afrontar la ingente cantidad de trabajo que tienen, cada vez mayor y con mayores caras de problemáticas muy complejas, se están haciendo en este momento un mapa por calles, por zonas, para saber exactamente cómo se está tratando y qué tipo de población estamos teniendo cuando se acude a los servicios sociales municipales, donde hay mayores, donde hay mujeres solas, qué personas son las que piden la renta social municipal, de qué tipo de perfiles estamos hablando cuando hablamos de Risga, de qué tipo de perfiles estamos hablando cuando hablamos de cuidadores o de cuidadoras, fundamentalmente cuidadoras, quién utiliza determinados servicios, porque es fundamental ese diagnóstico para empezar a hablar, de dar una respuesta eficaz con los medios de los que se tienen. También trataremos de reforzar en la medida de nuestras posibilidades, sabiendo que es un tema fundamentalmente de personal y de poca capacidad de respuesta en el CIM y en la CAM. Nosotros también le pedimos a ustedes que insten a la Xunta de Galicia, porque ya se lo pedimos también nosotros de manera directa, para que el COF pueda ser reforzado con ese ginecólogo. Y desde luego también vamos a poner en marcha el cuarto plan de igualdad, teniendo en cuenta que el tercero ha finalizado ya su vigencia. También quiero recordar efectivamente que la sociedad está cambiando, aunque no al ritmo que todos quisiéramos, y que ya son mayor número de mujeres las que ocupan en este momento las direcciones de área, teniendo en cuenta además que tenemos una alcaldesa mujer, que somos, mayoría en portavocía, cuando a mi compañero, el señor Lajotuñas, son ustedes mayoría y, por lo tanto, la situación ha cambiado. Y mi último segundo de intervención, que sirva en recuerdo de una mujer que ha sido un referente para todas nosotras. Y cuando hablo de todas, hablo de las militantes socialistas. Una mujer brava que le tocó lidiar con la vida en un momento muy complicado y que seguramente nos enseñó a muchas de nosotras cuando tocábamos las puertas de una agrupación para empezar a militar hace muchos años, nos enseñó lo que era la lucha por la justicia y la lucha por la igualdad de las mujeres, y esa es Pilar Baliño. Por lo tanto, sirva también este homenaje para ella en nuestro nombre. Moitas grazas, señora Neira. Pasamos xa, polo tanto, á votación da ordenanza. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas, porque queda aprobado por unanimidade.
Parte non resolutiva do Pleno, control de seguimento da xestión. Señor secretario. Sí, toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 10.801 de 1 de agosto de 2019 a número 12.600 de 24 de setembro de 2019 e dos decretos da Alcaldía desde o número 4.801 de 14 de agosto de 2019 ata o número 5.400 de 19 de setembro de 2019. Mocións, en primeiro lugar, do Grupo Municipal de Cidadáns, Partido pola Cidadanía, moción para a garantía da seguridade e convivencia cidadá fronte a ocupación ilegal de vivendas. Ben, neste punto e antes de comenzar a moción, consta nesta presidencia a solicitude dun receso breve debido a que se presentaron diversas enmendas mesmo xa iniciado o pleno. Para poder dinamizar o debate das mocións é preferible facer unha parada curta, se lles parece os respectivos grupos, de non máis de 15 minutos para que falen das mocións presentadas e retomamos o debate. Son as 12:47 minutos a unha. Bueno, se aproveitan para falar de todas, moito mellor. 15 minutos chégalles. Se ven a necesidade de ampliar, ampliamos 5 minutos máis e con eso conseguimos dinamizar o debate posterior. Moitas grazas.
Retomamos a sesión coas mocións presentadas polos distintos grupos, as cales se teñen presentado diferentes enmendas que na quenda correspondente do resto dos grupos as poderán expoñer. A primeira é a moción para a garantía da seguridade e convivencia cidadá fronte á ocupación ilegal de vivendas presentada polo Grupo Municipal Ciudadanos. Señora Martínez. Bueno, neste caso, nesta primeira moción, houve dúas enmendas, unha do PP e unha do PSOE, pero, bueno, entre todos nos puxemos de acordo xa para os acordos, valga a redundancia, que pasarei a ler despois o que sí aproveitaría para pedir, por favor, que xa que fixemos un acordo entre todos nós para que as mocións estuvesen a tempo o luns antes da 1:30, pois que tamén as enmendas poidesen ter un pouquiño máis de axilidade para non atoparnos, bueno, nesta circunstancia así de última hora, que, bueno, tendo as mocións, en este caso esta moción estaba presentada o luns, pois, bueno, pois iso, aí queda, que por favor que o teñamos en conta para próximos plenos. Entonces paso a contar a exposición dos motivos desta moción. Los delitos de ocupación de edificios y viviendas han experimentado un crecimiento durante los últimos años en nuestra ciudad, bien los que utilizan el inmueble ocupado como base de operaciones para actividades criminales, como es el caso del tráfico de drogas, o bien ocupando viejos inmuebles aunque no tengan ni agua corriente ni otros servicios, produciendo graves molestias al resto de vecinos como olores, ruidos, enfrentamientos, gritos, fiestas y demás comportamientos incívicos. Este crecimiento en los casos de ocupaciones ilegales tiene su origen, por un lado, en una carencia de instrumentos legales que permitan reaccionar frente a las mismas una vez constatadas y promover un desalojo efectivo de los inmuebles en un plazo de breve tiempo, y por otro, en una escasez de medios humanos y materiales para poder llevar a cabo la detección de estas ocupaciones y ejecutar las correspondientes órdenes de desalojo. La falta de respuesta por parte de los poderes públicos está generando una sensación creciente tanto de desprotección para los legítimos propietarios de las viviendas ocupadas como para los vecinos que tienen que enfrentarse a este tipo de situaciones sin que se haga nada al respecto, así como de impunidad de aquellos que realizan este tipo de actividades delictivas e incívicas. Bueno, es evidente que tenemos un problema grave en esta ciudad y que ha aumentado últimamente. Entonces, por eso, bueno, paso a exponer los acuerdos de esta moción consensuados con el Partido Popular y con el PSOE. Entonces, los acuerdos serían: dado o aumento dos delitos contra o patrimonio e o deterioro da convivencia motivados polas ocupacións ilegais, o Concello porá en marcha un plan de protección da convivencia e seguridade veciñal que será elaborado pola Comisión de Seguridade do Concello con representación de todos os grupos políticos. O Plan de Protección de Convivencia e de Seguridade Veciñal terá que elaborarse antes de que finalice o primeiro semestre do ano 2020 e terá en conta a opinión dos profesionais do Concello e de expertos en materia de seguidores. O punto 3, instar ao Goberno Municipal e a Delegación do Goberno a reforzar as actuacións para garantir a seguridade e a convivencia cidadás fronte ás ocupacións ilegais de vivendas ante a alarma social existente na cidade pola presenza de grupos de delincuencia organizada que detectan pisos baleiros e os ocupan ilegalmente. O 4, estudiar dentro do plan a elaboración dun informe de vivendas ocupadas cuantitativo e cualificativo onde se indique o tipo de ocupación, diferenciando as ocupacións delictivas e das persoas que realizan por razóns de necesidade. Todo iso respetando a normativa sobre protección de datos. O punto 5, instar ao Goberno Municipal a adoptar as medidas necesarias para o cumprimento da coñecida como Lei de Desahucio Exprés ante os casos de ocupación por precariedade ou necesidade en materia de servicios sociais e acceso á vivenda, ben sexa desde unha oficina da defensa dos dereitos dos veciños afectados pola ocupación ou redactando unha posible ordenanza que garanta a convivencia e seguridade cidadá en calquera barrio da cidade. E o punto 6, demandar do Estado o incremento da plantilla correspondiente á Policía Nacional para reforzar a seguridade na nosa cidade. Moi ben, moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Ben, pois desde o Bloque Nacionalista Galego anunciamos que non estamos a favor deste tipo de mocións que ao final o que contribúen
e aí non nos van a topar e a crear unha alarma social sobre cuestións que evidentemente poden acontecer na nosa cidade, non as negamos, non somos negacionistas destes feitos, haberá ocupacións ilegais na nosa cidade, pero desde logo non é unha cuestión que xere unha alarma social, non creemos que haxa que traer a pleno este tipo de cuestións incendiando determinados discursos cando, ademais, evidentemente, cada organización política ten as súas prioridades. Entendemos que desde o Grupo Municipal de Ciudadanos se trae este tipo de mocións, pero a nós realmente o que nos interesa e no que creemos que se ten que centrar o Goberno Municipal e esta corporación é realmente a facer efectivo o dereito a unha vivenda digna na nosa cidade. Iso sí que afecta a maioría social da nosa cidade e, desde logo, creemos que esa ten que ser a prioridade deste mandato, así o deixamos constar no acordo de investidura, no acordo de mandato que asinamos co Partido Socialista. Creemos que é fundamental traballar nunha bolsa de aluguer municipal, creemos que é fundamental traballar na rehabilitación, creemos que é fundamental traballar na accesibilidade dos edificios. Creemos que o que sí que é verdadeiramente un problema social é que hai hoxe en día xente encerrada nas súas casas como un auténtico cárcere porque non pode sair, porque non ten medidas de accesibilidade, e o problema de convivencia neses edificios é que realmente hai xente encerrada na súa casa e hai outras persoas nas comunidades de veciños, por exemplo, que non queren instalar medidas que favorezan a accesibilidade, por exemplo, que nos propoñemos, e así anunciamos onte, que exista para este tipo de casos un servizo municipal de mediación, e pelexaremos porque isto vaia co seu financiamento no orzamento de 2020. Creemos que ese sí que é un verdadeiro problema social, que pode ser máis invisível, que pode non ter os altavoces que ten pero que realmente é un problema que está pasando todos os días na nosa cidade e que compre abordar, e para nós ese é a verdadeira prioridade, nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, hola, bos días a todas e a todos. Eu quero felicitar esta moción de Ciudadanos porque realmente descubre o que é a súa ideoloxía, non? Despois de moitas intervencións nas que se adscribe aos postulados do Partido Socialista ou incluso do Bloque Nacionalista Galego, pois vemos realmente cales son as súas prioridades, e me parece moi ben que queden de manifesto, non? É unha moción que nos imos votar en contra porque entendemos que mestura churras con merinas, mestura realmente o que é unha necesidade de emerxencia social do dereito a vivenda con outro tipo de accións que poden ter un carácter delictivo, pero que dende logo non conforman un contexto nin hai unha relación causal entre unha e a outra, e creemos que é un xeito bastante preocupante de criminalizar unha situación de pobreza que é o que realmente debería preocuparlle aos representantes públicos, incluído Ciudadanos, non? Se Ciudadanos utiliza a Constitución española como ladrillo para petarle na cabeza aos demais cando se trata de cuestións territoriais, creo que tamén debería esgrimir a Constitución española para garantir o dereito a vivenda, que non só está recollido na Constitución española, senón tamén na Declaración dos Dereitos Humanos, non? Ante as situacións de desigualdade e de pobreza extrema que se poden dar en moitos deses contextos de ocupacións de vivendas, Ciudadanos reacciona enviando a policía, non? Enviando unha estrategia dende o noso punto represiva que o que fai é se cadra a acentuar pois esa exclusión social que debería preocuparnos a todas, non? Ante a pobreza, represión, de a represión, exclusión social. Algúns datos, os alugueres se encareceron ou ocupan un 16% máis da renda da que dispoñen as familias na última década. Os desafiuzamentos hipotecarios baixaron, pero subiron os relacionados con alugueres, e incrementáronse tamén as persoas sen fogar, que ademais teñen unha casuística moi particular. Son persoas sen fogar que non teñen unha trayectoria de estar sen fogar, senón que moitas veces responden a circunstancias puntuais. Son xente, en moitos casos, menores de 25 anos e en moitos casos mulleres, non? Ante iso, nos non reaccionamos con policía.
Nos reaccionamos de outra maneira, reaccionamos con programas sociais, e aí está a renda social municipal, aí están as axudas de emerxencia social, o no ano pasado foron máis de 2.400, prácticamente un tercio delas corresponden con axudas para a vivenda, se reacciona co programa A Flote para diminuir desafiuzamentos e realmente dar unha alternativa habitacional, se responde co programa Housing First, que ofrece unha vivenda e un acompañamento socioeducativo a persoas en tentos, reacciona tamén abrindo o Centro Aveiro, que o ano pasado atendeu a máis de 250 persoas, se reacciona con convenios coas empresas eléctricas para evitar os cortes de luz en época estacional, e esa, para nós, é a nosa perspectiva ante a carencia habitacional e a carencia de vivenda, responder con programas públicos e políticas públicas de benestar social e de vivenda. Nos entendemos que unha maior desigualdade conduce a unha maior inseguridade e viceversa, e unhas maiores políticas de igualdade que, insisto, para nós deben ser a prioridade, conducen a unha maior sensación de, xa non só de seguridade, senón de dignidade para as persoas que viven na nosa xeografía. Non nos parece axeitada esta moción e votaremos en contra. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. Bos días a todos. Debatimos hoxe unha moción sobre un tema que preocupa e cada vez máis, pese a que na nosa cidade non presenta os índices de problemática que se están a vivir en outras urbes. Dito isto, non podemos baixar a garda e esperar que se produzcan casos máis alarmantes para tomar medidas. Véase sin ir máis lonxe o ocurrido estes días na rúa José Valdomir, no Agra do Orzán, cos ocupas dun edificio que levan ocupando máis de 3 anos. Detrás de cada ocupación ilegal dunha vivenda ou dun edificio hai un ou varios propietarios afectados que ven como dereito para dispoñer da súa propiedade con liberdade vese coartada por estas accións. Señora García, nós distinguimos dous tipos de ocupación. As que se producen dunha forma delictuosa e que son o foco de conflitos que van desde poñer en peligro a integridade física das persoas, incendios, pelexias, suciedade, ata o tráfico de drogas, distorsionando a convivencia entre os veciños, nin que decir ten as desfeitas vandálicas que se producen no mobiliario ou na propia estrutura do edificio. E por outra banda, claro, temos as ocupacións que podemos chamar por necesidade ou precariedade. Persoas que ven abocadas a tomar esta decisión a non dispoñer dos medios ou das axudas necesarias para poder acceder a unha vivenda digna. Dúas caras dunha moneda, e moi distintas, que deben ter un tratamento distinto por parte das administracións, que deben ir en paralelo e de xeito complementario á vía xudicial que abra cada perxudicado. Porque hai que lembrar que existe unha lei que saiu aí antes sin o apoio do PSOE, onde se colocaron os mimbres precisos para poñer fin á ocupación ilegal de inmobles en determinados supostos de propiedade. Segundo esta lei, márcase un procedimento para que nun prazo máximo de 20 días sexa o tribunal correspondente quen ordee, mediante auto, a inmediata entrega da posesión da vivenda ou edificio, cando así se justifique. Pero esta resposta judicial debe estar acompañada con medidas, en moitos casos, necesarios para asegurar a convivencia nos barrios. Como dixemos, no caso de ocupación delictiva, danse casos de inseguridade cidadá, de hixiene en edificios, que van máis aló da pura medida judicial que deba ser tomada. En canto á ocupación por necesidade que debe preocuparnos, a lei contempla a comunicación aos servicios sociais públicos competentes en materia de política social, para que adoten as medidas necesarias en caso de producirse o desafiuzamento dunha persona ou familia en situación de vulnerabilidade. O Goberno municipal tamén debe poñer todos os seus medios para axudar as persoas que o pasan mal, para poñer vivendas a disposición daqueles que non teñen recursos, e debe ser firme na loita contra a ocupación. Espero que sexa sin titubeos, porque o seu socio de goberno, señores do PSOE, que foi goberno hai nada, mirou para outro lado nas actuacións de todos coñecidos nesta cidade. Neste senso, quero destacar que as políticas tan insistentemente chamadas progresistas, lexos de mellorar a situación dos veciños e veciñas nestes últimos anos, realizan unha política de vivenda absolutamente inexistente, cun balance na nosa cidade que, no mellor dos casos, pódese tildar de inexistente. Señora García, este Concello non foi quen de ampliar o parque de vivendas sociais no seu mandato, non se adheriron ao plan de vivendas baleiras da Xunta de Galicia, e lembrar aquí que o único proxecto que se puxo en marcha foi as 40 vivendas que está ejecutando no ofimático a Xunta de Galicia.
Esta falla en materia de vivenda vese agravada por a parálisis a que se someteu a cidade nestes 4 anos. A falta de promoción de vivenda nova e as continuas trabas na rehabilitación situaran a nosa cidade cos precios máis altos en venda e alquiler, o que dificulta claramente o acceso a vivenda a moitas familias. Por tanto, é urxente traballar en dúas direccións: na mellora da convivencia nas rúas da nosa cidade, con máis vigilancia que exerza como elemento disuasor para os posibles ocupas, e nun servicio de asesoramento para as persoas afectadas por esta situación, que lles faga de guía sobre os trámites que teñen a súa disposición no caso de que se vexan ante tal problema, además de reforzar o seguimento dos servicios sociais naqueles casos de especial vulnerabilidade que se poden ver na necesidade de ocupar unha vivenda por falla de alternativa. Votaremos, por tanto, e apoiaremos esta moción presentada por o Grupo de Ciudadanos e suscribimos tamén o que dixo a súa voceira en canto á presentación das emendas. Moitas grazas, señor Deus, polo Goberno, señor Laje Tuñas. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, agradecer a propoñente, a voceira do Grupo de Ciudadanos, a súa disposición a que poidéramos chegar a un acordo que fructificou. A razón fundamental pola cal presentamos dentro do noso grupo unha emenda integral, pois non era ni máis ni menos que se comenzara non a casa polo tellado, senón polos cimientos. Primeiro, trátase de elaborar un plan e despois de ver as medidas que hai que implementar. Polo tanto, nos entendemos que ao longo do primeiro semestre de 2020 e no seo da Comisión de Seguridade do Concello, tendo en conta a opinión dos profesionais que hai no Concello e, por que non, reclamando tamén a comparecencia de expertos en materia de seguridade, se poidan elaborar as medidas que contemple ese plan. Que todo ten un tempo, o que non se pode é poñer as medidas antes de facer a diagnose e de ver cal é o camiño axeitado. Vaya por diante algo que eu creo que é fundamental. E eu coincido con algunha das cousas que expuxo a señora Beira como voceiro do BNG. Coruña é unha das cidades, é unha das 13 cidades, concretamente, capitais de provincia máis seguras de toda España. Por lo tanto, non se pode estar xerando coa opinión ou ca boa intención pois elementos de dúbida en torno á seguridade do conxunto da nosa cidade. A Coruña é unha cidade segura, pero iso non quita que sexamos conscientes, que sexamos coñecedores e que sexamos sensibles ás situacións que se están producindo. O que non podemos é mirar cara ao outro lado, ter unha actitude, en fin, pois non vamos a utilizar calificativos que ninguén se sinta violentado, pero en calquera caso a responsabilidade, e máis a responsabilidade dun partido que goberna en España e que ten responsabilidades de goberno dende que se recuperou a democracia, é pensar no conxunto da cidadanía, non ter posicións extremas que en ningún caso responden ao desexo da maioría da poboación. E unha realidade que eu creo que é incontestable, a defensa da propiedade privada. A defensa da propiedade privada que consagra a Constitución española. Esa Constitución que non sei se é utilizada como ladrillo ou non, pero desde logo unha Constitución que impulsou e que foi posible, creo que de todos os partidos que existen na actualidade, só sigue vixente o que ten 140 anos de historia, que é o Partido Socialista. Esa Constitución a que tanto se apela para falar do dereito á vivenda, pois esa é a mesma Constitución que se impulsou nun momento determinado, a pesar de que había algúns que consideraban que había que acabar ca transición e cos beneficios da transición e co que se fixera na transición. Pois esa mesma Constitución é a que dá todos esos dereitos dos que se fala. Na axenda escandinava de benestar, a seguridade é un piar fundamental, a seguridade pública. Por lo tanto, por suposto, incrementar os recursos das forzas e corpos de seguridade do Estado. E nos propoñemos demandar ao Estado, como non, que se incremente a plantilla correspondente á Policía Nacional na nosa cidade para reforzar a seguridade, sen dúbida ninguna, sin ningún tipo de complexo. Por certo, gobernando hoxe o Partido Socialista e cando lle toque, esperemos que ben tarde, a outras forzas políticas gobernar no Estado tamén, porque hai que ser coherentes. Cidades seguras, e cidades seguras significa non confundir con impulsar medidas para as bolsas de vivenda en aluguer
ou para outro tipo de cuestións. Os impagos de alugueres ou de hipotecas, as situacións de exclusión social son un tema, e neso estamos todos de acordo. Pero non se lle pode virar a realidade a combatir aqueles que facendo da ocupación unha actuación contra a propiedade privada podan ter ningún tipo de complicidade por pasiva das administracións. Defender a propiedade privada é defender a maior parte da poboación da nosa cidade e defender a seguridade. Por lo tanto, todos os medios e todos os profesionais da seguridade. E iso non é ni máis ni menos que defender tamén o benestar dos cidadáns. E para aqueles que ao mellor teñan certo purismo no ámbito ideolóxico, si lles invitaría a ver o que se fai nos países escandinavos, onde a seguridade é un elemento decisivo da axenda pública. Por lo tanto, políticas de esquerdas, sen dúbida, e políticas para a maioría da xente. Reforzo dos corpos, sen dúda ninguna, reforzo dos corpos e todos os plans que sexan necesarios. Agora ben, remato como comecei. A Coruña é unha das 13 cidades capitais de provincia máis seguras de toda España. Grazas, señor Lajetuñas. Vamos a pasar á votación da moción. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións ningunha. Prospera a moción. Seguinte moción do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos para mellorar a calidade de vida dos maiores, especialmente das persoas que viven en situación de soidade. Señora Martínez. Traemos a pleno unha moción totalmente con una filosofía positiva pensada para poner en valor y darle protagonismo a nuestros mayores, especialmente a aquellos que viven solos y que no son dependientes, para mejorar su calidad de vida y hacerlos partícipes para que sigan aportando toda su experiencia y sabiduría. Es por eso que es analizada la enmienda presentada por Marea y el PSOE, que aunque tiene una coincidencia muy alta, no la voy a aceptar, no la vamos a aceptar, nos gustaría que la retirasen porque creemos que en sí esa enmienda es otra moción totalmente diferente y en este caso desvirtúa la filosofía positiva de la que nosotros presentamos. Además, creemos que el último punto, antes de instar, habría que estudiar, porque efectivamente la ley de dependencia tiene muchos fallos, que se puede mejorar con respecto a los ayuntamientos y hacer propuestas. Y como les digo, esta moción está pensada en positivo para beneficiar a las personas mayores, insisto, especialmente a las que viven solas y no son dependientes, y una moción además trabajada con profesionales que se pasan 24 horas al día con personas mayores. Creo que se enmiendan errores y esta enmienda es rehacer una moción con una serie de puntos que justifican la gestión del mandato anterior. Yo les pediría que votasen en conciencia y que en otra ocasión presentasen esa moción con arreglo a su gestión pasada, que yo, como les digo, nosotros votaríamos a favor también. En cualquier caso, si ustedes van a votar la enmienda, no vamos a retirar la moción precisamente por todo lo que he comentado ahora, por el trabajo y porque creo que es una moción pensada en positivo. El envejecimiento ligado al avance de la medicina y de la calidad de vida es un éxito que debe ir acompañado de derechos y de servicios para estas personas. Creemos que es necesario dar un paso más en la política municipal de atención al colectivo de mayores. Creemos que la información les debe de llegar más y mejor, sin que sean ellos los que tengan que ir a buscarla, por lo que paso a comentar los acuerdos que proponemos. Desarrollar un plan municipal específico para mejorar la calidad de vida y combatir la soledad no deseada de las personas mayores en A Coruña antes de que finalice el año, con el fin de dotar presupuestariamente dicho plan en 2020. Este punto estaríamos dispuestos a dejarlo para la negociación de los presupuestos, como proponían en la enmienda, aunque sí estamos convencidos que el plan puede estar listo antes de fin de año, por lo que explicaba antes, por el trabajo realizado con personas que se dedican a esto. Este plan podría contemplar y o combinarse con las actividades que ya se realizan desde servicios sociales y con aquellas que promueven la participación activa de los mayores. También podría coordinarse y buscar fórmulas de colaboración con las entidades que realizan labores relacionadas, como Cruz Roja, Cáritas o los multitud de ellas que hay en esta ciudad. Estudiar e incluir dentro de este plan al menos las siguientes medidas. Optimización de la oficina existente de atención al mayor que existe en el Ayuntamiento, la OMAD, en cuanto a horario y servicios que presta a los mayores de asesoramiento e información. Podría plantearse la posibilidad de que fuera una oficina itinerante con el fin de dar cobertura en los barrios. Enriquecer la sección dedicada en la web municipal a las personas mayores, que facilite de forma sencilla toda la información relevante para este colectivo, como el horario y ubicación de la oficina de atención al mayor o centros a los que pueda acudir
acudir y actividades de interés. Elaboración de un censo municipal voluntario que ayude a determinar, localizar y posteriormente ofrecer un seguimiento a las personas mayores que residen solas en el municipio. Consideramos que este trabajo debería realizarse en coordinación con las distintas entidades, asociaciones y clubes de mayores y centros de mayores de la Xunta, así como compartiendo información con las fuerzas y cuerpos de seguridad que detectan los casos en los que ya ha ocurrido un accidente e incluso con los médicos de los ambulatorios, que son quizá los que mejor conocen el estado de las personas mayores. Un censo en el que incluso podría apuntarse voluntariamente la gente a propuesta de una carta enviada desde el Concello al cumplir, por ejemplo, 65 años. También consideramos que podría estudiarse la optimización de los servicios de ayuda a domicilio y teleasistencia que ofrece ya el Ayuntamiento, con el fin de poder mejorar su calidad de vida. Proponemos que el Ayuntamiento sea el que ofrezca participar de manera gratuita a los mayores de 60 años en el servicio de teleasistencia si así lo desean. En Galicia solo un 1,8% de la población tiene teleasistencia frente al 8% en el resto de España. Desarrollo de campañas para poner en valor el necesario protagonismo de los mayores en nuestra sociedad, hacerlos partícipes y que ellos den ideas con el fin de que todos los coruñeses de todas las edades entiendan que la tercera edad es una etapa más dentro del proyecto vital de la persona y que tiene un importante papel en la sociedad. Desarrollo de campañas de buen trato a los mayores para que todos seamos responsables de estar atentos especialmente a los que viven solos. Tenemos que darnos cuenta de que también son nuestra responsabilidad porque el sistema no es capaz de abarcarlo todo. Campañas para que sepan que si les pasa algo estamos detrás para ayudarlos, con redes informales de apoyo, con voluntarios en los barrios. Incremento en el número de actividades intergeneracionales y de fomento de la actividad física a través de la instalación de juegos biosaludables y arreglo de los existentes que se encuentran defectuosos. Y por último, desarrollo de un estudio y análisis sobre las necesidades de atención a las personas mayores, considerando la ampliación de espacios para este colectivo, teniendo en cuenta la falta y necesidad de plazas residenciales. El estudio que se propone deberá incluir un análisis con las posibilidades de financiación y solicitud de ayudas y subvenciones para la ampliación de espacios. Grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, se me permiten, non quero faltar yo respeto á señora Martínez, pero quería facer unha aclaración a respecto do debate que acabamos de ter sobre a vivenda. A min pareceme moi ben, señor Laje, que faga unha defensa afervoada do dereito á propiedade privada no Estado español, e que así o faga como membro do Partido Socialista, é unha organización política diferente á do Bloque Nacionalista Galego, por suposto, pero xa que se puxo tan estupendo co tema dos países escandinavos, tamén lle digo que no Estado español o 80% das vivendas están en mans privadas e en Suecia só o 10%, non? E que hai outras fórmulas de vivenda ben diferentes ao modelo que se impuxo no Estado español. Acabo. Señora Beira. Acabo. Non, sí, pero agarden un momento. Eu lles pedín no pleno anterior que se ciñeran aos puntos que se estaban a tratar. Vostedes me dixeron que eu era moi restrictiva e que tiña que abrir a man para favorecer o debate político. Así o fixe nas seguintes mocións que se deron, deixando liberdade aos distintos voceiros e voceiras para que ampliaran o tema. O que non contempla esa ampliación e esa laxitude é que se utilice o turno no que estamos a debater outra moción para respostar ás intervencións do resto de voceiros do turno precedente, porque podemos entrar no bucle infinito de que os voceiros, na boa lóxica, pidan respostar por alusións. Entón, sei que o tempo do regulamento son 3 minutos, sei que ás veces a todos nos gustaría respostar, pero, señores concelleiros, señoras concelleiras, o debate é o que é, eu teño a obriga de ordenalo, entón, lles pediría que, por favor, non se utilicen os turnos das mocións para replicar as intervencións anteriores do resto de voceiros. Moitas grazas. Sí, descúlpeme, señora alcaldesa, non adoito facelo, pero pedía un bo corpo. Non volver a repetirse. Ben, canto a esta moción presentada por Cidadáns, sinalar que imos votar a favor. Parécenos moi interesante que se poña en riba da mesa a cuestión da situación das persoas maiores na nosa cidade e no noso país, que compre efectivamente dignificar a vida dos nosos maiores e das nosas maiores. De feito, tamén no programa do Bloque Nacionalista Galego había unha serie de puntos sobre programación en centros cívicos e
tamén no Servizo Municipal de Deportes dun maior número de actividades para un avellentamento activo, un programa tamén de cohabitación para que a xente nova e a xente maior poida cohabitar, facilitando o acceso á vivenda á xente nova e tamén o cuidado á xente maior. Tamén levábamos a eliminación do copagamento do servizo de axuda a domicilio, porque entendemos que isto é un repago que está supoñendo tamén un lastre para o cuidado das persoas maiores. Tamén a creación dun servizo de axuda a domicilio para axudar a xente simplemente a sair á rúa, porque ás veces hai persoas que se poden valer por sí propias porque realmente teñen aínda as súas capacidades, cando menos intelectuais, absolutamente intactas, pero teñen problemas de accesibilidade e deberían de poder ter un servizo tamén para axudalos a sair á rúa. E tamén levábamos unha cuestión que creemos que é fundamental tamén para, efectivamente, poñer en valor toda a experiencia e toda a valía que teñen as persoas maiores que viven na nosa cidade, que é crear espazos de relación interxeracional en baixos que poidan existir nos barrios e que poidan servir para estar os pequenos e as pequenas resguardados da chuvia, por exemplo, pensando no longo inverno que temos no noso país, e que tamén poidan estar efectivamente as persoas maiores convivindo con elas. Eu creo que iso é unha cuestión que se pode estudar. Desde logo, aplaudimos que se centre este debate nas persoas maiores, que moitas veces son as grandes esquecidas do debate político. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, señora Rei. Ben, eu quería explicar o sentido da nosa emenda. En primeiro lugar, lamentar que o Grupo de Ciudadanos non acepte, porque creemos que se o título desta moción é mellorar a calidade de vida dos maiores, creemos que con esta emenda o que estábamos facendo era cumprir tamén con ese obxectivo. Digo por varios motivos. O primeiro, creemos que é completamente constructiva, que incluso tamén inclúe novas medidas, como pode ser estudar e valorar a instalación desas tarxetas digitais, tanto en programas como tal en restaurante ou bono taxi, que sabemos que ás veces na xestión administrativa se pode retrasar, ou tamén, efectivamente, ter en conta a dependencia. Non podemos falar de mellorar a vida das persoas maiores esquecendo un apartado tan importante como é a materia de dependencia. Neste sentido, a nós sí que nos parece relevante que a normativa da Xunta de Galicia se revirta. Esas normas que se aprobaron recollen recortes que afectan moi negativamente na vida das persoas maiores e creemos que é unha obriga das representantes públicas que se revirtan eses recortes. E, en último lugar, tampouco consideramos que se deba facer política de terra queimada. Durante o anterior mandato é certo que se puxeron en marcha medidas que entendemos que estaban sendo beneficiosas para as veciñas e para as persoas maiores e, dende logo, medidas que non poden quedar nun caixón, senón que son medidas que hai que potenciar e que hai que intensificar. Refírome, por poñer un exemplo, as redeiras. Como sabedes, Redeiras foi un programa que se puxo en marcha precisamente para abordar os casos de maiores nunha situación de illamento ou de soidade non desexada. Nos detectamos que había un problema coa detección destes casos e creemos e estamos convencidas de que efectivamente traballar dende o comunitario, aproveitando a rede de establecementos locais, aproveitando a rede de farmacias locais, aproveitando tamén as entidades que colaboran no territorio, xa non só estamos chegando a dar esa atención a esas persoas maiores e rachando con ese illamento e soidade, sino que imos máis aló e estamos dando un paso importante que para nós é o traballo comunitario. Nos creemos que abordar a soidade das persoas maiores temos que facer en común e dicímolo tamén por unha causa moi clara. É certo que os ritmos actuais nos levan a unhas lóxicas máis individuais, a pensar única e exclusivamente no noso e nas nosas vidas, e creo que temos que cambiar esos discursos. Tamén nos parecía relevante dar continuidade aos grupos de traballo que xa creamos no anterior mandato. Temos un montón de entidades que traballan na nosa cidade cos maiores e que están moi especializadas, e xa tamén no anterior mandato, no Consello Local de Saúde, creamos un grupo de traballo específico para traballar esta temática. Nos parece que sí é importante seguir contando con esas entidades do terceiro sector e por iso nos parecía relevante ter en conta todo isto. Grazas.
Moitas grazas, señora Cameán, polo Partido Popular. Señora Gutiérrez. Gracias. Galicia sufre la peor de las crisis, esta de la que nadie quiere hablar, pero en la que ya estamos inmersos. La crisis demográfica. Galicia envejece y es la segunda comunidad autónoma con el índice de envejecimiento mayor del país, por detrás de Castilla y León. Y Coruña lo hace en mayor medida, alcanzando casi un 25% de su población. Esto sin duda es una buena noticia porque habla de que cada vez tenemos una mayor esperanza de vida, pero de forma simultánea obliga a los poderes públicos a reinventar sus políticas y sus servicios. Los mayores son un segmento de la población muy importante. De hecho, en Coruña convive una población de casi 60.000 jóvenes con juventud acumulada. Es para ellos, que han vivido y viven intensamente, para los que viven solos, para los que precisan apoyos, aquellos para los que el Gobierno anterior no ha prestado su atención. Es aquellos en los que tenemos que centrarnos, ya que, desgraciadamente, durante el último mandato este colectivo fue el gran olvidado. Para ellos no se dedicó ni un solo servicio, ni una nueva programación en los centros existentes, no se apoyó el servicio de bono comedor, con unas inmensas listas de espera y quejas continuadas de los hosteleros, a los que ni siquiera se recibió, a pesar de sus muchas peticiones. Se ignoró la ayuda para ascensores en los edificios antiguos donde viven nuestros mayores. Y lo que es peor, las ayudas para el servicio a domicilio, otorgadas por la Xunta, sin ejecutar en el entorno de 86.000 horas. Esto supone 313 personas sin atención. A la vista de estos datos, parece que han sido 4 años perdidos en esta materia, como en tantas otras. Por todo ello, ahora cumple dirigirnos a los que son más, ese casi 25% de la población coruñesa, y cumple hacerlo empezando por los que más nos necesitan, ejecutando al máximo el presupuesto que la Xunta destina a la dependencia de la ciudad, entregando más y mejores programas de apoyo en los centros cívicos, de los que no debemos olvidarnos que se retiraron programas gerontológicos en el anterior mandato. Además de lo anterior, tampoco se han considerado otras áreas transversales. Por ejemplo, la realización de obras en la ciudad para facilitar los paseos que forman parte de la gestión en el envejecimiento saludable, la reducción de los desniveles haciendo escaleras mecánicas que faciliten los recorridos muchas veces necesarios para asistir al médico o socializarse en el entorno, convocar ayudas para que estas circunstancias reduzcan la sensación de estar presos y sus casas no se conviertan en cárceles. Y, sobre todo, para los mayores que viven solos. Más allá del censo, debe redactarse un plan de acción específico que contemple medidas que fomenten el espíritu solidario, que ya está latente en los coruñeses. Igualmente, consideramos los programas de experiencia en la convivencia intergeneracional, tan enriquecedores para los jóvenes como para los mayores. Por otro lado, también quiero aprovechar la ocasión para agradecer al Grupo Socialista la recuperación y ejecución de la iniciativa del PP para instalar detectores de humo en las viviendas de los mayores. Esta iniciativa fue entregada, entre otras 75, al señor Ferreiro por parte del señor Negreira en el año 2015. La cuestión fue que al señor Ferreira no le pareció suficientemente interesante y la ignoró. Es una satisfacción para nosotros comprobar que se dé continuidad a esta parte del programa del PP. Y volviendo al objeto de la moción, queremos decir que es necesario, pues, dotar presupuestariamente los programas de salud para mayores con el objetivo de prevenir y garantizar un envejecimiento activo para todos ellos. En los últimos años se ha puesto mucho acento en la dependencia, que sin duda es prioritaria, pero el resto de los mayores también precisan de atención. Sin duda tenemos un camino que andar y es urgente atenderlo. Estamos ante un colectivo que padece en silencio la falta de atención más próxima y cercana, que es la de su ayuntamiento, y a ellos deberemos darles una rápida respuesta. No obstante, nosotros decidimos abstenernos en la moción. Gracias. Grazas, señora Gutiérrez. Polo Goberno Municipal, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, por parte del Grupo Municipal Socialista se presenta de manera conjunta una enmienda a esta moción que trae aquí el Grupo Municipal de Ciudadanos con el fin de complementarla y con el fin de profundizar sobre un tema que nosotros ya hemos anunciado que será prioritario en estos 4 años de gestión. Cuando a nosotros se nos pregunta cuáles van a ser los ejes en los que trabajará la Concejalía de Servicios Sociales, se indica que se va a trabajar en 2 perfiles de la población. Uno son los adolescentes, a partir de los 12 años, que entran en el ciclo de educación secundaria, entran en muchas ocasiones con 11 años y entran, bueno,
se pueden encontrar en riesgo de exclusión o de preexclusión social. Y, en segundo lugar, los mayores, anunciando que vamos a poner en marcha un programa de atención integral a los mayores. Cuando nosotros hablamos de la atención integral a los mayores, hablamos, lógicamente, de seguir profundizando en todos aquellos servicios que ya se vienen prestando por parte del Ayuntamiento de A Coruña desde hace mucho tiempo, desde hace muchas décadas, y que pusieron en marcha en su momento gobiernos socialistas, como es el caso del Talón Restaurante. Señora Gutiérrez, yo acabo de preguntar en este momento si existe alguna cita pedida por parte de organización de hosteleros en la concejalía. No existe ninguna cita solicitada a la concejala actual. En primer lugar, no existe una asociación de hosteleros del Talón Restaurante. Se gestiona con ellos de una manera individual y en este momento no existe ninguna petición de cita. Desde luego, si hay alguno de los hosteleros que tenga algún problema, se hablará con ellos y se tratará de solventar. Lo que sí le puedo anunciar es que vamos a tratar de buscar nuevos establecimientos en nuevas zonas que puedan estar menos cubiertas, con la dificultad que conlleva el precio del talón restaurante. Lógicamente, este ayuntamiento y sus recursos no son ilimitados para pagar menús a 12 euros, como en algunas ocasiones se pudo haber planteado. Habla usted de la soledad de los mayores y es cierto que es una realidad. Se habla no solamente de mayores dependientes. Desgraciadamente, en una sociedad como la española y en una sociedad como la coruñesa, donde nos encontramos con un índice de población mayor que es absolutamente altísimo y que se encuentra a la cabeza de España y España a la cabeza del resto de países. Lógicamente, hablar de dependencia es una realidad. Los mayores dependientes están ahí y están ahí las cifras que nos dicen que nuestro servicio de ayuda a la dependencia se nos está quedando corto. Y se nos está quedando corto porque es algo que es ahí. Para los mayores que no son dependientes, pues está la red de centros cívicos, que yo le invito a la señora Gutiérrez que venga a conocerle, las actividades que además son innumerables. Y yo quiero además poner aquí encima de la mesa el agradecimiento a todos aquellos voluntarios que en los centros cívicos, como el del Castrillón, vienen organizando actividades con independencia de las que se organizan desde los servicios sociales municipales. ¿Que hay que potenciarlo? Sí. ¿Que hay que facilitar que los mayores vengan? Sí. ¿Que hay que a lo mejor tratar en la medida de lo posible que esos mayores que están dedicados al cuidado de los nietos o a ser el sustento de la familia puedan tener tiempo para no solamente ser abuelos y abuelas, sino también para formar parte de lo que es la oferta del ayuntamiento? Sí. Pero que desde luego este ayuntamiento ha sido siempre una referencia en las políticas que se hacen a las personas mayores. Sí. Ya anuncio también que dentro de lo que son las viviendas de promoción municipal, de promoción pública que tenga el ayuntamiento, encima de la mesa se está estudiando la posibilidad, me lo decía ahora mi compañero Juan Díaz Villoslada, de que puedan ser viviendas de convivencia intergeneracional. Se ha anunciado también la creación de esa oficina juvenil de voluntariado y uno de los ejes sobre los que tenemos que actuar va a ser el voluntariado con personas mayores, sabiendo que la convivencia entre personas de distinta edad siempre es gratificante para todos y ahí siempre nos encontrarán, desde luego, como hemos hecho siempre. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Neira. Sí, señor Laje, diga. Quere intervir por alusións? Quero pedir a palabra por alusión, señora alcaldesa. Ben, ten ao mesmo tempo que a compañeira concelleira 1 minuto 15 segundos para respostar ás alusións efectuadas. Grazas, sin que sirva de precedente e non é por establecer ningún tipo de controversia que a señora Beira, si lle quero decir que efectivamente vostede ten razón, dice que yo pido o corpo. Eu quero darlle a razón polas alusións que acaba de facer para que vexa que non é só por unha cuestión de controversia. Ten razón que España é un país de propietarios e vostede dou unha cifra, 80%, e Suecia non é así, seguramente este en torno ao 12, o 13 ou 14% de propietarios. Pero iso, para que o entendan, esa é a realidade, e iso non debe de impedir, en ningún caso, que podamos promover un parque de vivenda en aluguer en mellores condicións. Pero iso non debe de impedirnos combatir a ocupación
é defender a propiedade privada. E eu non sei que é o que lles molesta, porque a Constitución Española, no seu artigo 104.1, di que os corpos e forzas de seguridade do Estado están precisamente para protexer as liberdades públicas e a seguridade cidadá. Efectivamente, se o 80% dos que teñen unha vivenda ou teñen en propiedade, non temos que ter ningún tipo de complexo en defender os propietarios, en definitiva, a maioría da sociedade. Por lo tanto, eu non entendo que é o que a vostede lle pide o corpo. A mí o que me pide o corpo é defender a Constitución Española e defender o dereito dos cidadáns a protexer a súa propiedade. Ben, moitas grazas. Reitero o comentario que fixen antes para que este tipo de situacións, que non é por coartar o debate, non se produzan, senón para que non entren en diálogo entre os distintos grupos municipais cando xa se teñen debatido as cuestións. Ben, seguimos con este punto. Hai unha emenda que se mantén da conxunta do Grupo da Marea Atlántica e do Partido Socialista e, polo tanto, a propoñente mantén a súa moción ou a retira? Manteño a moción, pero non acepto a emenda. Ben, pois daquela vais a votar en primeiro lugar a emenda. Votos a favor da emenda presentada. Ben, moitas grazas. Acadando a maioría absoluta dos votos. Votos en contra, perdón. Abstencións. Acadando a maioría absoluta, prospera a emenda e decae a moción. Seguinte moción do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos, relativa á Orquesta Sinfónica de Galicia. Señora Martínez. Sí. Tras la pasada reunión del Consorcio para la Promoción de la Música, donde se planteó la deuda acumulada de la Xunta de Galicia con dicho consorcio, creemos desde Ciudadanos, como miembro además de este ente colegiado, que procede buscar una solución a la injusticia que se está cometiendo con la Orquesta Sinfónica de Galicia, a la que se le deben más de 5 millones de euros de las transferencias entre los años 2011 y 2019. Y voy a recordar partes del convenio firmado en 2004, convenio de colaboración entre la Xunta y el Concello, firmado por don Manuel Fraga y por don Francisco Vázquez. En la cláusula tercera dice: para o exercicio 2004 a Xunta de Galicia contribuirá ao financiamento das actividades da Orquesta Sinfónica de Galicia con cargo á partida orzamentaria 2301531A 460 con 1,5 millón de euros. Para o exercicio 2005 a cantidade de transferir a favor do Consorcio para a Promoción da Música establecerase en 3 millóns de euros. Para os exercicios futuros, as transferencias a favor do Consorcio ou da entidade que os substitúa estableceranse como subvención nominativa nos orzamentos de cada exercicio. A contía a transferir en cada ano non será inferior a que se establece para o exercicio 2005. As transferencias a favor do Consorcio con cargo aos orzamentos da Comunidade Autónoma, tanto para o exercicio 2005 como para os exercicios seguintes, non superarán en ningún caso a achega do Concello da Coruña coa mesma finalidade en cada exercicio. E unha cláusula cuarta para a interpretación de cantas dúbidas xurdan na aplicación do presente convenio, créase unha comisión mixta que estará integrada por 2 representantes da Xunta de Galicia, un dos cales presidirá e outros 2 do Concello da Coruña. Na cláusula quinta di: este convenio ten natureza administrativa e corresponde á xurisdición contencioso administrativa o coñecemento dos litixios de cal se poidan derivar. Unha modificación estatutaria o 22 de xullo de 2005, unha vez modificados os estatutos, se firme o acordo relativo ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello da Coruña para o financiamento da Orquesta Sinfónica de Galicia, publicación no DOGA o 8 de marzo de 2006, se publica a orden del 3 de marzo de 2006 para a publicación dos estatutos do Consorcio da Música. Xusto hoxe hai unha entrevista na Voz de Galicia ao director da OSG, da Orquesta Sinfónica de Galicia, na que advirte el mesmo director da urxencia de un maior compromiso coa formación, pois asegura que hai proxecto como as orquestas e os coros xuvenís nunha situación de perigo real. Dice ademais: solo con devolver esos 5 millones que dejaron de ponerse en un tiempo razonable haría nuestra vida más decente. Es una parte muy importante de nuestro presupuesto, es una cantidad muy grande. En los últimos años hemos tenido
que cancelar muchos proyectos debido a la imposibilidad de conseguir apoyos adicionales, y ya no hablamos de apoyos extra, sino de algo que se firmó por escrito. Pedimos, pois, o apoio unánime á corporación para que este goberno proceda a buscar unha solución a esta injusticia que se está cometendo coa que hoxe en día pode ser unha das mellores orquestas de España. Creo que a alcaldesa, como presidenta do consorcio, debería defender e loitar polo cumprimento deste convenio. O Grupo Popular lle pediría, igual que o presidente Feijóo dixo hai uns días no debate de autonomía, que poñía por diante os intereses dos galegos, os do seu partido, aquí tamén o Grupo Municipal do PP lle pediría que antepoñan os intereses dos coruñeses, o seu partido, e a Marea lle pediría que, aínda que no mandato anterior non se plantexaron solucionar esta anómala situación, que si apoien esta moción que agora se poida solucionar este problema. Así, elevamos a consideración os seguintes acordos: convocar esa comisión mixta e seguir os pasos ordinarios de resolución neste tipo de convenio e adoptar todas as medidas de negociación e, no seu caso, aquelas medidas legais que sexan necesarias para o cumprimento das obrigacións adquiridas neste convenio. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, pois, como temos dito desde o Bloque Nacionalista Galego noutras ocasións, consideramos que a Orquestra Sinfónica é de Galicia, polo tanto, terá que estar financiada con cargos orzamentos da Xunta de Galiza. Parécenos unha cuestión que debía de caer de caixón. Xa non é a primeira vez que, estando aquí neste salón de plenos, sae a cuestión do financiamento, efectivamente, da Orquestra Sinfónica, e xa naqueles momentos falaba, efectivamente, que a Xunta de Galiza ten que poder financiar pois axeitadamente esta orquestra, porque ao final non deixa de elevar o nome do noso país, e creemos tamén que, ademais, en algún momento haberá que pensar que se a Orquestra efectivamente Sinfónica de Galicia terá tamén que ser ou estar ao dispor do disfrute do conxunto do país. Estamos absolutamente de acordo con que se cumpran os convenios, non podía ser doutra maneira. Imos aproveitar que o Miño pasa por Lugo e que estamos falando da orquestra e de que estamos falando de música. Eu non quero esquecerme de que temos unha banda municipal de música con 70 anos que tamén ten unhas dificultades de financiamento, que temos que encargarnos nesta corporación por parte de todos os grupos de que teña o financiamento axeitado, que ensaia nos baixos do Coliseum, que non ten posibilidade de ter músicos substitutos nin substitutas, que ten o seu arquivo, que tamén é histórico, nun estado que podía ser cando menos mellorable, que ten unhas cabinas de ensaio na que non entra un instrumentista co seu contrabaixo, co cal moi útiles non son, que ten unha sala de ensaio moi pequena que non lle permite facer colaboracións con outras bandas e que tamén é un referente no estado xunto coa Orquestra Sinfónica. Polo tanto, eu creo que os músicos da nosa cidade, que son dunha altísima calidade, merecen unha atención axeitada por parte da Xunta de Galiza, no caso da Orquestra Sinfónica, pero tamén deste goberno e desta corporación no que ten a ver coa Banda Municipal de Música. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Vou intentar ser breve, que xa se aproxima a hora de xantar, supoño que de interese xeral neste caso. Esta é unha moción minguante que empezou prometendo un contencioso administrativo e acabou pedindo amablemente que se lle pida á Xunta que cumpra cun compromiso sistematicamente incumprido durante moitos anos e que ascende a unha cantidade que é enorme. Máis alá de que minguase o alcance e a contundencia da moción, nos imos apoiarla porque estamos de acordo. Oxalá a moción e as xestións que teña que facer o Goberno Municipal en cumprimento da moción teñan éxito e reciban por parte da Xunta de Galicia unha reacción máis amable que a que as persoas presentes pudemos ver por parte dos representantes da Administración Autonómica na xuntanza do outro día da Xunta de Goberno do Consorcio, onde ningún dos representantes da Administración Autonómica votou a favor da
conta xeral. Precisamente porque nos informes da intervención se advertía que a Xunta de Galicia é a responsable de eventuais problemas de desequilibrio económico no consorcio. Eu só un apunte máis, eu entendo o interese que tivo no seu momento, agora que está de moda, tan de moda falar do relato, crear o relato de que o goberno da María Atlántica era incapaz de chegar a acordos coa Xunta. O certo é que o tempo demostrará que a Xunta tiña boa parte da responsabilidade. Van 3 meses dende a investidura e xa temos unha reacción insultante do goberno da Xunta no asunto de Nostián, xa temos conflitos no Colexio Infantil e Primaria La Vaca, tamén no Ramón de la Sagra e tamén reproches á Consellería de Política Social porque reclama facturas pendentes a través dos medios. A verdade é que para non ser da Marea Atlántica o goberno municipal non está nada mal. Creo que neste caso probablemente se repita a historia e non haxa boa recepción por parte da Xunta de Galicia. Un único apunte para rematar. A Marea Atlántica reclamou o cumprimento destes compromisos de maneira reiterada durante 4 anos e, entre outras moitas probas, pode consultar as demandas que o alcalde Xulio Ferreiro trasladaba ano a ano ao presidente Feijóo para os orzamentos da Xunta. Nada máis. Como estamos de acordo, votaremos a favor. Moitas grazas, señor Martínez. Señor Coira, polo Partido Popular. El micrófono, señor Coira, por favor. Gracias, perdón. Permítame en esta primera intervención pues, darle los buenos días a los empleados municipales, a los trabajadores de los distintos medios de comunicación que hoy nos acompañan y que siguen este pleno, a los miembros de la corporación y a los vecinos de La Coruña que nos acompañan en este salón de plenos o aquellos que nos siguen por streaming donde quieran que estén. En primer lugar, quería, como no podría ser de otra manera, manifestar nuestro total apoyo a la Orquesta Sinfónica de Galicia y al Consorcio para la Promoción de la Música. La labor que realiza esta Orquesta Sinfónica, no solo al nivel profesional, sino la Orquesta Joven, la Orquesta de Niños, el Coro Joven, el Coro de Niños, el programa educativo que tiene, el proyecto Resuena y otros muchos que podríamos citar aquí, pues hacen evidentemente que toda la ciudad, el tejido social de esta ciudad, pues esté muy involucrado no solo como espectador de los muchos conciertos que lleva desde años esta orquesta ofreciendo a los coruñeses, sino participando en sus actividades de formativa. Cientos de chavales obtienen, gracias a esta orquesta, una formación excelente y formarán seguro que una cantera extraordinaria para años futuros. Este proyecto sinfónico, probablemente de los más importantes de los últimos años en la península ibérica, pues ha contado desde su nacimiento siempre con el apoyo de la Xunta de Galicia. Y es deseo, me imagino que todos los miembros de la corporación, que este apoyo de la Xunta de Galicia siga por muchos años. Efectivamente, este proyecto, cuando se inició en el año 2004, la Xunta de Galicia, insisto, firmó un convenio y cada año ha aportado cantidades siempre millonarias a este proyecto. Por hacer una referencia histórica, desde el 2011, que es la fecha que habla la moción con respecto a las cuantías, la Xunta ha dado 21 millones de euros a este proyecto. Y esto supone para la Xunta que esta entidad es la entidad cultural que más dinero recibe del Gobierno autonómico, lo cual quiere decir bien a las claras que la Xunta sí tiene un interés por esta orquesta sinfónica y lo tiene acreditado con aportaciones económicas ingentes. Con respecto a las mociones que sufrieron un cambio inicial, el 30 de septiembre se presentó una moción que después, posteriormente, 22 horas después, el 1 de octubre, fue modificada en lo que se refería al punto segundo. Pues evidentemente, si tenemos un problema de cumplimiento de obligaciones, estamos de acuerdo en sentarnos a hablar y a negociar. Creo que es muy lógico y muy serio que se reúna la comisión de seguimiento. No entiendo cómo no se ha reunido hasta ahora. Yo creo que no está ni constituida, lo cual pues dice poco a favor de las partes, porque cuando uno tiene un problema lo primero que debe hacer es sentarse. Convenio que, por cierto,
coincide en fechas con el convenio del 2004 del Puerto de La Coruña, que ahora decimos que está necesario revisar, pues este convenio con la Sinfónica también es el de 2004. Comisión de seguimiento, la del puerto, que sería otro tema que tampoco se reunió, a pesar que se iba a reunir, según el delegado del Gobierno, en octubre del 2007 y seguimos esperando. Creemos que sí hay un problema, que sí hay que sentarse a reunirse, que a pesar de todo esa referencia que se hacía a las declaraciones del director de la Sinfónica dice también en esas declaraciones que el balance es muy positivo desde que él ha llegado aquí, desde el año 2013 al 2019. Creo que hay que sentarse, buscar fuentes de financiación. El Estado también podría participar. A lo mejor el señor Sánchez, si cumple con sus obligaciones con la Xunta de Galicia, deuda de 700 millones de euros, pues esto que afecta a la cultura, a la educación y los servicios sociales de los gallegos, pues también nos podría ayudar. Y que, insisto, es una obligación de todos buscar una solución financiera a largo plazo para que la Orquesta Sinfónica siga siendo esa maravilla para los coruñeses y para todos los que se acercan a esta ciudad a escucharla. Y eso creo que es lo que hay que buscar, una solución. No me gustaría nada, que es una de las propuestas que va en la moción, que esto supiera resolver el convenio, porque resolver el convenio a lo mejor supone que empezamos de cero otra vez y es muy difícil. Yo creo que tenemos un buen convenio, que puede haber unos desacuerdos puntuales y unos problemas de financiación puntuales, pero de momento nos ha valido para sobrevivir y queremos sobrevivir, pues es mejor no romper un convenio. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Polo Gobierno Municipal, señor Celemín. Señora alcaldesa, muchas gracias. Señoras y señores, un saludo a todo el mundo. Agradezco el apoyo de todos los grupos por esta moción. En su serena y mesurada intervención de la señora Martínez, que acaba de abrir una caja de Pandora en la que nos encontramos con la injusticia y la injustificable actitud de la Xunta de Galicia, con el presidente Feijóo a la cabeza, hacia el Consorcio para la Promoción de la Música, en la cual está inmersa la Orquesta Sinfónica de Galicia. 5 millones de euros, 5, es lo que debe desde el 2011 a las arcas del Consorcio la Xunta de Galicia. El Consorcio es un proyecto de país, del país gallego, único en España. Otras capitales de provincia están en esta línea, pero ninguna tiene una estructura administrativa, artística y de público tan consolidada como la nuestra. Por lo tanto, somos un ejemplo y un referente a nivel nacional. ¿Qué engloba el Consorcio para la Promoción de la Música? Por un lado, la Orquesta Sinfónica, considerada de las mejores de Europa por la crítica especializada. Un director de orquesta, Dima Slobodeniuk, una de las batutas más prestigiosas del panorama internacional. Contamos con 2 orquestas infantiles, una orquesta joven, un coro de niños y de niñas, un coro de jóvenes, el coro de adultos de la Orquesta Sinfónica de Galicia. Por si esto fuera poco, aún tenemos la Escuela de Música, una programación de conciertos didácticos con un claro carácter pedagógico y educativo en el que participan la mayoría de los colegios e institutos de toda la provincia. El proyecto Resuena, un proyecto que a través de la música trabaja la diversidad, la inclusión social y la lucha contra la marginalidad. Las becas de excelencia musical para que nuestros jóvenes puedan cursar estudios de especialización fuera de nuestra comunidad y en el extranjero. Y un número de abonados de la Orquesta Sinfónica que en proporción es el mayor número de abonados de España. A todo esto hay que añadir que los integrantes activos son de A Coruña, de Lugo, de Ourense, de Pontevedra y de diversas ciudades del territorio español, incluso del extranjero. Hay que recordar que este proyecto se lo debemos a la figura del maestro Víctor Pablo Pérez y a todas aquellas personas que han crecido y apostado por este magnífico proyecto. Y a la Xunta de Galicia se pone de lado y quiere estrangularlo económicamente
porque 5 millones de euros no se han aportado desde el 2011 hasta la fecha. Si hablamos de financiación, tenemos que dar gracias a todos los patrocinadores que hacen un esfuerzo ingente por apoyar el consorcio, a la Diputación, que aporta 1,5 millones de euros. La Xunta aporta en este momento 2.620.852 euros cuando tendrían que dar por convenio 3 millones. El Concello de A Coruña aporta 3.574.000 euros. La diferencia entre el Concello y la Xunta es casi de 1 millón de euros. ¿Les parece normal que cuando este proyecto tiene carácter autonómico, con una repercusión nacional, pase lo que está pasando? ¿Qué clase de venda tiene el presidente Feijóo en los ojos que no es capaz de ver de la importancia de este consorcio? Les voy a ilustrar con unos datos. En otros momentos de mayor sensibilidad por la Xunta, en el 2005 dieron 3,5 millones. Estoy redondeando. En el 2006, 3,300.000. Señor Celemín, redonde rápido. Y termino rápidamente, porque veo que se me acaba el tiempo. Por lo tanto, señoras y señores del Partido Popular, no convirtamos esta injusticia en un apocalipsis musical. No ahoguemos este proyecto que tantos esfuerzos ha costado por tantos años que ha costado construir este proyecto, porque nos movemos en los parámetros de la excelencia musical y esto requiere una buena financiación. Y ya acabo. Reflexionen y dense cuenta de que la Orquesta Sinfónica de Galicia y todo lo que le rodea es un referente cultural sin precedentes en Galicia, que de él dependen profesionales, familias y una masa social de miles de personas que no entenderían ni comprenderían la merma de su calidad o la desaparición de algunas agrupaciones. Hace unos meses la señora Mato en prensa presumía de tener el mejor equipo de concejales, pues es este el momento de demostrarlo, ayudando y dando la cara por esta ciudad y su cultura. Gracias, señor Celemín. Y nada más. Nada más. Si me permite 2 segundos, para una vez que hablo. Si no lo hiciesen, sería francamente decepcionante y difícilmente de entender por la ciudadanía. Me quedan 4 líneas. Si, por el contrario, la Xunta de Galicia y el Grupo Popular del Concello se afanan en la puesta a punto financieramente, hablando como lo hacen el resto de los partidos políticos aquí presentes, demostrarían que son más diligentes y garantes de la cultura de este país. Perdone, señora alcaldesa, y muchas gracias. Gracias, señor Celemín. Pasamos a la votación de la moción. ¿Votos a favor? Muy bien, pues queda aprobada por unanimidad. Perdón. Tiene que comprender, señora alcaldesa, que para una vez que tomo la palabra en el Pleno, pues no tengo muy controlado la cuestión de los tiempos y pido disculpas al Pleno por haberme excedido en demasía. Muchas gracias. Imos continuar co debate. Sei que o señor Martínez recolleu a alusión, tiña fame, eu tamén aposto polo horario europeo, pero, se lles parece, debatimos unha das primeiras mocións do Bloque Nacionalista Galego ata que nos dé a tempo, 2:30, 3:20. El señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Esta moción consta de 2 puntos. O primeiro fai referencia á necesidade de modernizar a liña férrea entre Ferrol e A Coruña e tamén a liña férrea entre Lugo e A Coruña. E o segundo punto fai referencia á necesidade de acometer xa a conexión ferroviaria co porto exterior. Pero entrando en materia, creo que todos estaremos de acordo en que apostar polo tren e apostar por un medio de transporte colectivo e pouco contaminante, contribuir deste xeito á loita contra o cambio climático e evitar situacións de exclusión social tamén no eido da mobilidade. Pero, ademais, unhas boas infraestructuras son tamén necesarias para a dinamización económica
da área da Coruña. En ese sentido, consideramos un despropósito, despois do investimento feito, que aínda este sin resolver a conexión ferroviaria co porto exterior. Por iso demandamos nesta moción que se realice esa conexión coa maior celeridade posible, asegurando ademais a conexión co porto interior e unha solución definitiva á futura estación de mercadorías, pero sobre todo queremos centrar a nosa intervención no primeiro punto desta moción, porque a situación da liña ferroviaria entre a Coruña e Ferrol é sinxelamente escandalosa. Dúas cidades distantes en liña recta menos de 20 kilómetros, eixo dunha rexión, o Golfo Ártabro, cunha poboación superior ao medio millón de habitantes, resulta que padecen unhas comunicacións ferroviarias máis propias de comezos do século XX que de comezos do século XXI. Porque, de feito, dende que en 1913 entrou en funcionamento a liña entre Betanzos, Infesta e Ferrol, apenas houbo investimentos para mellorar as súas prestacións. E non moi distinta é a situación da liña A Coruña-Betanzos-Lugo, operativa dende 1875 como un tramo da liña A Coruña-Palencia. De feito, a liña entre Betanzos-Infesta e Ferrol foi deseñada como unha variante da liña A Coruña-Palencia, pensada para proporcionar tamén unha conexión a Ferrol coa Meseta, pero non para conectar a Coruña e Ferrol entre sí. Esta situación absurda, froito dun deseño centralista, é a que explica que aínda hoxe os trens da liña Coruña-Ferrol teñan que ter dous postos de condución, un en cada extremo, teñan que parar 10 minutos en Infesta para cambiar de posto de condución e invertir o sentido da marcha para seguir hacia Ferrol se resulta que o punto de partida era a Coruña. Esta situación e a falta de investimentos na infraestructura é a que explica que a duración media da viaxe entre a Coruña e Ferrol sexa d'1 hora e 20 minutos, a conexión máis lenta do Estado por vía de ancho ibérico, e a iso hai que sumar uns horarios e unhas frecuencias totalmente inaxeitadas. E na liña Coruña-Lugo dáse unha situación semellante. A duración da viaxe oscila entre 1 hora e media e 1 hora e 56 minutos, é dicir, prácticamente o mesmo do tempo que leva ir por AVE dende Madrid a Valencia. Pero, ademais, a modernización destas liñas tamén é necesaria para facer posible no futuro un tren de proximidade que preste servizo á área metropolitana da Coruña. Abonda dicir que a liña entre Betanzos e a Coruña, se se moderniza, faría posible a conexión coa Coruña dende Betanzos, Guísamo, Cecebre, Cambre, Abarcala, O Burgo, Aceadeama, Fonteculler, para dende as Xubias conectar co centro da cidade a través do tendido ferroviario do Porto ou co campus del Viña e os polígonos industriais a través do ramal que vai a San Cristóbal. Pero, ademais, o itinerario ferroviario a Coruña, Lugo, Monforte é a saída natural das mercadorías con orixe en área da Coruña. Por todas estas razóns, consideramos imprescindible que se atenda esta demanda e por iso solicitamos apoio a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Mixto Ciudadanos, señora Martínez. Unha parte da problemática do ferrocarril en Galicia ten a súa orixe nas políticas e normativas estatais e outra nas políticas autonómicas. E convinte, pois, analizar e profundizar no coñecemento desta cuestión polo feito de que cada pau aguante a súa vela. En España, o ferrocarril está discriminado fronte ao transporte en carretera, tanto para viaxeiros como de mercadorías. O transporte ferroviario soporta a peaxe por construción, mantenemento e uso das vías que utilizan fronte ao transporte por carretera que non abonan ningún canon por construción e mantenemento das redes das estradas, autovías e convencionais que están soportadas polos contribuíntes. Esta é unha política de Estado que afecta ao equilibrio do sistema de transportes e ao deterioro do medio ambiente ao que lle debemos de buscar solucións. Como exemplo de aspecto autonómico está probado polos anos transcorridos desde a aprobación do Estatuto de Autonomía que a Xunta de Galicia nas súas diversas adscripcións, aínda que maioritariamente do PP, non tivo nin ten a menor vontade de defender o transporte ferroviario de viaxeiros e mercadorías, máis alá de actuar como perenne mixericas fronte aos gobernos do Estado.
Fronte á real posibilidade de solicitar e exercer a competencia en materia ferroviaria que Galicia ten outorgada no seu Estatuto de Autonomía, de aquí derivan a ausencia de servicios de cercanías, a pésima oferta de servizos autonómicos fora do eixo atlántico, a nimia importancia do ferrocarril no transporte de mercancías, as pésimas relacións con Asturias e Portugal, etc. etc. Por iso é tan importante traballar en propostas que teñan en conta o resto do territorio, sexa a nivel estatal ou a nivel autonómico. O problema é que no deseño do ferrocarril especialmente prima o factor político. En empresas que teñen participado en moitos proxectos de implantación en España, os criterios técnicos quedan moitas veces en segundo plano e así encontrámonos redes abandonadas e estacións con 5 pasaxeiros. Ciudadanos defenderá un plan estratégico a longo prazo consensuado coas outras autonomías, dotado de recursos, senón podemos estar como cos drones, táboas de cores que non valen para nada, e que aborde unha rede realista e sostible, por non falar da necesaria modernización de Adif e Renfe que deben acometer como empresas. Imos, pois, a apoiar esta moción pola evidente necesidade de mellorar a mobilidade na área metropolitana, aínda que creemos que podía ser máis ambiciosa. Dende a comunidade autónoma tamén se pode mover. Mentres non haxa un plan estatal traballando con todas as autonomías, non teremos uns eficientes servicios ferroviarios en Galicia. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, bo día outra vez. A Marea Atlántica vai apoiar esta moción relativa á mellora das infraestructuras ferroviarias en diferentes tramos, xa non só a petición do tren a Langosteira, que efectivamente se ten falado moitísimo neste pleno, senón hoxe centrando a atención pois nese necesario, non só beneficioso tren a Ferrol ou a Lugo, senón que eu diría incluso prioritario. Non se entende como nunha área urbana na que viven máis de 600.000 persoas se pode atopar unha infraestructura ferroviaria nestas condicións e con esta falta de investimento. Non se entende máis que dende a óptica do desleixo, non? Desleixo cara a xente e o desenvolvemento socioeconómico desta rexión urbana, desleixo cara a un modelo de mobilidade alternativo polo que estamos pulando todos os partidos, desleixo tamén fronte a esa crise climática que require de medidas moi ambiciosas e esta estaría moi arriba realmente na lista de prioridades. E se entende só dende ese contexto de desmantelamento do tren en Galicia, que salvo moi escasas excepcións, que o tren Coruña-Vigo, pois a verdade é que se atopa en franca decadencia. É unha mágoa, non? Porque despois de facer esa enquisa de orixe-destino na área metropolitana e ver que temos prácticamente 100.000 desplazamentos diarios con orixe ou destino na Coruña e que veñen de toda esta contorna que nos rodea, vemos realmente os efectos de todo iso na cidade, os efectos na ocupación do espazo público, os efectos no ruido, os efectos na contaminación, os efectos realmente no cambio climático, no consumo de combustible, no desplazamento de mercadorías por carretera, nos accidentes, en todo o que iso acarrea. E temos unha solución aí ao lado. A Plataforma pola Defensa do Tren da Coruña e as Mariñas leva tempo traballando nisto e demanda unha intervención decisiva, non? Nas melloras das líneas, na súa electrificación, na apertura de apeadeiros, no incremento de frecuencias, na adaptación de horarios, realmente que oportunidade, xa non só para a Coruña, senón para as persoas que viven de maneira menos compacta tamén na área metropolitana. Efectivamente, como citaba o compañeiro Paco Jorquera, esa liña de tren une moitos puntos de interese. Se mencionaban tamén os polígonos industriais con unha conexión que non sería difícil e eu deixo caer unha máis. Pasa por debaixo dos 2 hospitais. Así que apoiaremos a moción porque realmente nos parece moi beneficiosa. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Popular, señor Deus. No, señor Rodríguez. Gracias, señora alcaldesa. Dende o Partido Popular xa temos demandado no pasado o impulso á modernización da conexión ferroviaria entre a Coruña e Ferrol para cadar mellores prestacións e servicios máis útiles, eficientes e competitivos. Neste sentido, temos instado ao Goberno da Xunta a solicitar do Ministerio de Fomento unha planificación estratégica para avanzar neste obxectivo establecendo fases sucesivas para o desenvolvemento destas actuacións. E máis, o Goberno galego xa ten trasladado esta demanda ao Goberno central, tanto ao presidido anteriormente por Mariano Rajoy como ao presidido na actualidade por Pedro Sánchez. Co Goberno de Mariano Rajoy acadouse un compromiso de 500.000 euros para estudo e execución do bypass de Betanzos, citado finalmente este verán,
e 4 millóns para a mellora da liña nos orzamentos xerais do Estado para os anos 17, 18 e 19. Con respecto ao goberno de Pedro Sánchez, dicir que, a pesar de que no primeiro encontro mantido entre o presidente da Xunta e o entón recén elixido presidente Sánchez, este foi un dos asuntos abordados, pero non soubemos máis, agás de esa xa mencionada licitación do estudo para o bypass de Betanzos. Tamén temos solicitado e instado melloras na frecuencia na liña A Coruña-Lugo e tamén a modernización da liña Lugo-Ourense a través de Monforte, que tamén é do noso interese polo que afectaría principalmente ao tráfico de mercaderías. Tal é así que tamén, estando o PP no Goberno de Madrid, o Ministerio de Fomento e Xunta chegaron a un acordo para darlle prioridade á modernización desa liña Lugo-Ourense por Monforte, comprometéndose un investimento de máis de 1.000 millóns de euros. Non quedou tan mal para ser, segundo Cidadáns, pois unha petición dun mixiricas. Coa chegada ao goberno de Pedro Sánchez, tampouco soubemos máis do tema. Bueno, perdón, si soubemos, pero non foron moi boas novas, porque no proxecto de orzamentos do ano 19, por certo, apoiado en Madrid por PSOE e por Marea, se priorizou o eixo mediterráneo sobre o corredor atlántico, até ao punto de que o ministro valenciano Ábalos destinaba 1,5 millóns por kilómetro a este último e nada menos que 18 millóns por kilómetro ao primeiro. Quizáis o mellor tampouco estaría mal facer un concurso de mixíricas, a ver como vai a cousa. E, por certo, Cidadáns, vostedes son os que non queren unha Galicia, non? Pregunto, o mellor estou eu confundido e resulta que pasou algo nas últimas horas do que non temos coñecemento. E, por último, tamén temos apoiado reiteradamente o desenvolvemento da Ársena Exterior de Punta Lancosteira e, polo tanto, a demanda urxente da conexión ferroviaria. Proba deste compromiso foi tanto a sinatura o pasado ano dun protocolo entre a Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento coa finalidade de garantir o seu financiamento sen achega económica por parte da Autoridade Portuaria da Coruña deses 140 millóns que son necesarios para a finalización dese acceso imprescindible para a culminación do proceso de traslado da actividade portuaria a esas novas instalacións. En definitiva, que no referente ás cuestións que son obxecto desta moción que imos apoiar, o PP defende o mesmo hoxe que onte, goberne quen goberne. Non podemos decir todos os que estamos aquí o mesmo, porque incluso o propio PSOE coruñés que hoxe nos goberna chegou neste mesmo pleno a votar en contra do financiamento do tren a Punta Langosteira da condenación da débeda por non contrariar a Pedro Sánchez. En todo caso, tamén é certo que é xusto recoñecer que no último pleno mudou de actitude e apoiou unha moción iniciativa deste grupo municipal que foi obxecto de transacción e saiu adiante co apoio unánime de todos os grupos. Esperamos que ese sexa un camiño sen retorno, que non sexa como esa máquina da que falaba o señor Jorquera, de que ia cambiando o maquinista según cal fora o sentido da marcha. E, por último, sí que antes de rematar, pensamos que é necesario reclamar ao grupo propoñente certa coherencia, pois xa no pasado pleno desmarcouse dun procedimento apoiado polo seu partido no Parlamento Galego en relación á recuperación da Casa Cornide, e hoxe trai a este pleno unha moción idéntica sustancialmente a unha PNL, iniciativa do Partido Popular, que hai apenas un ano xa estivo de apoiar no Parlamento de Galicia, concretamente a iniciativa a PNL 6339. Gustaríanos que, de ser o caso en futuras ocasións, mantiveran a postura que hoxe, con noso apoio, defenden. Por lo tanto, imos apoiar esta moción porque, como xa temos exposto, vimos de reiterar o seu obxecto no pasado en distintas administracións de xeito indubitado. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Goberno Municipal, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas, señora alcaldesa. Hoxe vimos no inicio deste pleno de levar adiante unha declaración, eu creo que de alta relevancia sobre a mobilidade sostible na Coruña. E entre todas as medidas, entre todas as políticas públicas en materia de mobilidade sostible, porque xa non se trata de moda, sino que se trata dunha situación de crise ou de emerxencia climática e, polo tanto, tamén de saúde pública, entre esas medidas teñen que ter unha atención moi especial, evidentemente, as conexións ferroviarias. Nós, desde o Grupo Municipal, imos apoiar sin ningún tipo de matización esta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, porque non pode ser de outra forma, e eu creo que este é o sentir do Pleno hoxe neste debate desta moción. É certo que no noso país e no conxunto do Estado o desenvolvemento das infraestructuras viarias baseáronse por moitísimas razóns técnicas, enerxéticas, económicas, etcétera,
no modelo do desplazamento por estrada, por autovía, foron esquecidas as infraestructuras ferroviarias hasta o momento en que se levou adiante un importantísimo desenvolvemento de alta velocidade. O que é certo tamén é que foi un desenvolvemento de alta velocidade basicamente radial e nunha concepción especialmente centralista das conexións con carácter xeral e non nunha formulación máis en malla. Ahora falamos do necesario corredor de saída noroeste, porque precisamente para tratar de superar esas concepcións extremadamente radiais. Eu, nese sentido, apoiamos, como digo, absolutamente esta moción, sobre todo, dunha forma moi particular, en 3-4 afirmacións. Unha primeira, evidentemente, como é que é do século, do principios do 20, a conexión que temos vía Golfo Ártabro con Ferrol coa Coruña, porque estamos falando dunha rexión urbana importante. Aquí está ese debate supramunicipal, ese debate metropolitano, no que eu creo que en ese sentido, non por tratar de ir ao inicio dos debates da área metropolitana, a Xunta de Galicia nunca tivo e non ten unha visión fondamente metropolitana de desenvolvemento dos principais núcleos urbanos de Galicia, e así é máis difícil, evidentemente, avanzar en termos económicos e en termos sociais. Pero para nós aquí, no máis local, é unha preocupación fundamental outros dos puntos que se tocan na moción, como é precisamente ese conexión ferroviaria de proximidade. É certo que a conexión de Betanzos coa Coruña, pasando por Guixamo, Cebre, Cambre, Abarcal, o Burgo, hacia Dama e Fonteculler, como vemos que se están desenvolvendo tal vez outros proxectos paralelos de infraestructuras viarias, é necesario poñerlle coto e precisamente entre todos, goberne quen goberne, con independencia da cor política que teña cada grupo municipal, tratar de conseguir que precisamente ese transporte ferroviario de proximidade sexa algún día unha realidade. E aí eu creo que todos, na medida en que en algún momento tivemos ou tiveron ocasión de gobernar, temos que entonar de alguna forma un certo mea culpa pola situación de absoluta parálise ou casi destrucción destas infraestructuras ferroviarias. Por iso, nós, evidentemente, temos clarísima posición de apoiar sin ningún tipo de matiz esta moción. Sí que nos gustaría que por parte dos sucesivos gobernos autonómicos se loitase moito polas transferencias ferroviarias que sí que farían no marco estatutario ter un compromiso máis claro e máis competencias e capacidade de decisión política e de decisión económica para levar adiante a mellora das infraestructuras ferroviarias, sobre todo de cercanías e de proximidades en Galicia. Por iso, tendo en conta algunhas consideracións do voceiro popular, goberne quen goberne, e gobernar a quen gobernar, eu creo que todos temos que ter, polo menos neste ámbito do Pleno Municipal, a capacidade de poñernos de acordo en loitar polas nosas infraestructuras de proximidade, porque é unha loita pola mobilidade máis sostible da nosa cidade e de toda a nosa contorna metropolitana. Gracias, máis nada. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación da moción. Votos a favor. Moi ben, queda aprobada por unanimidade. Interrompemos a sesión durante 45 minutos. Retomamos ás 3:30, se lles parece correcto. Grazas a todos.